Presentes neste salón de plenos e os que nos siguen a través da web da institución, reunimos para celebrar sesión ordinaria do pleno desta corporación correspondente ao mes de marzo de 2018, con orde do día que conta con 14 puntos, 12 deles no apartado resolutivo e 2 no apartado de control e fiscalización do Goberno provincial. O primeiro punto da orde do día é a ratificación do cambio de data de realización do pleno ordinario do mes de marzo de 2018 para que se poida facer hoxe. Alguna cuestión en contra? Non hai, entón ratifícase este cambio de data e continuamos coa celebración do mesmo. Punto segundo é a acta anterior correspondente á ordinaria do día 23 de febreiro de 2018. Se non hai ningún pronunciamento en contra, entón entendémola tamén aprobada por unanimidade. Moitas grazas. E entramos no punto terceiro, que é a proposta ao Consello da Xunta de Galicia de resolución de alegacións, respostos a informes sectoriais, aprobación do expediente de información pública e aprobación definitiva do proxecto de trazado do acceso ao núcleo de San Vicente de Leira dende a estrada OU0807. Señor vicesecretario, ten a palabra, cando queira. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, a proposta que se somete a debate e votación neste pleno xa foi ditaminada na Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, favorablemente, cos votos a favor do Grupo Popular de Democracia Ourensana e a abstención dos grupos socialista e do BNG. A proposta que se somete a acordo neste pleno, que vou ler de forma resumida, é, en primeiro lugar, propoñerlle ao Consello da Xunta de Galicia que, previo informe da Consellería de Territorio e Infraestructuras, dite resolución no procedimento de proxecto de trazado do acceso ao núcleo de San Vicente de Leira dende a estrada OU0807, promovido pola Deputación Provincial de Ourense, co seguinte contido. En primeiro lugar, desestimar as alegacións formuladas por Canteras Vilamarín SL contra o proxecto de trazado polos motivos que figuran na proposta e nos informes técnico-xurídico que están no expediente e que todos os deputados e deputadas coñecen. Igualmente, desestimar as alegacións formuladas por Pizarras Europeas Arias coa motivación que consta na proposta e nos informes incorporados ao expediente. Estimar parcialmente a alegación de dona María Esther Fernández López, na que se solicita que non se varíe o proxecto nos termos que se establecen na proposta e nos informes técnicos e xurídicos do expediente. En cuarto lugar, declarar aprobado o expediente de información pública e aprobar definitivamente o proxecto de trazado do acceso ao núcleo de San Vicente de Leira dende a estrada OU0807, promovido pola Diputación Provincial de Ourense, conforme co proxecto de trazado elaborado pola empresa GOC Consultoría e Ingeniería, entregado na Deputación Provincial o 2 de xuño de 2017, cunha serie de observacións que son: ter en conta no proxecto construtivo as observacións e condicións impostas nos informes da Dirección Xeral de Patrimonio Natural de 23 de outubro de 2017 e da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil de 18 de xaneiro de 2017, así como a avaliación de impacto ambiental formulada pola Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental con data 1 de xuño de 2016 e publicada no Diario Oficial de Galicia de 30 de xuño de 2016. Para os efectos previstos no artigo 55.4 do Regulamento da Lei de Estradas de Galicia, faise constar que a urxencia da actuación, da que depende dar unha solución axeitada ao acceso ao núcleo de poboación de San Vicente de Leira, cuxa problemática se ven arrastrando dende hai máis de 20 anos, impide tramitar a súa incorporación ao Plan Director de Estradas de Galicia, ao Plan Sectorial de Estradas desta Deputación, que non existe ao día da data, ou ao planeamento urbanístico municipal afectado. E, en último lugar, notificar o presente acordo aos interesados que formularon alegacións no expediente, así como as administracións públicas afectadas, as que se requeriu informe, achegando con dita notificación copia do informe técnico do Servicio de Vías e Obras, do informe xurídico da Secretaría Xeral de conformidade co establecido nos artigos 21.4 da Lei de Estradas de Galicia e 53.1 do Regulamento da Lei de Estradas de Galicia. Moitas gracias, señor vicesecretario xeral. Abrimos un turno de intervención dos grupos. Ten a palabra o BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Casualmente coincide pois o debate deste punto co feito de que estes días o defensor do pobo entregou o seu informe anual ao Congreso dos Deputados cun dictamen duro no que abronca a Administración precisamente por non vixiar adecuadamente o impacto ambiental que ocasionan as canteiras. Este organismo conclúe que no seu informe que os efectos sobre o medio ambiente da actividade extractiva en Valdeorras non están correctamente avaliados nin controlados. Respecto da Xunta de Galicia, o Departamento non informa, segundo o ditame, con suficiente detalle sobre os resultados
das inspeccións practicadas en relación ao dano ambiental causado, nin do cumprimento polos operadores das obligacións ambientais impostas, nin tampouco sobre a suficiencia das garantías prestadas para acometer a restauración ambiental, nin sobre as actuacións realizadas ou en curso para reparar ditos danos, nin as das explotacións abandonadas. En definitiva, asegura que a Xunta non cumple ca súa propia Lei de Protección do Medio Ambiente de Galicia. Isto, que pode parecer pois un feito aillado a respecto do debate de hoxe, pois está na base do problema, dun problema que arranca antes do ano 93 e que foi derivando en sucesivos pleitos, un pleito civil plantexado no 94, no que a Diputación reclamou unha indemnización por danos producidos na estrada a Pizarreira Canteiras de Vilamartín, ademais de solicitar a suspensión da actividade. Este litixio que a institución provincial mantivo coa empresa rematou nun proceso máis propio dun thriller que outra cousa, con acusacións cruzadas contra o daquela enxeñeiro xefe desta Diputación por considerar que tiña intereses espurios na paralización da explotación pizarreira e relacións empresariais con outra pizarreira da competencia, a que supostamente quería beneficiar, así como coa filla do daquela delegado de Industria. En todo caso, e a marxe de toda esta historia de enredos que tiveron moito que ver ca dilatación no arranxo desta estrada, hoxe temos unha proposta técnica que contenta a todas as partes, aínda que sexa a costa de pagar co diñeiro de todos os estragos producidos por uns poucos. Agardemos que agora sí que esta sexa definitiva e non teñamos que agardar pois outros 25 anos. Nós vamos a votar a favor da proposta. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola, bons días a todos. Efectivamente, parece ser que despois de casi 25 anos se presenta un proxecto que pretende resolver en serio ese problema que teñen os veciños de San Vicente de Leira e toda a comarca de Valdeorras con esa carretera. Hasta este momento todo foi dar largas. En algún momento se falou aquí de que o proxecto era inasumible, que era moi difícil. Nos dixéramos naquele momento que todo nestes entornos é cuestión de cartos, nos proxectos de ingeniería todo é cuestión de cartos, podense facer viaductos, túneles, etc. E agora parece ser que por fin se está disposto a gastar eses cartos que fan falta para encher esas vaguadas e para arranxar esas carreteras. Non sabemos si por fin se arranxa porque ao millor as empresas pizarreiras xa non están tan interesadas en seguir destrozando aquelas montañas ou polo que é. O caso é que por fin parece ser que tampouco sabemos se esta corporación é máis dilixente que as anteriores ao respecto, o que sí que, como xa fixemos na comisión, votaremos a favor porque por fin nos dá a impresión de que se vai tratar de arranxar ese problema en serio e a proba está en que os primeiros interesados, que son os veciños da zona, tamén están contentos con esta solución que se entrevé, non? Entonces, nada máis, votaremos a favor. Gracias. Grupo Socialista. Bos días, señor presidente, bos días a todos e a todas. Esta semana adiantouse a Semana Santa e o Vía Crucis con Valdeorras. Esta semana eliminan a área de saúde do barco. Esta semana, ayer, non deixan facer unha oficina do DNI no barco. Non se preocupe, seguiremos indo a Ponferrada, ustedes tranquilos. Pero hoxe é un día histórico por veciños e veciñas de San Vicente. Despois de anos, despois de reclamar, despois de prometerlle pontes, acueductos, non sei cuántas cousas, o que eles pedían que era o recheo do que habían sacado, do que habían permitido sacar as administracións, quero dicir, o que ali se fixo no río Leira, no cauce do río, de verdad que hoxe creo que é imposible que permitan o que se permitiu ali. Entonces, é verdade que nestes 2 anos reconoceu o alcalde, reconozco eu e reconozco que a xente de Valdeorras, estes 2 anos fíxose máis que en toda a historia. Eso hai que reconocerlle ao diputado, neste caso a Pablo Pérez, non me dan ningún tipo de prendas en decir que por fin, parece que vemos o principio da solución. Entonces, por parte do Grupo Socialista, como non pode ser de outra maneira, vamos a votar que sí,
e vamos a recordar que hai uns compromisos que esperemos que o proxecto ese de urxencia que se iba a facer ou que se vai facer que non se demore no tempo, porque os compromisos non teñen fecha, pero era pa ayer. Entonces, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, moi bons días a todos. Eu non vou a falar do pasado, sino que simplemente vou a centrar no presente e no futuro. Hoxe teremos aquí un proxecto que vai dar solución a un problema que non fai falta que lle diga nada del. Creo que todos somos conscientes do que hai. Eu creo que uns máis que outros, porque hai xente que moita non foi por ali, ou moita apareceu por ali nestes últimos días incluso. Non falo desta corporación, sino que podo falar de outros partidos políticos que se apuntaron ao carro agora, acordáronse de San Vicente de Leira nas últimas 2 semanas, cando non sabían nin onde estaba. Unha solución na que este goberno provincial leva traballando diariamente en contacto co alcalde e cos veciños afectados casi que todas as semanas nos últimos 3 anos. Teñen vostedes na documentación que se lle xunta todos os pasos que se foron dando ata chegar ao día de hoxe. Este goberno provincial, en concreto, o señor presidente, exixiunos sempre sacar o acordado adiante, cumplir coa palabra acordada cos veciños de San Vicente na anterior vez que estiveron aquí e que se reuniron ao acabar o pleno co presidente no seu despacho. O presidente exixiunos sempre sacar o acordado adiante e cumplir coa palabra acordada cos veciños. Con calma pero sin pausa, xa que non creo que yo teña que explicar. Un patinazo administrativo a estas alturas tería unhas consecuencias de retraso que, dado o delicado do problema, non serían moi agradables. Todos saben do que lle estou a falar. Aquí aínda hai moito por facer e seguimos traballando para que isto poida dar comezo máis pronto que tarde. Quero agradecerlle á área de infraestructuras a súa implicación para solucionar este problema, dende o jefe da área ata o último legoeiro. Este goberno provincial ten unha débeda cos veciños de San Vicente e todas e cada unha das accións feitas e propostas están pensadas en darlle unha solución a quen por moitos anos ten sufrido un problema moi grave. A partir do día de hoxe, este goberno provincial instará a todos os que tiveron participación neste problema a que participen tamén na súa solución. E así, os demando tamén a vostedes para que yo exixan na parte que lles toca a vostedes onde yo poidan exixir. O que si quero facer hoxe dende aquí é unha chamada a manter a calma. Calma moi necesaria, xa que este proceso non vai parar. Podemos seguir topando atrancos, polo que esa calma que lles pido é moi necesaria para poder traballar tranquilos e levar a cabo o proxecto que hoxe aquí traemos para aprobación definitiva. Un paso importante ao que nunca se chegara antes e que, ademais, unha vez aprobado polo Consello da Xunta, condicionará todo acto administrativo que se leve a cabo en todo o afectado por este trazado elexido en acordo cos veciños. Sin máis, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións, se o solicitan os grupos, se non é necesario. Entón, sometemos a votación esta proposta. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4. O punto 4 é a moción de Democracia Ourensana relativa á reactivación do proxecto Val da Rabeda. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Popular. Ten a palabra Democracia Ourensana. Hola, bons días. Traemos hoxe unha moción que de alguna maneira pois é unha lembranza, como estou seguro de que xa leron, un proxecto que impulsou no seu día o goberno bipartito da Xunta, concretamente o Departamento de Anxo Quintana, Teresa Taboas, o famoso proxecto da Val da Rabeda, que tuvo varios nombres, Cidade da Moda, etcétera, etcétera. Aquel proxecto que todos vostedes lembrarán que a súa intención era dotar por fin de o suelo industrial que é tan necesario na nosa provincia de Ourense. Sabemos que moitos dos problemas que ten a provincia de demografía
de envellecemento da población, de paro, etc., veñen pola razón sencilla de que non é posible que se instalen empresas na nosa provincia. Non é fácil para as empresas, sobre todo para grandes empresas, instalarse na nosa provincia porque non hai chan industrial. Eso, lóxicamente, é unha das causas fundamentales do atraso do que tantas veces falamos, non? Naquel momento, tratouse de impulsar ese proxecto na zona entre Paderne de Allariz, Taboadela, a Merca e San Ciprián das Viñas, o que se chama habitualmente o Val da Rabeda, val con moita historia. Un dos primeiros empresarios que se mostrou interesado no asunto foi Adolfo Domínguez, como vostedes lembrarán, apareceu presentando o proxecto con Anxo Quintana. Falábase entón de 2.000 metros cuadrados de solo empresarial, así como construcción de vivenda protegida nunha superficie próxima a 1 millón de metros cuadrados. Os datos técnicos teñenos na moción. Falábase de impulsar as comunicacións ca autovía, ca liña bella de ferrocarril, etc., etc. Empezáronse as expropiacións, gastáronse 10 millóns de euros, algo máis de 10 millóns de euros nas expropiacións. Ademais do interés explícito de Adolfo Domínguez, xa había máis empresas interesadas en asentarse, pero cambiou o goberno da Xunta e de repente o proxecto sufriu un parón, cando xa estaban expropiados unha gran cantidad de terreos que hoxe están ali criando maleza e sin usarse, sin ter ningún tipo de uso. Coa disculpa, na nosa interpretación é unha disculpa, coa disculpa de que o proxecto era inviable nos termos en que había sido proxectado polo goberno do BNG, polo cogoberno do BNG, porque que se había líneas de alta tensión, que por outro lado estaban proyectadas que se torrasen, que se había xacementos arqueológicos, que por outro lado xa estaban proxectados como zonas verdes e non para construir neles, etc., etc. Decían o goberno de Feijóo que esas actuacións encarecerían tanto o valor das parcelas que non habría empresas interesadas en compralas, pero o curioso é que as empresas, polo que temos entendido, siguen interesadas en comprar chan industrial para sentarse na provincia de Ourense e, se non, márchanse para outras zonas, para Lugo, para Coruña, para o norte de Portugal, a donde van levar empleo e a donde van levar desenrolo, que todo parte do empleo, todo o desarrollo que falamos sempre social, cultural, sempre ven de que haxa traballo. En realidad sempre cae de que haxa traballo. E para que haxa traballo ten que haber empresas nesta economía na que nos vivimos. O traballo, aparte do sector público, o traballo que genera riqueza é realmente a da empresa privada. Entón, nos traemos hoxe estas propostas de que se retome ese proxecto que, lóxicamente, efectivamente, ao mellor, algúns aspectos, algunhas das obxeccións que puxo no seu momento a Xunta de Galicia, o goberno de Feijóo, ao mellor sí que hai que teros en conta, ao mellor hai que redimensionalo, ao mellor hai que ter en conta novas normativas ou novas circunstancias que se deron na zona, pero a cuestión é que entendemos que hai que retomar ese proxecto, entendemos que a zona é moi axeitada para seguir desenrolando nela chan industrial, para a creación desas parcelas de suficientes superficie como para que se poden asentar empresas grandes, con suficientes núcleos de población no entorno que podrían suministrar a man de obra necesaria, etc., etc. En cuanto ás asociacións que pon a emenda do Partido Popular, 2 puntos, o primeiro deles bota balóns fora e fala de outro proxecto que ten a Xunta. Nos insistimos en que se recupere o proxecto da Val da Rabeda, que nos parece máis ambicioso e máis asociado a Orensana, merece unha inversión desas características. E o segundo punto, de que as empresas se apunten, de que se pondría en marcha cando houvese unha demanda suficiente por parte das empresas. A nós eso fainos moita gracia, porque eso é como se eu
pretendo montar unha empresa, vamos a supoñer, unha panadería, e en vez de montala, en vez de comprobar si hai, en vez de facer un estudio de mercado para ver se hai demanda, pois lle pregunto á xente, mira, apúntate, quen este interesado en que haxa unha panadería no barrio, que se apunte nunha lista, e cando teñamos unha lista de potenciales clientes suficientemente numerosa, entón abrimos a panadería. Non, iso non funciona así. Os clientes vanse a comprar a outra panadería. Entonces, eso é unha cuestión que deixa ver que hai pouco coñecemento de como funcionan realmente os empresarios. Ningún empresario se apunta nunha lista e espera a que lle fagan chan industrial como Penélope esperando por Ulises na Odisea, non? Entón vamos a rechazar esa emenda do Partido Popular. Bueno, de momento nada máis, na miña primeira intervención. Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor presidente. Parece que o bipartito algo fixo nos pouco máis de 3 anos de goberno. Agradecemos a Democracia Orensana que poña en valor o noso traballo. Tamén, por exemplo, no tema de la central, do que o BNG foi pioneiro a hora de denunciar o expolio que aí se está a producir. É moi de agradecer. En todo caso, vamos co que nos ocupa, que é a moción por o proxecto do Val da Rabeda. Vou facer un pouco de historia. En decembro do 2006 presentábase o plan director de ordenación do Val da Rabeda, que se ia desenvolver nos concellos de Paderne, San Cibrao, Taboadela e Allariz. Tratábase dun proxecto que ia alén da dotación do solo empresarial para a comarca de Ourense. A actuación prevía un investimento global que se situaría entre os 335 e os 445 millóns de euros, con, entre outras cousas, a creación de máis de 4 millóns de metros cadrados de superficie industrial, a edificación de 2.000 vivendas protegidas. Era, en definitiva, o gran proxecto para Ourense. Tratábase dunha actuación integral deseñada para o Val da Rabeda para promover a transformación deste territorio en exemplo de cidade integral da Galiza do século XXI, combinando actuacións de creación de solo empresarial, rehabilitación do patrimonio e construción de vivenda protegida. Era unha aposta que, máis alá da creación de solo productivo, apostaba por crear espacios industrialmente desenvolvidos e ao mesmo tempo con calidade de vida para os seus habitantes. Contemplaba pôr en funcionamento un campus industrial de 1 millón de metros cadrados cunha edificabilidade de 200.000 metros cadrados destinado a empresas de alta cualificación, máis varias áreas industriais cunha superficie total de máis de 3 millóns de metros cadrados e unha edificabilidade de 1.640.000, así como a creación dun gran sistema xeral de espazos libres de 1,2 millóns de metros cadrados. En materia de vivenda, a promoción da habitabilidade no Val da Rabeda, permitindo a rehabilitación de 160 construcións nos núcleos do entorno e coa edificación de 2.000 vivendas de protección, era unha aposta pola recuperación do patrimonio construído como vía de desenvolvemento sustentable. Convertería o Val da Rabeda nun espacio industrialmente desenvolvido e con calidade de vida para a súa poboación, xa que a implantación desta actividade empresarial respetaría as zonas de interese natural e paisaxístico, a calidade de vida do contorno e promovería o uso ordenado dos recursos do ecosistema do Val, dous puntos que eran claves dese plan director. Por outra parte, o proxecto había resolver as eivas existentes na urbanización do polígono de San Cibrao das Viñas para integrar as ampliacións do Parque Tecnolóxico e da Central de Transportes, permitir a conexión sensata ca autovía 52 de todo o complexo e integrar o paso do AVE e poñer en valor a vía ferroviaria existente como un sistema local de transporte. Tratábase dunha aposta inequívoca polo reequilibrio territorial e de dinamización da Galiza interior, conscientes de que o futuro do país pasa polo aproveitamento das condicións ventaxosas destas zonas. Ourense precisaba daquela, e segue precisando hoxe, sustituir a ausencia de planificación por unha política de solo empresarial que atenda a demanda empresarial e o equilibrio territorial, cunha visión integral e de país que acabe co minifundismo e evite que medre a fenda entre a Galicia da costa e a do interior. Nos 2 anos seguintes, o goberno galego, daquela, o bipartito, malia que xa estábamos padecendo o mazazo da crisis financiera, ou precisamente por eso mesmo, apostou por continuar con maior determinación aínda na execución deste proxecto, que contaba con compromisos empresariais de creación de emprego, os xa nomeados polos propoñentes, e outros que, desde logo, de continuarse coa súa execución, nos terían situado en millores condicións para afrontar a situación de crise. Cando chegou o Partido Popular do señor Feijóo
o Goberno no ano 2009 xa se tiña avanzado na compra de miles de metros cadrados para a súa execución por o procedimento de mutuo acordo cun investimento millonario do horario público. Só un sectario irresponsable como Feijóo podía tirar por a borda todo ese capital acumulado deixando a ermo miles de metros cadrados que poderían estar hoxe xerando emprego e riqueza cun cuantioso investimento que cos anos se acabou convertendo nun pasivo insoportable para a xestura ourense que abocou a súa desaparición. Tan irresponsable foi esta actuación que o propio Partido Popular ourensán, por boca do seu actual presidente, a censurou directa e explícitamente instando a recuperación do proxecto. De momento, nesta miña primeira intervención, nada máis. Despois darei algún dato máis que avala a importancia deste proxecto que, por desgracia, non pudo chegar a executarse. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista, Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día e saúdos a todo o mundo. Ben, esta moción reflite, unha vez máis, o que tantas veces se ten traído a este plenario, o desleixo con esta provincia por parte dos gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia. As datas manexadas na moción son ben elocuentes. Hai máis de 11 anos que se presentaba este proxecto. 10 anos que se compraron, expropiaron unha pequena parte, as parcelas das dúas primeiras fases, o campus industrial de Paderne de Allariz e Taboadela 1. O daquela presidente da Deputación manifestaba lá por xullo de 2008 que o proxecto do Val da Rabeda era trascendental para a provincia de Ourense e que fixar o seu remate no horizonte 2030 era unha tomadura de pelo e unha burla. Para José Luís Baltar, crear solo industrial na provincia de Ourense é vital para o futuro da mesma. E o proxecto do Val da Rabeda é prioritario para o desenvolvemento de Ourense. Agora, que si o que se anuncia como investimento máis salientable é prioritario da Xunta se vai ao 2030, aviados estamos, porque nos quedan 22 anos para velo rematado. El presidente da Diputación, continúa a nota de prensa, considera que el proxecto é necesario para a provincia, máis con outros prazos que dinamicen esta actuación. Deses 22 anos que lle parecía unha burla daquela ao señor Baltar, xa pasaron 10, 9 deles gobernando o Partido Popular na Xunta, e para máis INRI cun presidente que segaba de ser ourensán. Que diría a día de hoxe o señor Baltar? Hai 8 anos, faraos o mes que ven, que a Xunta de Galicia desbotaba o proxecto do macroparque empresarial do Val da Rabeda, ao considerar que o proxecto estaba sobredimensionado e carente de rigor, al no tener en cuenta las importantes afecciones de la zona que provocarían un sobrecoste y derivaría en la inviabilidad de la venta de las parcelas, debido a los excesivos precios que resultarían de su gestión. Claro que 6 meses antes o mesmo Feijóo anunciara que proseguiría co proxecto do Val da Rabeda. Nada novo no actual presidente da Xunta, eses cambios de criterio. Ese presidente ourensán da Xunta era quen finiquitaba este proxecto, pese a estar ali gastados máis de 10 millóns de euros sin que se fixese obra algunha. As posibilidades de desenvolvemento desta provincia quedaban enterradas unha vez máis. Tanto é así que hai 6 anos era esta mesma institución quen se posicionaba aproveitando as alegacións ao Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais de Galicia e presentaba así unha emenda a unha moción de socialista que dicía o que segue. A Deputación de Ourense insta a Xunta de Galicia para desenvolver a área empresarial de Taboadela, incluída dentro do Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galicia, para facela viable e proceder á súa execución conforme coa demanda efectiva e contrastada de solo empresarial neste ámbito, garantindo a disponibilidade de superficie para a instalación de iniciativas emprendedoras. E segundo, dicía a emenda, a Deputación Provincial presentará as alegacións oportunas ao abeiro dos informes técnicos dos que dispón e das propias alegacións presentadas xa por Xestura Ourense, da que forma parte esta institución no seu Consello de Administración. Alegacións fundadas
en que xa estaban adquiridos a través de Xestur máis dun millón de metros cuadrados e que o alcance do parque, neste caso referido a Taboadela 1, ia ser cualificado como mínimo como a supracomarcal. E, ademais, aludíase a que existía un informe que presentaba unha solución compatible coa existencia das liñas eléctricas e un estudio económico que reducía o custo estimado para desenvolver o parque empresarial en 14 millóns de euros. De 61 millóns pasábase a 47. Dicía naquel pleno o señor portavoz daquela, que é o mismo que hai hoxe en día, dicía: a existencia de terreos adquiridos, a adecuación da actuación ao modelo de directrices de ordenación do territorio e a existencia dunha alternativa viable de integración das liñas eléctricas son criterios obxectivos que fan posible a viabilidade do parque empresarial. Así o entende o Grupo Popular e así presentarán as alegacións. Van alá 6 anos, o ano 2012, e nada se volveu saber dese proxecto que daquela era viable en base a uns criterios obxectivos xa reseñados. Polo tanto, está máis que xustificado falar de desleixo con esta provincia. Desleixo e parálise é o que temos. Claro que o mundo empresarial non se detén e busca sitio e atópao na fachada atlántica. O rexistro, ese o que apelan na emenda, seguro que lles dá a razón. Pero eu pregúntome, para cando teremos un rexistro do reequilibrio territorial? Pero non só atopan sitio na fachada atlántica, tamén o fan, sobre todo, no norte de Portugal. Un estudo recente do Clube Financiero de Ourense detecta 23 parques empresariais no norte de Portugal, nunha área de 50 km dende a fronteira, onde o solo é ata 3 veces máis barato que en Galicia. Son máis de 300 pequenas e medianas empresas galegas as que se asentarán ali. No de Valença do Miño, por exemplo, o 95 das firmas ali asentadas son galegas. Nese estudio, o Clube Financiero realiza un chamamento a ordear o solo industrial de Ourense e Pontevedra e activar un plan de choque para facelo competitivo. E destacan polígonos que, e leo e remato con isto, destacan polígonos que, pese a contar con inversión pública, se manteñen sin desarrollar, totalmente desocupados, como o do Val da Rabeda, Paderne de Allariz, con máis de 1 millón de metros cuadrados, e o de Taboadela, con 1,1 millóns de metros cuadrados. Esta é a situación a que temos. Por iso nós apoiaremos e votaremos a favor do proposto nesta moción. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, distinguidas deputadas, deputados, medios de comunicación, de información, público asistente e o que nos contempla indirectamente. A verdade, señor Ojea, que é a primeira vez que ollo, escuito, que a merca entraba do proxecto do Val de Rabeda. Nunca tarde, pero é a primeira vez. Creo que vostede dice que conoce a xeografía provincial, pero non, polo que acaba de dicir. Porque onde está aquel proxecto do Val de Rabeda é onde está a merca. E, ademais, a merca nunca entraba en ese proxecto. Eu podo dicir con conocemento de causa. Por lo tanto, tuvo un pequeno desliz. Como desliz ten vostede cando argumenta, leo do seu argumentario, 10 millóns de euros invertidos. Se vostede chama 10 millóns de euros invertidos a un gasto en comprar terreos sin ningún tipo de planificación, mal entende usted por invertido, o chamaría de despilfarro. E prosigue, deixando a Ourense paralizada e sin ofrecer solo industrial. Pois mire, el lle deixo aquí, e se que lo pode coller, que lle vale para a segunda intervención, que hai entre Xestur e o Instituto Galego de Vivenda Solo 200.000 metros cadrados que poden facer uso cando queiran. E deixo o papel, pode collelo. Quere que yo leven? Si, debería, por favor, porque lle pode valer para a intervención. Son 200.000 metros cadrados que se pode dispor en calquer momento. E máis, a historia se repite e na repetición estamos. O 24 de febreiro de 2012, poucos días despois de tomar o noso presidente posesión como tal, resulta que o grupo socialista trouxo aquí unha moción que leo textualmente: exixirlle á Xunta o desenvolvemento do Val da Rabeda. É verdade que Democracia Ourensana non estaba do ano 2012, non se deu conta mellor que se presentou, pero está na repetición, en todo caso.
Cais, a base de repetilo, pode encontrar un filón. En calquer caso, mire, señor Ojea, falar do Val da Rabeda é falar do proxecto estrela do bipartito que resultou estrelado antes de nacer. Iso sí, deixounos unha herdanza envenenada, porque despilfarrar 10 millóns de euros é fuerte, realmente fuerte. Porque como se poden comprar terreos, levar ali unha mesa para que os veciños non tuveran que desplazarse, pagar, sabendo que estaba afectado, que non se enteraban, por 2 liñas de alta tensión, por os xacementos arqueolóxicos, e que ademais estaba afectado, e xa se sabía daquela, por a liña do AVE, a entrada do AVE desde a meseta a Galicia por Ourense. Sin ningún tipo de planificación se compraron eses terrenos. E por iso, a primeira medida da Xunta Bipartita, antes de comenzar a gobernar, outros dicen a desgobernar, eu creo que empezaron a gobernar con boa intención, alá por o verán do 2005, pero xa en novembro do 2005, sabe vostede que non se falou aquí cal foi a primeira medida do goberno bipartito Partido Socialista BNG? Foi o de rexeitar a creación do polígono de Santa Mariña, aquí en Ourense, que o goberno municipal da cidade tiña proxectado. Primeira medida, rexeitar o polígono de Santa Mariña. Parece que lle doi a cabeza ao señor Ignacio. O goberno municipal queda pois sin o proxecto de Santa Mariña. Noticia da prensa: a Xunta do novo goberno bipartito descarta a creación do polígono da Ourense cidade e aposta por o Val da Rabeda. Por lo tanto, tamén isto hai que dicilo. Como diría un castizo, quítate tú para que me ponga yo. Pero non só eso. O señor vicepresidente daquel bipartito, en xullo do 2006, di: o plan director de ordenación do Val da Rabeda será un proxecto simbólico e referencial que contribuirá a dinamizar o interior da Galicia. E para a súa posta en marcha, a Consellería de Vivenda e Solo da señora Taboas entregará o plan director do Val da Rabeda o próximo mes de outubro. Estamos falando do ano 2006. Unha primeira reflexión: se entrega o plan director do 2006 ata o 2009 que gobernaron, non lle daría tempo a facer algo máis? Pregunto. En 3 anos ainda dá tempo a facer algo, sobre todo se o plan director se presenta do mes de outubro de xullo do 2006. Pero nada fixeron. Nada fixeron. Somos engañados por la apariencia de la verdad, diría Horacio. Do 2009, claro que concluiu, como dicen, de gobernar o bipartito. Por sorte, iso sí que acabou de gobernar o bipartito. Pero do Val da Rabeda, dese proxecto que xa presentaron o plan director do 2006, nunca máis se soubo. E adianta o ex-vicepresidente: el plan disporá dunha superficie de 3 millóns de metros cuadrados. Eu, cando lín o de 3 millóns de metros cuadrados, direi, non estará errado a hemeroteca? No, pero me reafirmei: 3 millóns de metros cuadrados de solo productivo, cunha inversión de 200 millóns de euros. Señor Ramiro, a crisis ainda non debería estar daquel ano do 2006, porque 200 millóns, así porque sí, son cousas maiores. Un maná. Un proxecto estrela que resultou estrelado por a compra de terreos sen ningún tipo de planificación. Sempre hai un pero. Enredados como estaban os bandos deste bipartito, non se deron conta. A verdade é que estaban moi enredados, porque se decía, eu puden comprobar, que pola mañán intentaban gobernar, pola tarde se facían oposición, pola noite descansaban, claro está, de tanto esforzo, pois non se deron conta que os terreos estaban afectados por 2 liñas de alta tensión. Ollo, que non é fácil de sacar, e ainda valería máis isto que os propios terreos. As liñas de alta tensión, unha era de 132 kV, pertencentes a Fenosa, que están aí, e outra de 400 kV de Redesa. E sabe o que prevían? Cando se deron conta que as liñas estaban ali, decía o soterramento da primeira e do segundo caso un retranqueo da mesma, sin darse conta que por debaixo ou por arriba non se pode facer, porque o ordenamento non o permite, solo industrial. Mire, empezou a gobernar
o Partido Popular, como digo, despois de gañar as eleccións o 1 de marzo de 2009, e rexeita o Val da Rabeda. E rexeita por sobredimensionado e por carente de rigor, por non ter en conta as importantes afeccións da zona que imposibilitan o seu desenvolvemento. Este foi o caso. As liñas de alta tensión, os restos, os xacementos arqueolóxicos e a línea do AVE. Por estas razóns, o Consello da Xunta decidiu en abril de 2010 desistir da tramitación do PTI, o sea, do Plan Territorial Integrado, e desenvolver o proxecto por medio de senxos proxectos sectoriais, o Parque Empresarial de Tabadela e o Campus Industrial de Paderne de Allariz. E isto foi do 2010. Porque o proxecto inicial era e imposible de levar a cabo. Se redactan novos proxectos sectoriais e permiten adaptar a novas actuacións a situación real e os condicionantes da zona. Un inciso. Fíxense como engañaban a xente, por iso dixen que somos engañados por a apariencia da verdade, que inicialmente o campus industrial de Paderne estaba destinado á empresa Adolfo Domínguez. Xa se había presentado incluso. Había aparecido o ex-vicepresidente da Xunta con esta empresa. E o goberno bipartito xa asinara un protocolo en 2008, pero a empresa renunciou a empresa á actuación prevista e foi necesario resolver este protocolo asinado. En consecuencia, co que acabo de dicir, presentamos unha emenda que se cinxe ao que acabo de dicir, demandar da Xunta de Galicia o desenvolvemento do Plan Sectorial de Ordenación das Áreas Empresariais aprobados no 2014, isto non o nomeou, aprobados no 2014, que incluye o Campus Industrial de Paderne e o Parque Empresarial de Tabadela. Efectivamente, do 2012 o presidente demandou que dentro do posible se levara ali solo empresarial. Por eso, do 2014 se aprobaron estes plans sectoriais. E, en segundo lugar, da proposta da nosa emenda é que, en calquera caso, as novas actuacións de solo empresarial estarán vinculados á existencia de demanda de necesidade do mesmo, que se acreditará a través do registro de demandantes de solo empresarial de Galicia, como no resto de actuacións de solo empresarial da Xunta. Iso sabe, ou debe sabelo, o señor Ramiro, que unha vez aprobado o planeamento en Xinzo, se vai ampliar o parque con un novo solo industrial. Por lo tanto, estas son as propostas que lle facemos, que son razonadas. E, por favor, aquí, o único que impediu ter hoxe un polígono industrial era o que tiña demandado o goberno municipal de Ourense en aquel momento, que era o de Santa Mariña. En vez de axudar, de arrimar o ombro, o primeiro que fixeron foi rexeitar, como rexeitaron moitas cuestións ese goberno bipartito. Que iba a acabar un parque empresarial que iba a ser modélico do 2009, e por sorte, o que acabou do 2009 foi o goberno de ese bipartito. Pa sorte dos galegos, como se pronunciaron das eleccións do 2009. Nada máis e moitas grazas. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. Democracia Orensana, ten a palabra. Hola de novo, bueno, terei que mirar o vídeo, efectivamente, debíme confundir. Os concellos son Paderne de Allariz, San Ciprián de Viñas e Tabadela. Bueno, debín confundirme Tabadela coa Merca por algún tipo de lazos, que non se enfade o señor Gallego, alcalde de Tabadela, por haber confundido co concello do que falaremos despois en base á imputación ou á condena do seu alcalde. Bueno, iso é o de menos. Na moción están perfectamente especificados os concellos que son. Señor Rosendo, eu levo observado xa hasta agora, non sabía se era unha percepción, pero ahora xa estou seguro. A usted danlle todo o que é indefendible. Acabome de dar conta hoxe. O sea, xa van 4 ou 5. Cando lle dan a usted a defensa dunha moción, xa digo, está indefendible para o señor Rosendo. Entón, bueno, como isto, en base a todas as informacións que lle deron os compañeros do bloque e do Partido Socialista, que lle recordaron que o propio presidente actual da corporación reclamou aposta a retomar ese proxecto, etc. En base a todo eso, eu estimamos indefendible
que nos termos que propoñemos na moción, que ao mesmo tempo tamén decimos que non sexa a iniciativa original, sino a adecuada pois ás novas circunstancias, como dixen na miña primeira intervención, estimamos que é indefendible coas necesidades que ten a provincia e coas problemas que ten a provincia, que xa estamos fartos de enumeralos, etcétera, etcétera, estimamos indefendible que non se potencie eso. O da línea de alta tensión, os dos xacementos arqueológicos, o do que pase ave, todo eso son meras, estimamos que son meras disculpas, que esas son cousas que se poden solucionar. Que dice, ou decía o señor Feixóo, que non tiña pés nin cabeza, que estaba sobredimensionado, que iba a resultar moi caro. Os que fixeron o proxecto eran persoas expertas. Non éramos Gonzalo Lleu, era César Portela e un equipo de inxenieros e de historiadores, era xente preparada, non era como di usted. Bien, entonces, xa digo, desde o momento en que lle deron usted a defensa, xa dixen, a Rosendo están lle dando todo o que é indefendible. Bueno, é o seu rol, polo que se ve, non? As súas dúas propostas sí que fixen referencia delas, o que pasa, non lle digo un nombre concreto, dixen que o desenvolvemento do plan sectorial de ordenación de áreas empresariais aprobado no 2014, non dixen un nombre concreto, pero dixen que nos parecía, esa iniciativa da Xunta nos parecía pouco ambiciosa en comparación co que nos pedimos. En cuanto a segunda, pois é de chiste, como dixen na primeira intervención, que os empresarios se apunten nunha lista. E cando haxen uns cuantos, como cando se fan cursillos, non? Cando haxe número suficiente de alumnos, entonces ponse en marcha o cursillo. Cando haxe suficiente número de demandantes de empresarios, entón faz o... Non, os políticos están ou estamos para facer o equivalente a un estudio de mercado. O sea, temos que entrever as necesidades da sociedade, neste caso as necesidades dos empresarios, e preparar o chan industrial. Usted traeme aquí unha folla co chan industrial que xa hai disponible na provincia de Ourense, Pereiro de Aguiar, Central de Transportes en Vilamarín, Zalanova, en Carballiño. Mire, cando as empresas nos están pedindo, imagino que a vostedes tamén, porque cando nos piden a nós, que somos un partido pequeno que ten 2 representantes solamente na Diputación, nos están pedindo a CEO e aos empresarios que hai que impulsar ese proxecto da Valda da Rabeda, me imagino que tamén o pedirán a vostedes, será que cando están marchando para outros sitios, cando están marchando para, como tamén decían os compañeros que enumeraron moi ben moitos datos, están marchando para o norte de Portugal, para os parques de Lugo e de Coruña, será que isto non satisface as necesidades. O mellor estes polígonos, moitos dos cuales non son máis que meros almacés, porque aquí todos conocemos máis ou menos os sitios, e moitos destes chans empresariales que me traen nesta folla non son máis que almacés, non son empresas, ali non están instaladas realmente centros de produción, a maioría son almacés. Bueno, entonces, xa lle digo, non vou repetir os moitos datos que deron os compañeros do BNG e do PSOE que os teñen, que os coñecen ben, os teñen frescos, porque o proxecto foi, digamos, concebido por eles cando gobernaban na Xunta, pero penso que a idea da moción está clara e que vostedes mesmos noutros momentos a defenderon e nada máis. Gracias. Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, primeiro de nada dicir tamén que eu concordo ca percepción do compañeiro Armando, que cando lle dan a vostede os asuntos para tratar, pois son... En fin. Vou a seguirlle dando datos, como dixe na primeira intervención, porque os teño. E, desde logo, si se fixo algo máis do que dixo vostede a partir do ano 2006, eu vou a comentar ahora mismo por detalle. Había Val da Rabeda, campus industrial, 24 millóns de euros, máis 2 millóns de euros, 2 millóns e pico para a conexión do vial con San Cibrao. Val da Rabeda, sector sudoeste Taboadela 1, máis de 51 millóns de euros. Voulle facer agora un pouco de historia de como se realizou a tramitación e dos trámites que se habían feito e do que se había avanzado. O prazo de compra dos terreos por mutuo acordo rematou o 15 de 2 de 2008. Comenzaría en setembro a compra dos terreos por mutuo acordo tamén da parte que se ampliou do parque de Taboadela.
en data 4/6/2008, publícase no DOGA o anuncio polo que se somete a información pública o Plan Territorial Integrado do Val da Rabeda polo prazo de 2 meses que xa remataran, así como o informe de sustentabilidade ambiental. En data 30/6/2008, publícase no DOGA o anuncio polo que se somete a información pública durante 2 meses os proxectos sectoriais de Paderne e Taboadela. O prazo de exposición remataría o día 30/8/2008. En data 23 de xullo, publícase no DOGA o anuncio polo que se someten a información pública durante 30 días hábiles os estudios de impacto ambiental dos proxectos sectoriais de Paderne e Taboadela. Nas resolucións do 5 e 6 de agosto de 2008, o Instituto Galego da Vivenda Solo, como promotor da actuación e tras a aprobación dos respectivos proxectos sectoriais, encarga a Xestura Ourense os traballos necesarios para urbanizar ditos parques, co obxecto de que os terreos lucrativos resultantes sexan postos a disposición do Instituto Galego da Vivenda Sola para proceder ao seu allamento. Definidos os ámbitos de actuación, o 2 de 10 do 2008 convócase a Eptisa e Geotop para que inicien un novo proceso de compravenda previo ao proceso expropiatorio. Eptisa ten como data límite ata o 30 de 10 do 2008, mentras que Geotop dispón hasta 15 de 11 do 2008. Finalizado o novo proceso de compravenda, unha vez aprobado definitivamente o proxecto sectorial, comezase co proceso expropiatorio. Desde o BNG, desde o Grupo Provincial do BNG, creemos que nestes 9 anos cambiaron efectivamente moito as circunstancias e tense deteriorado de forma lamentable a situación económica e laboral da nosa provincia. Posiblemente un proxecto como o que representaba este plan integral seguise a ser un revulsivo económico, social e demográfico para Ourense, pero por desgracia nin Ourense nin Galicia contan cun goberno ca altura de miras para implementar un proxecto ambicioso, respetuoso e sostible. E non o dicimos nós, dio a propia emenda que presenta o Grupo Popular, unha emenda que o único que fai é avalar o abandono ao que unha vez máis o Partido Popular condena a provincia de Ourense. Unha emenda que o único que propón é que a Xunta agarde a que sexa iniciativa privada a que detecte as necesidades e potencialidades e, se acaso, xa daquela actúe. Nós, pola contra, creemos que o que tería que liderar sería a Xunta, ofrecer propostas, alternativas, buscar a complicidade do sector empresarial para implementalas e sacalas adiante. Por iso, non imos votar favorablemente esta moción, non porque non concordemos con gran parte do que se relata na exposición. Vámonos a abster porque creemos que a parte resolutiva resulta un cheque en blanco, ou resultaría un cheque en blanco a un goberno cativo, sin proxectos, sen aposta de futuro para Ourense. Remato, a discriminación positiva consiste na aplicación de políticas ou accións encamiñadas a favorecer certos grupos minoritarios ou que históricamente sufriron discriminación, co principal obxectivo de buscar o equilibrio das súas condicións de vida ao xeral da poboación do país. Onde está a discriminación positiva cara a Ourense da que fala o Partido Popular? Seguimos a cola de todos os rankings que miden desenvolvemento, benestar, e somos incapaces de frenar a sangría da emigración, vendo como os nosos mozos e mozas abandonan o seu país, a súa provincia, por falta de expectativas. Agora teñen unha oportunidade para corrixir un erro histórico e dar un golpe na mesa. Nada máis, moitas gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Eu vou empezar discrepando da percepción que teñen os meus compañeiros que preceron o uso da palabra con respecto á adxudicación das mocións ao señor Fernández. Eu creo que ellas dan polo coñecemento que ten de Horacio e que sempre ten unha cita na manga para empregalo. Agora xa, en serio, dúas consideracións para empezar, señor Fernández. En canto á listaxe de solo disponible, home, hai outra realidade. As empresas vanse. E vanse para o norte de Portugal, non se quedan aquí. E outra con respecto á eiva que vostede lle facía a ese proxecto en canto das liñas eléctricas, mire, na acta da sesión ordinaria do pleno do 24 de febreiro de 2012, o seu portavoz dicía: existe un informe realizado polo equipo redactor do proxecto sectorial que presenta unha solución compatible coa existencia das liñas eléctricas. Non vexo que exista tal eiva polo que se pon aquí. En canto ás emendas, nos tenemos que nada aportan, quedan ben e non gastan nada, pero en todo caso aterémonos ao que decida o grupo propoñente da moción. Pero sobre todo, señor Fernández, mire, esta é unha cuestión de vontade política. Dende o 2014, que se aprobou o plan sectorial, xa choveu, van alá 4 anos. Xa non me remonto tempo atrás, eses 10 anos que hai que se presentou este proxecto. É unha cuestión de vontade política
e sobre todo diso tan manido e tan manoseado que se chama reequilibrio territorial. Ou se toma en serio o reequilibrio territorial ou a discriminación positiva a que aludía o compañeiro do BNG, e se pasa das promesas ás realidades, ou cando queiramos reequilibrar, xa non haberá nada que reequilibrar. Será inútil, o que poderemos é certificar a defunción. Xa en febreiro de 2012, o daquele actual portavoz, refírome a él porque é a quen defendeu o tema naquel momento, dicíanos que a Xunta estaba traballando no redeseño do proxecto do Val da Radveda. Volvo ao mesmo, coincidirá comigo que houve tempo máis que suficiente para redeseñar. E unha consideración, mire, xa que non foron capaces de sacar adiante eses grandes proxectos que idearon vostedes mesmos para a provincia, pregúntome eu, ula cidade do motor, ulo aeroporto que idearon ese na Limia para aeronaves non tripuladas, ulo polígono para os cochitos eléctricos, eran Melón ou Vilamarín ou San Cristóbal de Cea. Que foi de Urbaurense? E fálanos vostede de espilfarro. Fíxese vostede que non teño que recurrir ni sequera á Cidade da Cultura. Que nos agarda de gran anuncio ou de proxecto estrela para as municipais de dentro dun ano? Digo que xa que non foron quen de sacar adiante eses grandes proxectos ideados por vostedes, a lo menos, non boten abaixo os proxectos que idearon e que puxeron en marcha outros, polo simple feito de que non foron vostedes quen o idearon. E sobre todo, e remato con isto, cumpran co que vostedes propuxeron aquí neste pleno o 24 de febreiro de 2012 e insten a Xunta de Galicia a que desenvolva a área empresarial de Taboadela, incluída dentro do Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galicia. Non o digo eu, dicíano vostedes o 24 de febreiro de 2012. Seguro que Horacio ten unha cita caída para isto tamén. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, presidente. A verdad que o tempo sempre é mellor autor, sempre encontra un final perfecto. Ese non era de Horacio, era de Confucio. En calquer caso, señor Ramiro, señor Rodríguez Suárez, a vostede dan os asuntos fáciles e os difíciles. Entonces é o que gana máis aquí. De copa a totalidade. En calquer caso tamén, mire, reflexione. Se o plan director presentado por o ex-vicepresidente daquel bipartito foi presentado no 2006 e el mesmo dixo que as obras para a construción do parque estarían rematadas do 2009, estará comigo que incumpriu a súa palabra. E iso non o estou inventando eu. Por que incumpriría a súa palabra? Por querer incumprira ou polos atrancos que encontrou no seu camiño? Porque o único que fixeron foi gastar, xa non digo despilfarrar, 10 millóns de euros en compra de terreos. Cando o ex-vicepresidente, digo e repito, as obras iban a estar finalizadas da construción do parque no 2009. Do 2009 finalizou o goberno bipartito, a gloria dos galegos, como así o quixeron. De boas intencións está empedrado o camiño do inferno. Iba. Vostede empezou a dicir aí que había millóns para unha cousa, para conexión, para outra. Había. De boas intencións, digo e repito, está empedrado o camiño do inferno, que foi o que pasou co goberno bipartito, que foron a oposición, porque de dicir e de que había, pero non ver nada, pasou o que pasou. Señor Ojea, é que son almacéns, ese terreno industrial da folla que lle pasei, pero mire, lea ben, hombre, do Pereiro de Aguiar é un almacén. Vostedes saben as empresas que hai en Pereiro de Aguiar para dicir que é un almacén? Da central de transportes da primeira e da segunda fase é realmente un almacén, a cidade de transporte. Vostede non se deu conta do que acaba de dicir. En Celanova, hombre, xa quixéramos que houera moito máis empresas, pero as hai. Como vostede chama almacén? A primeira fase de ampliación de Pazos, que hai terreno industrial tamén. E vostede chama almacén a estes terreos, que, por certo, suman 200.000 metros cadrados, e non foron solicitados por ninguén. E tamén lle vou a dicir algo. Mire, vostedes foron a CEO a falar do Pexón.
E como o SIL desemboca do Miño, xurdiu, oye, que pasa cos terrenos do Val de Rabeda? Concho, aquí había que leválo a cabo. E nós decimos que hai que leválo a cabo, por iso poñemos na emenda. E ten vostede razón, señor Fraga Cibeira, que o que dixo o portavoz, claro que o dixo do 2012, dixo o que dixo, por eso do 2014, 2 anos despois, o Plan Sectorial de Ordenación das Áreas Empresariales foi aprobado en 2014, que inclúe o campus industrial de Paderne, con 1.129.596 metros cuadrados e o de Taboadela con 1.220.711. Por eso mismo, claro que o dixo do 2012. E se crearon estes plans sectoriales. Por lo tanto, é verdade o que dixo o portavoz, claro que sí. Pediu que había que aproveitar ese terreo e dentro das afeccións que tiña a globalidade da superficie aquela de 3 millóns eran de metros cuadrados, de 3 millóns de metros cuadrados, fixeronse 2 plans sectoriales. Por lo tanto, non hai nada que reprochar, nin o que dixo o presidente que iba a demandar que se aproveitaran eses terreos, nin o que dixo o portavoz no ano 2012. No ano 2014 cumpriu o que se dixo. Creo que está, ademais, da emenda. En calquer caso, mire, primeiro, non hai reserva algunha de terreo. En segundo lugar, hai unha política de reducir, e se está reducindo o 50% do prezo de venta, que é o solo máis económico, de Galicia, que está en Ourense. Iso poden comprobalo con Sestur e co Instituto Galego de Vivenda e Solo. Sestur e o Instituto Galego de Vivenda e Solo actúan onde hai demanda. Por eso, señor Ojea, hai que apuntarse. É que non é apuntarse, como di vostede, como se fora unha lista dun exame, ni moito menos. Hai que ir a Sestur ou ao Instituto Galego e dicir, queremos esta empresa, quer terreno. E se lle facilitará, como se lle facilitou, porque fixo este requisito. Xinzo ten os terreos, dixo que quería ampliar, comprobouse, e vais ampliar os terreos do Parque Empresarial de Xinzo. Que difícil é isto. Por lo tanto, miren, non é que sea difícil o tema, non é que queiramos desaproveitar nada, e que actuamos con objetividade e con raciocinio. Cousa que non fixo aquel goberno bipartito, porque se eu son amigo de citas, hai unha da señora Teresa Taboas, que afirmaba nunha rolda de prensa co ex-vicepresidente do bipartito daquela: cando o rumbo está claro, todos os ventos son favorables. Nin estaba o rumbo claro, nin o vento foi favorable, porque prometeron facer as obras do 2009 e o único que fixeron foi comprar terreos sin ton nin son. E cando digo sin ton nin son, sin planeamento de ningún tipo. Porque se deron conta despois das liñas de alta tensión, da afectación do AVE, dos yacementos arqueolóxicos, etc., etc., porque non fixeron nada. Do 2009 non acabaron, do 2009 acabouse o bipartito. Nada máis e moitas grazas. Breve turno de peche para a democracia ourensana, cando queira. Bueno, nada máis que eu creo que está totalmente claro pois os argumentos. O que sí que nos sorprende un pouco é a abstención do BNG, non? Despois de decir que lles parece ben que recuperáramos esta iniciativa deles e todo, non terminamos de entender esa abstención. Pero, bueno, do resto, pois, nada máis. Moitas gracias. Rematado o debate, entramos no terreno das votacións, comezando en primeiro lugar por votación da emenda do Grupo Popular de sustitución. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Non hai abstencións, queda aprobada a emenda e votamos agora a moción de democracia ourensana. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Unha queda rexeitada. Pasamos ao punto quinto, que é a moción do BNG respecto da mellora do Pazo Provincial. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Señor Rosendo, ahora tócame unha das fáciles. En todo caso, agradecerlle o que tomo como un cumprido a hora de decir que defendo as fáciles e as difíciles. Vamos rápido, porque ainda queda moito por debullar na orden do día. Vou a ler a exposición de motivos, porque aquí se explica perfectamente cual é a nosa proposta. Despois añadirei algunha cousa máis.
Coa compra do local que ocupaba Calzados Vitán, a Diputación unificou a totalidade da propiedade do inmoble. Ao longo destes anos foronse facendo pequenos arranxos, especialmente no primeiro andar, mas ainda queda moito por facer. As necesidades de espacios son evidentes en algúns servicios. Caso de intervención, os arquivadores ocupan non só parte da oficina, senón que xa se acumulan por o pasillo. Hai poucas datas, tivemos coñecemento de que a Diputación alugou, aínda descoñecemos os termos do ese acordo, así como as cuantías e tempo, parte das oficinas de correos co objetivo de trasladar ao personal do INORDE e de outros servicios e ocupar o espacio liberado co Museo da Roda da Fiar. Aínda que non se nos deron eses datos, parece que estaríamos falando de 70.000 euros ao ano durante 15 anos. Temos constancia de que hai unha proposta de distribución de espazos no edificio da Diputación, dos técnicos desta propia Diputación, que o que pretende é que, desde unha perspectiva de conxunto, ir abordando as deficiencias que existen nos distintos servicios a respecto da organización do espacio. Esta proposta, que tamén está cuantificada e ronda os 240.000 euros, permitiría, entre outras cousas, facer un arquivo soterrado debaixo dun dos patios, liberando a superficie para outros usos, e facer o aparcadoiro debaixo do outro patio, liberando tamén ese espacio. A vista do proxecto parece claro que sairíamos gañando en moitos aspectos, aforraríamos cartos en alugueres, ao termos máis espacio aproveitable, agás que o que se pretenda sexa axudar a Correos a enxugar o seu déficit. E tamén en seguridade, pois o arquivo iría na parte soterrada e non suporía carga para a estrutura do edificio. Nós, sencillamente, o que solicitamos é que a Diputación estudie a proposta efectuada polo Servicio de Arquitectura de marzo de 2012 ao efecto de viabilizala e levála a cabo acometendo a reforma das propostas. De momento nada máis. Moitas grazas. Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, esta proposta do BNG acerca da redistribución de espacios, co gallo de que, polo visto, a Diputación necesita máis espacio, desde o momento en que solicitou por parte de Correos, ou ao mellor lle ofreceu Correos, eso non o sabemos, ocupación de algunhas das instalacións que teñen ali no edificio da Alameda, non? Este estudio do ano 2012, pois, bueno, non sabemos se adapta ás novas circunstancias. Eu dixen na comisión de pleno, na comisión informativa, que saben ustedes que nos últimos tempos está moi de actualidade ter en conta pois a presencia de radón nos sótanos en todas estas construcións de pedra. Entonces, ese estudio non sei se tería en conta esta circunstancia. Entonces non temos suficiente información como para poder decidir si procede ou non procede pois este estudio, non? Entonces, en principio ímonos a absteñer. Gracias. Grupo Socialista. Sí, gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Con respecto a este tema, que nos podría levar moito tempo, pero nós entendemos que o primeiro que sería necesario sería elaborar un plan director con todas as modificacións, obras, reformas, adaptacións necesarias para reordenar os usos das dependencias que hai nesta casa, deste edificio, para que sea eficiente, accesible e cómodo para todos. Evidentemente, un dos motivos que fai na exposición de motivos dícese que agora todo o edificio, pois bueno, é da casa, porque o Calzados Vitán foi adquirido. O único é que probablemente, dados as necesidades, eu teño aquí un pequeno croquis do que é o edificio, de cousas que se poderían fazer, que non están feitas, e probablemente ese estudio, que é do ano 2012, como dice na moción, eu sinceramente non o coñezo, que non é dicir que non estea feito, probablemente actualmente non cumpla as necesidades, sabemos que estamos xa no eido das novas tecnoloxías, hai que fazer adaptacións, algunhas si se están facendo, pero vemos que ainda o edificio ten moitas deficiencias, por dicir unha delas, pois carece de escaleiras de emerxencias, por exemplo, algo que bueno,
que teríamos que ir pensando, porque é un edificio público, habría que contar con elas. Máis cousas. Nos presentamos unha moción polo do amianto. Quizá fora o momento de pensar neste plan director, pensar no que é na coberta do edificio, se é aproveitable unha parte desa coberta. Claro, hai que pensar, eu se o descoñezo tamén, por iso tamén fago a pregunta, que protección ten o edificio, e se a protección é total ou parcial, porque igual non se pode fazer actuación na coberta para aproveitar máis o volumen deste edificio. Por iso, que é o que pedimos? Pedimos que se faga un plan director en xeral, e despois poderíamos empezar a falar o de alquilarlle dependencias, neste caso a Correos. Pois pode ser probable que sí sean necesarias, pero poden ser necesarias un certo tempo igual en cuanto non se acometan estas obras. Porque, claro, aquí fala no que dice que na exposición de motivos na moción que presenta o bloque, que tampouco temos eses datos, dice que estaríamos falando de 70.000 euros ao ano durante 15 anos. Igual, pois sí, se necesitamos máis espacio, pero aforrarían moitos cuartos se fai ese plan director e se ve como vamos redistribuir todo dentro do propio edificio, porque é probable que haxa moitos espacios que non estén utilizados correctamente. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Bos días, señoras e señores deputados e ademais persoas que nos siguen ben directamente a través da web desta casa. E antes de entrar en detalles sobre as reformas proxectadas no edificio da Deputación, quixera deixar ben claro que este goberno provincial non lle vai enxugar o déficit a ninguén. Debería ser vostede, señor Rodríguez Suárez, un pouquinho máis serio nos seus plantexamentos. E dito isto, imos falar do que nos ocupa, que segundo a moción do BNG xira en torno a unha proposta do Servicio de Arquitectura, como se ben se dixo aquí, do ano 12, é dicir, xa choveu, para construir un arquivo soterrado nun dos patios internos desta casa e un aparcadoiro no segundo, fundamentalmente. Nunca houbo, debémoslo ter claro, nunca houbo un documento concreto que recollera esta proposta. Tan só foi unha idea formulada no seu día e non materializada en ningún proxecto. Quede isto claro ao inicio de cualquier debate sobre este asunto. Esta proposta do Servicio de Arquitectura da que fala vostede, señor Rodríguez Suárez, foi en realidade un documento de traballo redactado, como dixen, no ano 12, para realizar unha serie de melloras e reformas no inmoble. O obxectivo non era outro que gañar máis espazo para os diferentes departamentos e poder prestar os seus servicios nunhas condicións máis axeitadas. Así, e quero recordar estes datos, porque se fala do informe, pois a raíz do informe falarei eu, así na planta baixa situouse o rexistro xeral, dotando de acceso directo desde o exterior. Tamén na planta baixa habilitouse un espazo para a tesourería. Reubicouse o negociado de publicacións e trasladouse o arquivo da biblioteca do edificio Marcos Valcárcel ao antigo local de imprenta. Ampliouse tamén o servicio de recadación e se creou unha sala de usos múltiples. Na planta primeira ampliouse a Secretaría Xeral e o Servicio de Recursos Humanos. Trasladouse a este andar a sección de patrimonio. Reubicouse a sección de fondos europeos, parte dos servicios sociais e a sección de réxime interior e tamén se ampliou a área de presidencia. E na planta segunda ampliouse o servicio de intervención, trasladouse o arquivo deste mesmo servicio, trasladouse tamén parte das oficinas dos grupos políticos dentro da mesma zona, realizáronse obras no servicio de agricultura e habilitouse un novo espazo para o gabinete de prevención de riscos laborais. Nestes 6 anos, e digo 6 anos, desde que o Servicio de Arquitectura formulara a proposta que, por o que se ve, motiva esta moción, a maioría das actuacións xa están executadas. E digo a maioría, por non dicir casi todas. Polo que este documento ben podería considerarse superado. Para calquera de vostedes, e tamén para os traballadores desta casa, as reformas son perfectamente comprobables. Aí están. Como xa adiantei antes, o soterramento do arquivo
nun dos espacios e a construción dun aparcadoiro no segundo só foi unha idea máis no seu momento, pero que non se chegou a plasmar en ningún documento concreto, como xa repetín máis dunha ocasión. E por que non se avanzou nesta proposta do ano 12? Pois por dúas razóns fundamentalmente, entre outras. A primeira delas está no Plan Especial de Reforma Interior do Casco Histórico de Ourense, o conocido PERI. Para facer calquera obra baixo estes patios, recorden que sería precisa unha modificación puntual da ficha de condicións particulares do PERI. Se ben é certo, e non se pode negar, que unha modificación deste tipo se pode abordar en calquera momento, tamén non é menos certo que estamos a falar de trámites moi complexos, como seguro que a vostedes non se lle escapa. Debemos ter en consideración calquera actuación debemos ter en consideración tamén neste aspecto que calquera actuación ou modificación que se fixera neste edificio estaría sometida a incertidumbre e experiencias hai a diario de que se aprobe polo Concello de Ourense, tamén ao que digo o informe favorable da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia e, como non, tamén ao que diga ou que diría no seu momento a Dirección Xeral de Urbanismo. A segunda das circunstancias que impiden calquera das actuacións das que fala vostede, señor Rodríguez Suárez, correspóndese tamén coas cesións que na actualidade, e deben ter presente isto, coas cesións que na actualidade están pendentes de realizar na zona noroeste do Pazo Provincial. Estas cesións só se producirían cando se executen os proxectos de rehabilitación dos edificios situados na rúa Alejandro Outeiriño. Polo tanto, e en conclusión nesta primeira intervención, poden comprobar en calquer momento que esta proposta, señor Rodríguez Suárez, está esgotada e superada. Polo tanto, anúnciolles, como non podía ser de outro xeito, que votaremos en contra das súas propostas. Moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Ten a palabra o BNG. Moitas gracias, señor presidente. Ben, primeiro de nada dicir que ahora non son eu que non entende a abstención que anuncia a Democracia Orensana. A respecto do que me dicen os compañeros do Partido Socialista, pois facer un plan director e reorganizar os usos de pedidos, pois tampouco nos parecería mal. E despois xa un pouco máis por o miúdo as explicacións que nos dá o portavoz do Partido Popular. Ben, eu nunca falei, non se fala de proxecto, no acordo falase de que se estudia a proposta. Vexo que, independentemente de que ahora nos voten en contra da moción, xa estudiaron, porque xa me deu un montón de motivos por os que a proposta é inviable. De todas maneiras, ao mellor podían haber aprobado a moción, porque fala, digo e repito literalmente, que a Diputación estudia a proposta efectuada polos Servicios de Arquitectura de marzo de 2012 aos efectos de viabilizar e levar a cabo acometendo as reformas propostas. Pois se hubieran aprobado a moción, ao mellor eses mesmos argumentos que nos dá vostede como político, entre comillas, non me entenda mal, pois poderían ser os que nos puxeran por riba da mesa os técnicos. Nós tampouco dicimos que non se fixera nada nestes 6 anos, non falamos para nada deso, e efectivamente reconocemos todas esas actuacións executadas, po cual, bueno, pois lamentamos que unha proposta que planteaba unhas ideas que nos pensamos que poderían pois contribuir a mellorar os usos e os espacios e os servicios que presta esta casa, pois non se poida levar a cabo, independentemente de que tamén somos conscientes de todo iso que nos explicou vostede, da existencia do PERI e de toda a tramitación que debería levar aparellada, pero, repito, nos estábamos falando de que desde esta casa, desde os servicios técnicos desta casa, se estudiara e se pudera plantexar a viabilidade de poñer en marcha este proxecto, esta proposta. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, vamos a ver, é obvio que os edificios, toda clase de edificios, pero particularmente os edificios públicos deben adaptarse o mellor posible pois ás necesidades pois dos servicios, ás necesidades da xente que traballa neles. Outro día un funcionario de aquí de Medio Ambiente pois comentábame que lle chovía no despacho,
efectivamente, pois, habría que estar pendientes, non en tempo real, pero sí ao mellor cada poucos meses de si os servicios están ubicados nas dependencias axeitadas, si as novas maneiras de traballar non exixen ao mellor unha redistribución interna dos espacios, etc. Nese sentido, pois, coincidimos ca percepción do PSOE de que pois podría pensarse nun plan xeral de mellora do edificio, etc. Efectivamente, este é un edificio afectado polo PERI. Decía o señor Plácido que determinadas obras poderían exixir unha modificación puntual da ficha. Pasou recentemente co Museo Arqueolóxico, aprobamos fai poucos meses unha modificación da ficha do Museo Arqueolóxico para poder acometer unhas obras que estimamos todos os grupos interesantes e necesarias, porque, bueno, aí no Concello de Ourense tamén hai xente, digamos, responsable, tampouco, quer dicir, tampouco somos uns frikis, quer dicir, se lle leva ao Concello, pois, unha modificación do PERI lóxica, etc., pois seguramente non habería ningún problema en aprobala. Esta proposta que trata de defender a moción é unha proposta do ano 2012. Desde o ano 2012 hasta aquí cambiaron moito as necesidades. Apuntaba o portavoz do PSOE de que agora pois exixen as novas tecnologías exixen pois a veces novas maneiras de distribuir os espacios, novos servicios, etc. Entonces, faltanos moitísima información. Nós tamén somos os que peor, o noso grupo é o que peor conoce o edificio, levamos aquí pouco tempo, estamos aquí pouco tempo, hai lugares desta casa que ainda non visitei, porque un vai visitando os departamentos e as oficinas según lle vai facendo falta, non? Entonces, nós tampouco coñecemos, somos os que menos coñecemos o edificio, non estamos no día a día, non estamos tan afeitos como a vostedes a traballar aquí. Entonces, a nosa abstención, inda que lle parezca extraña ao bloque, é que sencillamente faltanos moita información. Primeiro, faltanos moita información de hasta que punto esta proposta do ano 2012 tería sentido impulsala hoxe, polos motivos que dixen, e, segundo, pois, porque o mellor o que se precisa é o que decía pois o PSOE, un análisis máis de conxunto e non tan puntual. O señor Plácido apuntaba que moitas destas medidas deste proxecto, ou ele dicía que non era un proxecto, que era unha idea, non sei que xa se levaron a cabo. Nós tampouco temos moita constancia deso, porque, como dicía antes, non levamos aquí máis que 2 anos escasos e non estamos moito día nestes temas. Entón, bueno, sencillamente, pois, esa é a explicación da nosa abstención. Nada máis, gracias. El Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Todo exposto polo portavoz do Partido Popular, polo señor Plácido, evidentemente, algunhas desas actuacións, se as coñecemos, non digo que non sexan necesarias, supoño que serán moi necesarias, pero hai unha cousa, isto vense faguendo un pouco a salto de mata. Por eso, aparte de que xa anticipo que vamos a apoiar a moción do BNG para que a Diputación estude esa proposta efectuada, aunque nos recalcamos que iríamos moito máis alá. Iríamos tamén moito máis alá de faguer ese plan director, ter unha base do que queremos e a onde queremos ir, visto as necesidades que nos demanda a sociedade e que nos necesitamos, incluso dos nosos traballadores. Estamos nunha provincia intelixente, señor presidente, pero temos algunhas fiastras que están tapadas con cinta adhesiva. Temos que mirar algo máis eso, que eso temos dentro desta casa. Entonces se cuadra, hai outras cousas que non son con tanta prioridade, e igual temos que ver algún tipo de actuación desas. Tenemos que ver, igual, darlle prioridade, porque non estamos falando igual de gastos excesivos. Evidentemente, sabemos que este edificio ten unha categoría, ten unha tipología, e igual hai que faguer
algunha modificación, sabemos o que pasa con patrimonio, PERI, etc. Non se trata máis que de temas burocráticos. Son temas burocráticos. Levarán un tempo, como levan un tempo todas estas cousas, pero son temas burocráticos. E pódense sacar adiante. Hai outras cousas, pois, que non son burocráticas, necesitan eses pasos, pero que teríamos que acometer. Deberíamos acometer polas necesidades. Xa se comentou aquí, comentou o señor portavoz, que a maioría dos servicios están na planta baixa, sobre todo o servicio público. Evidentemente debemos facilitar a toda a xente o acceso, sobre todo, que estea na planta baixa. E nada máis, é dicir, fagamos, e recalco, un plan director do que temos e o que necesitamos dentro da capacidade do propio edificio. Nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Pois claro que sí, señor Rodríguez Suárez. Claro que estudiamos a súa moción. Só faltaría que non o fixéramos, hombre. Respeto sempre as propostas dos distintos grupos, se é a nosa costume, estemos de acordo ou non. E logo que falei da súa moción, de que iba a falar se non, e do informe ao que vostede se refire. Por iso me referín a él tamén. Ese é o contido da súa proposta e a ela me debía referir e non a outra. E dito isto, e sin alargarme moito, pero quixera deixar suficientemente claro que somos conscientes, e non o negamos, o dicimos abertamente, da necesidade de novos espazos e, polo tanto, unha vez escoitados, como ten que ser, os responsables das diferentes áreas e servicios desta Deputación, este Goberno provincial iniciou os contactos necesarios para poder atopar outros espazos, en particular, co aluguer dun edificio nobre desta cidade, coa indiscutible necesidade de conseguir máis espazos. A ampliación das nosas instalacións, coa ubicación de diversos servicios no edificio de Correos, que aí que se mencionou e tamén se cita na moción, que recórdolles, está todavía en trámite esta negociación, e donde en principio, e digo en principio, se ubicaría a área de benestar, o INORDE, recursos europeos, arquivo e publicacións, entre outros. Pois ese espazo novo permitiría, sin duda, desenvolver o traballo en mellores condicións e cunha atención máis axeitada cara ao cidadán que, por enriba de todo, e aí estaremos todos de acordo, debe ser sempre o máis importante para os responsables políticos, en este caso para nós. En resumo, señor Rodríguez Suárez, e yo digo con todo respeto, non o tome como nada persoal, ni moito menos nin vostede, nin para ninguén do grupo. Pero dá impresión que ben pouca iniciativa política teñen cando presentan unha moción baseándose nun informe do ano 12, por certo, manexamos centos de informes internos durante o ano, e digo dun informe do ano 12 totalmente agotado e superado polas diferentes actuacións que se realizaron e as que xa me referín anteriormente, e esta mesma opinión é do propio técnico que redactou no ano 12 ese mesmo informe. Xa sei que non lles gusta escoitalo, señor Rodríguez Suárez, e moito menos recoñecelo, pero esta Deputación conta un ano máis con un superávit histórico, cunha reducción de deuda importante, e todo isto fai que nos sintamos orgullosos da nosa xestión porque a consideramos modélica. Por todo elo, señor Rodríguez Suárez, este Goberno provincial e o seu presidente poden actuar con ambición. Vele aí o acordo con Correos, froito dunha estrategia de expansión da Deputación, como ten declarado o presidente en numerosas ocasións. Anúnciolles tamén que nos próximos meses haberá máis novas, e digo máis novas, e pasos importantes nesta estrategia, porque a boa xestión, como digo, nos permite ser ambiciosos. Buscamos máis espazos para maior comodidade e mellor accesibilidade dos cidadáns desta provincia. E, como non, continuamos coa execución planificadora do Plan Ourense 15-19, o noso sinal de identidade, que, como deberían saber, inclúe a apertura do Museo da Roda da Fiar da man de Florencio Arboiro. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, máis visión política no contido das súas iniciativas, permítame o consello,
e menos ocurrencias por aquilo de hai que presentar algo nos plenos. Dá a impresión de que esta propostiña que nos trae hoxe aquí é un fiel reflexo, e xa digo, yo digo con todo o respeto, pero no ámbito político, máis ben parece que está acorde co momento político do seu partido. Moitas gracias. Breve turno de peche para o BNG. Moitas gracias, señor presidente. Ben, señor Álvarez do Baño, o das iniciativas políticas, eu penso que simplemente hai que irnos ás actas de todos os plenos desde os 3 anos, ou 3 anos máis ou menos, que levamos deste mandato para ver cal é a iniciativa política deste grupo, con un único representante, sí, pero cal é a iniciativa política deste grupo que está, desde logo, á altura de calquera grupo desta Diputación, e desde logo, proporcionalmente, como xa lle digo, porque só son un, pois moi por enriba. Entonces, desde logo, rexeitar absolutamente pois esas valoracións que fai vostede a respecto das nosas iniciativas políticas. Tamén, a pulla que mandaba ao final respecto do meu grupo, pois, efectivamente, somos os que somos, pero, bueno, tamén lle podo dicir, ou lle podo adiantar, e tamén o ve vostede, que, desde logo, podo dicir que estamos á alza, e senón xa o veremos dentro de uns meses. A respecto da proposta, nada máis, era unha proposta moi sinxela, efectivamente, era moi sinxela. Falaba de que se estudiara unha proposta que había desde o ano 2012 que se puxera, pois, será viable poñela en marcha. Voulle dar un par de ideas máis, porque que lle sirvan para ese plan 15-19, se xa non as tiñan, que o podan incorporar. Sobre todo unha delas, pensando en que vostedes son moi apostan por a sustentabilidade, enerxía limpia, etc., seguramente coñecen que no patio da Diputación a auga sai auga quente a 27 grados. O mellor podían estudiar algo por aí e montar un sistema de calefacción para este edificio aproveitando ese recurso. E despois tamén outra idea que lle deixo por riba da mesa, que é o que eu creo que todos vemos como anomalía, que o salón de plenos no que estamos agora este nunha segunda planta. Habería o mellor que pensar pois algunha opción para trasladalo a outro sitio máis accesible. Nada máis, moitas gracias. Bueno, rematado o debate desta moción, sométese a votación á mesma. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Grazas, pasamos ao punto sexto, que é a moción do BNG a respecto das condenas a alcaldes do Partido Popular. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, primeiro de nada, gustaríame plantexar unha cuestión de orde ao señor secretario, neste caso o señor vicesecretario, ao mellor non nos pode contestar, pero, bueno, deixámola en riba da mesa, que nos gustaría que se nos dixera se os diputados e diputadas que votan en contra de iniciativas que o que piden é aplicar a legislación vixente poderían incorrer en algún tipo de responsabilidade, porque teño que lembrar que vostedes, señores e señoras do Partido Popular, pois xa votaron en contra desta proposta na Comisión Informativa. Deixo esa cuestión en riba da mesa. Arriba da mesa, eso. Ben, vou entón ao que é a propia moción. Vou facer algunha consideración previa á vista ou á luz dos acontecementos producidos nas últimas horas. En primeiro lugar, dicir que no caso de Xinzo, pois xa chove sobre mollado, porque imos camiño de batir todos os récords habidos e por haber en alcaldes inhabilitados do Partido Popular. O xa exalcalde Antonio Pérez, teño que lembrar, inhabilitado por prevaricación, neste caso por contratar a dedo, o seu predecesor Isaac Vila, que tamén foi inhabilitado e tivo que deixar a alcaldía por un delito de negociacións prohibidas a funcionarios. Apuntar tamén, antes de entrar na defensa da iniciativa, que algunha razón debemos ter cando no noso argumentario, cando precisamente a víspera de que se debata este asunto neste pleno, pois o alcalde que hasta ahora se aferraba ao seu cargo, pois decide definitivamente renunciar. En todo caso, independentemente deste feito, para nós a iniciativa a expensas, independentemente do que diga o informe xurídico que solicitamos no punto 2, sigue tendo todo o sentido, por dúas razóns. En primeiro lugar, porque
aínda que xa se produciu a renuncia que nos solicitábamos do alcalde do meu concello, o alcalde da Merca pois sigue no seu cargo. E temos tamén que denunciar que é unha práctica habitual no Partido Popular. Nós entendemos que a resolución do titular do xulgado non deixa lugar a dúbidas, condenar ao rexidor a non desempeñar todo o emprego ou función pública en calquera das administracións. Nós na exposición de motivos recollemos os artigos da Lei Orgánica do Réxime Electoral que entendemos que son de aplicación nestes casos e que son, desde o noso punto de vista, absolutamente claros e non admiten interpretación. Artículo 6. Son inelexibles os condenados por sentencia, aínda que non sexa firme, por delitos de rebelión de terrorismo contra a administración pública ou contra as institucións do Estado cando a mesma estableza pena de inhabilitación para o exercicio de dereito de sufraxio pasivo ou a de inhabilitación absoluta ou especial ou de suspensión para emprego ou cargo público nos termos previstos na legislación penal. E por se non quedara isto claro, nas disposicións especiais para as eleccións municipais, capítulo 2, corrixo aí un erro, dereito de sufraxio pasivo, nos artigos 177 e 178 di que son inelexibles para o cargo de alcalde ou concelleiro quenes incurran en algún dos supostos previstos no artigo 6 desta lei, o que lle acabo de referir. E no artigo 178 dice como hai que obrar, pois, chegado o caso, cando se produzca unha situación de incompatibilidade, os afectados deberán optar entre a renuncia á condición de concelleiro ou o abandono da situación cabeiro do establecido no apartado anterior de orixe a referida incompatibilidade. Neste caso, pois, por desgracia para o alcalde de Xinzo, non pode optar por a opción de abandonar a situación esa que lle provocou a situación de incompatibilidade. Repito, desde o noso punto de vista, a situación e a lei son moi claras. Tamén advertimos que hai unhas consecuencias claras pois de que alcaldes nesta situación se manteñan na alcaldía, porque que pasaría cos actos posteriores á sentencia que leven a sinatura destes alcaldes? Deberán ser declarados nulos de pleno dereito e, en consecuencia, non ter efectos. Que perxuicios se poden ocasionar a terceiros? Parécenos un auténtico disparate que parte dun total descoñecemento da lei e de o feito de aferrarse con unhas e dentes ao cargo para ver se entre recurso e recurso pois se pode rematar o mandato e que teña o menor custo posible para voltar. E teño que dicir tamén que vostedes son cómplices desta situación. Non vale dicir que o alcalde de Xinzo ou o da Merca xa non son militantes do Partido Popular para votar balos fora e escabullir a responsabilidade. Teñen a responsabilidade do que acontece porque os seus grupos siguen apoiando a estes alcaldes independentemente de que temporalmente renuncien á militancia. En definitiva, nós o que solicitábamos, ou que solicitamos, porque sigue tendo plena validez, é que o Pleno da Diputación, en aplicación da lei, exixa a inmediata dimisión, ou se prefieren aí, renuncia, que é o termo que recolle o artigo 178, dos rexedores, de Xinzo xa non fai falta, do rexedor da Merca. E que o Pleno da Diputación solicite que por parte da Asesoría Xurídica da Diputación se emita un informe a respecto da legalidade dos actos que os rexedores puderan ter tomado durante o tempo posterior á condena. De momento, nada máis. Moitas grazas. Democracia Ourensana. Hola, de novo, gracias. Vamos a ver. Nós pensamos que o que é a lei debe cumplirse e non fai falta votalo. A lei hai que cumplila e xa está. O que non temos tan claro é se a lei lle permite ou non lle permite, bueno, según dixo o portavoz do BNG, a lei dice que inda que non sexa a condena firme, pois os alcaldes deben abandonar por lei a súa función. Se isto é así, lóxicamente debe facerse. Hai que pensar que hai sentencias que xa non procede xa a presunción de inocencia, o sea, xa está a cousa xa está xulgada, non? Inda que non sea sentencia firme. O que tampouco temos claro é que teña que ser a nosa misión como diputados provinciales fiscalizar esa clase de cousas. Quer dicir que eu podo pensar a nivel persoal que ese alcalde debe dimitir, non podemos pensar a nivel persoal neso, pero outra cousa é que nós, desde unha actuación política,
e desde a Diputación, desde unha administración pois axena ao propio Concello, teñamos que manifestarnos e pedir a dimisión desas persoas, non? Primeiro, se a lei lle permite continuar exercendo a súa función, pois sería cousa súa decisión persoal seguir exercendo, e xa lle pasarían factura os ciudadanos ás horas das eleccións, que é dicir que eu podo pensar como cidadán que deberían dimitir, e se non dimite, pois xa non lles votarei, se fose, digamos, un dos seus electores, pero, en todo caso, pois, se a lei non lle permite seguir exercendo a función, pois sería a decisión persoal deles. E se a lei non lle permite, quen ten que actuar é a Fiscalía ou outros organismos, que, dicir, non entendemos que nós teñamos tampouco que ser quen fiscalicemos absolutamente esas cousas, non? Entonces, bueno, aquí falase moitas veces tamén do que é a autonomía municipal incluso a podemos estender a eso, as propias corporacións deses concellos, que creo que no caso de Xinzo creo que tamén quizás se fixo, as propias corporacións deses concellos deberían políticamente instar as dimisións, etc. Pero desde a Diputación non vemos nada claro que entrase nas nosas competencias ou andar solicitando eso. Tampouco vemos claro que o señor asesor xurídico da Diputación teña que emitir informes en base a todo o que pasa no mundo. Quer dizer, imagino que o asesor xurídico da Diputación deberá emitir informes xurídicos con relación ás competencias da Diputación, con relación ás cousas que lle incumben, pero tampouco vexo claro que teña que emitir informes acerca da legalidade de toda clase de actos que se podían coñecer, non? Entonces, o segundo punto tampouco vemos claro. Entonces, bueno, por todas esas circunstancias, en principio, xa dicindo, nada que ver coas opinións persoais que podamos ter, que efectivamente, a nivel persoal, pensamos que debe dimitir, pero como temos dudas acerca das competencias da propia institución e das propias nosas como diputados, de que de alguna maneira tuviéramos algo realmente que decir pois ao respecto, pois ímonos a esteñar. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Na moción do grupo propoñente, o BNG, pídese a dimisión ou renuncia dos rexedores de Xinzo e da Merca. O caso do alcalde da Merca non o coñezo tanto polo miúdo, o caso do alcalde de Xinzo sí, porque me toca de cerca, posto que tanto o propoñente, portavoz do BNG, como eu mesma somos concelleiros e portavoces nesa corporación provincial. Na condea do alcalde da Merca parece ser que o xulgado do penal número 1 de Ourense impúsolle en maio do ano pasado 4 meses de inhabilitación para cargo público e unha multa de 2 meses e 10 días, cunha cuota diaria de 10 euros. A Audiencia Provincial desestimou un recurso de apelación que fixo este alcalde pouco despois, polo que a condea é firme. Señor presidente, de feito, dende o 16 de novembro de 2017, o xulgado comunicoulle, mediante exhorto, a firmeza desta condea, a data de inicio e de finalización tamén dese período de inhabilitación. Actualmente, medio ano despois, segue no seu cargo. Foi elexido como candidato do PP, inda que renunciou formalmente á súa militancia unha vez que se aproximaba a data para sentarse no banquillo, un feito que é habitual nos alcaldes do Partido Popular que deixan a militancia cando despois están apretados e teñen que comparecer perante os tribunais. Polo tanto, este alcalde segue no cargo con 3 tenentes de alcalde do PP sustentando na alcaldía. Vostede, presidente, dixo fai un ano que a inhabilitación é unha cuestión que ten que resolver el persoalmente. Faltaría máis. E que a toma de posesión tamén é un acto persoal. Nadie pode facelo por un. E o tempo tamén dixo que o tempo dirá se se mantén no cargo e tamén se habrá un relevo. Vostedes a lei solo cando lle convén. No caso do alcalde de Xinzo é un caso ben distinto. Distinto digo porque o noso alcalde acaba de renunciar á súa condición de concelleiro e alcalde no día de onte. Por certo, nun acto, nun plenario, con nocturnidade e alevosía para que haxa menos escándalo mediático e, sobre todo, menos prensa e se lle dé menos eco, non?
podía ter renunciado persoalmente, pero optou por renunciar diante da secretaria, unha opción tamén lexítima. Un delito penal, o do noso alcalde, tipificado que causa un enorme perxuízo aos políticos como servidores públicos e aos cidadáns. Se me deixan, podo continuar. Un perxuízo aos políticos como servidores públicos e aos cidadáns como servidores porque deixan de creer nas institucións. O delito de prevaricación se integra por la infracción de un deber de actuar conforme al ordenamiento jurídico del que la autoridad o funcionario es el garante y primer obligado. Su actuación al margen y en contra de la ley tiene un plus de gravedad que justifica el tipo penal en este caso. Foi o Tribunal do Penal número 1 de Ourense que ditou sentencia o pasado 1 de marzo, condenando ao alcalde de Xinzo a pena de inhabilitación. E di o fallo, se condena Antonio Pérez Rodríguez como autor dun delito continuado de prevaricación nos artigos 404 e 74 do Código Penal, non concurriendo circunstancias modificativas de la responsabilidad criminal. Se impone la pena de 8 años y 6 meses de inhabilitación especial para empleo o cargo público. Antes de todo isto, señoras e señores do Partido Popular, este alcalde intentou pasarlle a responsabilidade ao secretario e á señora interventora, dicindo incluso en sede judicial que non lía o que firmaba. Inaudito para unha persoa nova e con coñecementos fundados polo seu traballo profesional. Pero de todo o expediente que obra no xulgado, o xuíz emite unha sentencia definitiva que, inda que non é firme e que ten posibilidade de recurso, esta sentencia foi emitida o día 1 de marzo. Pois ben, despois de que a oposición do Concello de Xinzo lle solicitara pleno extraordinario para pedir a súa renuncia como concelleiro, deixa pasar 21 días ata que fai efectiva a súa dimisión. Solo el sabe si por decisión propia ou por presión de vostedes. Nos pensamos, e podemos casi afirmar, que o propio Partido Popular que no deixa caer e quen o obriga a dimitir, pois o alcalde aferrouse hasta o último día ao sillón da alcaldía, nun momento moi desfavorable para o Partido Popular, como nestas últimas semanas. E nos últimos días a xente está nas rúas, reclamando pensións dignas, menos recortes, mellor educación e mellor sanidade. Polo tanto, chegados a este día, señor presidente e señor presidente do Partido Popular, reprochamos a conduta do mencionado alcalde de Xinzo pola súa tardanza en dimitir tal como lle obriga a sentencia. Reprochamos do mesmo xeito a conduta do Partido Popular por permitir e reiterar condutas impropias de cargos públicos, xerando desconfianza dos cidadáns na política e nas propias administracións públicas. Reprochamos a conduta do mesmo Partido Popular cando permite que concelleiros militantes do seu partido manteñan no cargo e voten propostas e resolucións de alcaldes que deixan de militar no PP. Reprochamos tamén, señor presidente, as súas declaracións nesta corporación e as do PP provincial, xustificando o fallo dunha sentencia co argumento da presunción de inocencia. Algo inaudito en dereito. Non se sostenta a afirmación. Vostede, señor presidente, vostede dixo que hai que respetar a presunción de inocencia, pero de momento xa hai un xuíz que condena. Polo tanto, despois do xuíz, Deus, decían antigamente, non? Reprochamos as condutas impropias e delitivas efectuadas en Xinzo, co único propósito de acadar e manterse na alcaldía. Eso, señores do Partido Popular, só ten un nome, e chámase caciquismo, que é o que mellor saben facer. E despois, na segunda intervención, explicareilles por qué. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular, cando queira. A señora Lama ven hoxe un pouco agresiva. Ben, pois, gracias, señor presidente. Señor Rodríguez Suárez, hombre, o de tocar fondo, cando se toca, sempre se está alza. En todo caso, máis pronto que tarde serán os cidadáns os que digan, os que baixan, os que suben e os que se quedan onde están. E ao marxe do que nos ocupa, señora Lama, hombre, falar de pensións e recortes cando o señor Zapatero as congelou e vostedes aplaudían todos, pois, non, que?
A memoria histórica está para eso, para recordala. E entonces, bueno, pues, sí, no, explíqueme vostede non estaba no Parlamento aplaudindo, pero ainda estou vendo a imaxe de todos os diputados do Grupo Socialista de pé, aplaudindo a congelación das pensións e o da dependencia, que os efectos retroactivos volaban para problemas de moitos dependentes que vostede coñece igual que a mí. Pero, bueno, non vamos aquí a andar con esas cousas, pero se usted quita fora de contexto algunha cousa, a miña obligación está en contestarlle, como vostede a min, espero que sí. E, señor Rodríguez Suárez, o que nos ocupa, está claro que vostedes unha vez máis lles pode a impaciencia e coa súa linguaxe habitual pois exixen que todo vaya ao ritmo que lles interesa, o que lles interesa a vostedes, claro. Pero iso a nós non. O único ritmo que lle interesa ao Partido Popular en materia xudicial é o máximo respeto ás decisións xudiciais, non pode ser de outro xeito. É o respeto tamén máis absoluto aos tempos xudiciais, e digo aos tempos xudiciais, que serán máis longos ou máis curtos, pero aí están, perfectamente regulamentados. E a defensa da presunción de inocencia e, por suposto, a liberdade de decisión das persoas afectadas polos procesos xudiciais. Estas son as nosas máximas fronte aos procesos xudiciais en xeral e na política en particular. Afecten, señor Rodríguez Suárez e señora Lama, afecten a quen afecten, sexan do partido que sexan. Sen condenas por adiantado, señor Rodríguez Suárez, sin condenas por adiantado, porque para vostede no caso de Xinzo de Limia, e déixeme rematar, señor, déixeme rematar, que ainda non terminei, porque para vostede, digo, para o señor Rodríguez Suárez, el dictou sentencia xa antes de tela, dictouna, estaba moi clara, dixo vostede, estaba moi clara que ali iba a ser a sentenza, iso dixo antes de, non despois de. Pois ben, os representantes municipais ou calquera outro cargo incursos en procesos judiciais, teñen todo o dereito do mundo, señor Rodríguez Suárez e señora Lama, a que se respecten esas premisas, sin xuicios paralelos, aunque a tirria política pasa ás veces por encima da normalidade. É un dereito que lles asiste a calquer ciudadán, dá igual que desempregue un traballo no ámbito privado que no ámbito público, supoño que hasta aí estaremos de acordo. Ese respecto aos tempos judiciais e a presunción de inocencia dos que falaba vostede atopa máis argumentos de peso diante da posibilidade dun fallo que absolva as persoas afectadas. Posible e real. Porque non lles poden escapar a vostedes que non sería a primeira nin a segunda vez que un recurso acaba en absolución. E lles vou a recordar algo. Non fai moito tempo, vostedes, Democracia Orensana non, pouco menos que nos exixían que o señor Feijóo, alcalde de Baltar, o desterráramos pa Zambia. Aí está absolto e non tuveron a delicadeza de pedir perdón. O enxeñeiro desta casa, don Javier Bove, tamén. E hoxe, recientemente, por lle dicir algo, unha ex-parlamentaria, unha ex-alcaldesa de Betanzos e ex-vicepresidenta da Diputación dice absolta, que na repón donde estaba. Pero a vostedes non lle interesa. Como ven de facer o alcalde de Xinzo, que tomou a súa decisión libremente cando considerou oportuno, como debe ser e como defendemos nós sempre. E así o manifestou el. Tomouna libremente. Nadie, e dou fe deso, nadie lle dixo o que tiña que facer. Dou fe, e podo dicir abertamente. Nin o presidente, nin o outro presidente, nin os compañeiros de partido tampouco. Todo ao contrario, se acaso. Por iso, desde o Partido Popular, non imos entrar en valoracións de ningún tipo en situacións particulares de ninguén, tampouco destos casos. E moito menos, cando as persoas das que falan na súa moción xa non militan no Partido Popular. Vostedes querrían que militaran, pero non militan porque voluntariamente se deron de baixa. Os estatutos do Partido Popular, por si non nos coñecen, establecen as ferramentas precisas para abordar estas situacións, e unha delas é a baixa temporal de militancia a que se acolleron os cargos aos que vostedes lles preocupa tanto. Nin o alcalde da Merca, nin o ex-alcalde de Xinzo de Limia pertencen neste momento ao Partido Popular por decisión única e exclusivamente deles. E seguindo esta liña,
A Diputación non é quen, xa se avanzou aquí por parte do señor Agea, non é quen de poñerse a facer informes xurídicos, aínda máis, incurriría, e eu o teño claro, nunha competencia impropia que mesmo estaría na ilegalidade. Lembrolle tamén, señor Rodríguez Suárez, e por extensión a señora Lama, outra das nosas máximas, autonomía municipal, a que tamén fixo mención o señor Ojea. Se vostedes queren ter informes xurídicos sobre posibles consecuencias na xestión municipal en concellos afectados por procesos judiciais, poden e deben solicitalos aos secretarios dos propios concellos. Aí é onde deben facelo. Dende logo, a Deputación non ten entre as súas competencias ditaminar se un alcalde pode ou non pode adoptar acordos, mentras agarda unha resolución judicial en firme, e digo en firme. A xustiza, señores do Partido Socialista e do BNG, sempre acaba falando, sempre, sexa ratificando en firme as súas decisións ou, como xa dixen, facendo unha interpretación legal totalmente aposta. Deixemos, pois, que os propios afectados decidan que van facer atendendo aos dereitos que lle asisten, e digo, aos dereitos que lle asisten, como a nós, e deixemos que a xusticia fale en firme, determine e faga cumprir os seus fallos no seu caso. E, a vista de todo isto, anunciolles que votaremos en contra das propostas que nos fai na moción. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, fun tomando notas, así que o mellor agora contestolle dunha forma un pouco desleixada e vou dando saltos. Espero que me perdonen por eso. En todo caso, si vou intentar por darlle resposta aos temas ou as cuestións que se puxeron por riba da mesa que me parecen máis importantes. En primeiro lugar, vostede fala de que eu adiantei a sentencia. Home, adianteina, non vexa mala intención, nin vexa nada raro. Adianteina porque coñezo perfectamente, desde o primeiro minuto, o que pasou, teño un coñecemento perfecto de cuáles foron os feitos, cuáles eran as evidencias que había sobre a mesa, e eso, ao final, pois, levou unha sentencia que era, é dicir, que cualquera que estuvera na miña mesma situación, non fai falta que sea eu ou non fai falta que sea naide do BNG, houber adiantado exactamente o mismo fallo. Xa se dixo aquí tamén, é dicir, no caso de Xinzo, eu non pretendía centrarme exclusivamente no caso de Xinzo, pero, bueno, xa que parece ser que parte do debate vai por aí, pois tamén o teño que dicir, o que os veciños e veciñas de Xinzo asistimos no xuicio, na fase oral do xuicio que se desenvolveu fai uns meses, é un auténtico esperpento e unha auténtica tomadura de pelo cando se nos dice que naide lía nada. A propia xuicia tuvo que dicirlle, pero que no Concello de Xinzo naide lé ningún papel que firma. E isto era o que tiñamos en riba da mesa, o cual tamén lle digo que esta era unha segunda fase, porque primeiro viñeron as condenas por o contencioso administrativo que deron lugar a isto. Despois, nós non temos desde logo ninguna impaciencia, desde logo do que menos se nos pode acusar, no caso que coñezo perfectamente, como lle digo, que é o do alcalde de Xinzo, é de impaciencia, é de saltarnos ningún tipo de ritmo, porque fomos absolutamente respetuosos ca súa presunción de inocencia, hasta que xa esa presunción de inocencia xa deixou de ser tal, respetando que todavía a sentencia non sexa firme e ya diga unha instancia a que recurrir. Pero ahora xa, o da presunción de inocencia xa temos que poñer, entre comillas, ya aparcado a un lado, cando xa temos sentencias dun tribunal contencioso administrativo e unha sentencia dun tribunal penal. Entonces, respecto ás decisións totalmente, a presunción de inocencia hasta o último minuto e respecto aos tempos, exactamente o mismo. O alcalde leva 6 ou 6 anos e pico nas súas funcións da alcaldía desde o inicio deste proceso, e nós en todo este tempo pedimoslle responsabilidades cando houbo que pedirlas, cando se houbo sentencias para pedirlle responsabilidades. E iso lévanos a outra das cousas que quería deixar claras, que precisamente o compromiso de regeneración ca vida política, de regeneración ca vida política, ven por aí.
que o alcalde de Xinzo se vaya hoxe, cando xa non lle queda outro remedio en aplicación estrita do que di a lei, despois farei un repaso para que nos quede a todos claro, pois non ten absolutamente ningún mérito, nin é, desde logo, pois exemplarizante para os nosos cidadáns, para os veciños e veciñas de Xinzo. Non se vai por motivos personales, vaise porque hai unha sentencia que, inda que non se afirme, o obliga a irse. Tuvo 6 anos para irse de propia vontade e por esos motivos personales que ahora aduce. Tamén defender o que nos solicitamos, neste caso no segundo punto, nos pensamos que non se invade ninguna competencia municipal e que vostede tamén nos veña dicindo que consideraría que sería unha competencia impropia cando esta casa está chea de competencias impropias por todo o lado e asume cantidade de competencias que non son súas e que deberían pertenecer a outras administracións, pois permítame que lle diga pois que me dá, pois non sei, non o vou a decir. Nos o que queremos, o que pretendíamos con esta moción era que quedara perfectamente claro para cualquier alcalde que estuvera nunha situación parecida, temos dous que xa están nesta situación, pero para cualquier caso que se poidera dar no futuro, que agardemos que non sea ningún, tamén yo digo, cual sería ou cual son as consecuencias e cual é o modo que se debe actuar. E nós entendemos, se volvo a repetir, que a lei é clara. Teño aquí os artigos, xa os leín, pero teño que insistir niles, da Lei Orgánica 5/1985 do réximen electoral xeral, que dice, artículo 6, volvo a repetir, son inelexibles os condenados por sentencia firme a pena privativa de liberdade no período que dure a pena. Os condenados por sentencia, aínda que non sexa firme, por delitos de rebelión, terrorismo, contra a administración pública ou contra as institucións do Estado cando a mesma estableza a pena de inhabilitación para o exercicio do dereito de sufraxio pasivo ou a inhabilitación absoluta ou especial ou suspensión de emprego ou cargo público nos termos previstos na legislación penal. Artigo 177. Son inelexibles para o cargo de alcalde ou concelleiro que eles incurran en algún dos supostos previstos no artigo 6 desta lei que lles acabo de referir. Artigo 178. Cando se produzca unha situación de incompatibilidade, os afectados deberán optar entre a renuncia, a condición de concelleiro ou o abandono da situación. Eu creo que máis claro, imposible. E repito, nós pedimos ese informe no punto 2 porque pensamos que os alcaldes que estén nesta situación pois poden levar a unha total situación de inseguridade xurídica aos seus concellos porque se lles podería reclamar ou podería reclamárselle que foran declarados nulos pois todos os acordos e todas as determinacións que tomen a partir de estar condenados. Por iso pensamos que é totalmente pertinente ese informe por parte dos servicios xurídicos desta Diputación para que desde todos os concellos, igual que se lles informa de outras cousas, se lles informe destas e o teñan claro. De momento, nesta intervención nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, como dixo na miña primeira intervención, a lei está para cumplirse, eso desde logo. O que non somos nós quen de decir si esas conductas deses alcaldes entran nos supostos da lei que leu o portavoz do BNG. Para iso, esas interpretacións teñen as que facer noutras instancias, en outros foros. Quen ten que ser é o Poder Xudicial, para iso existe a división de poderes do señor Montesquieu. Nós, como dixen na nosa primeira intervención, inda que pensamos que deberían dimitir a nivel persoal, sobre todo porque tamén, como xa había apuntado eu, xa non procede falar de presunción de inocencia desde o momento en que hai unha sentencia firme, pero unha cousa é que a nivel persoal pensemos que deban dimitir e outra cousa é que a lei o exixa. Se o exige, son outros os que teñen que facer cumprir a lei. Xa falei da Fiscalía e falei dos outros poderes. Ou, se teñen estatutos internos nos propios partidos, os que tamén fixo referencia ao señor Plácido, que dice que o Partido Popular nos seus estatutos internos exige a baixa temporal dos seus cargos, pois entonces exíjanlo vostedes, lóxicamente. Ou, en todo caso, incluso a propia corporación municipal, antes que a corporación provincial, pois debe exixirlle
Pois en termos políticos, claro, porque se a lei lle permite a persoa seguir exercendo a súa función hasta que a sentencia sea firme, aquí paz e despois gloria, como suele dicirse, que decir, si a decisión personal última sería del. Eso sí, a nivel político lle pasaría a factura nas eleccións como lle estuvera que pasar. En cuanto ao informe xurídico, como dixen na miña primeira intervención, nós pensamos que unha cousa é que a Diputación faga de vez en cuando ou tome decisións en ámbitos que non lle competen, e iso temos denunciado en democracia outra cousa moitas veces, e outra cousa é que un funcionario público, un interventor ou un asesor xurídico asuma competencias que non lle corresponden. Aí xa entraríamos dentro mellor do terreo da prevaricación ou da ilegalidade, como tamén xa dixo o señor Plácido. Non lle podemos exixir ou pedirlle a un asesor xurídico que informe acerca da legalidade ou ilegalidade de toda clase de cousas ao marxen de que formen parte, digamos, das competencias da propia Diputación, non? Entonces, bueno, resumindo, nós pensamos a nivel persoal e como partido que deben dimitir desde o momento que hai unha sentencia firme, pero en todo caso deixamos a cuestión en maus por un lado da lei, se a lei o pide, pois xa non lle queda máis remedio, ou dos estatutos dos propios partidos, das propias normas internas que teñan. Por eso, porque non pensamos que non sea o noso cometido formalmente decidir ao respecto, pois ímonos a absteñer. Gracias. Grupo Socialista. Gracias, presidente. Vou a respostar ao señor portavoz do Partido Popular, señor Plácido, cando menta vostede a Zapatero. Será que foi un bo presidente, porque no fondo saben vostedes que foi un bo presidente incluso para moitísimos alcaldes do Partido Popular. E voulle dicir por qué, deixeme terminar. Con respecto ás pensións, que lle digo que están reclamando os pensionistas na rúa, mire, doulle só un dato, subían máis as pensións nun ano con Zapatero que as que leva subido en todos os anos de goberno do Partido Popular. Vostedes, que saben que agora España parece que crece al 3%, resulta que lle seguimos aplicando unha subida do 0,25 aos pensionistas. Esa é a realidade palmaria, ya que non se pode ocultar porque xa a xente maior non é parva. A xente maior tenlle moita carreira na vida para salir á rúa a reclamar o que lle corresponde. Eso por un lado. Polo que respecta a dependencia, bueno, vostedes saben moi ben que é unha lei que dá dereitos, que ten que ir acompañada de orzamentos, e que foron vostedes os que fixeron, que a chegada ao poder de Mariano Rajoy no ano 2011, que desmantelaron esa lei, e donde hoxe moitos dependentes tardan 2 anos en ser valorados. E o digo con coñecemento de causa, por desgracia. Con coñecemento de causa. Igual que coñezo recortes que hai na sanidade pública e na educación pública, tamén por desgracia. Ojalá non os coñecera. Mire, con respecto á sentencia, que vostede dice que hai moitos alcaldes que aquí tamén sentados estuveron en xuicios que despois foron absoltos, non só lle pasa ao Partido Popular, tamén lle pasa a xente que desempeña cargos públicos no BNG e no PSOE. Polo tanto, non son vostedes os únicos perxudicados. E tamén yo digo con coñecemento de causa, porque o diputado e alcalde de Baltar estuvo nun proceso onde a fiscal fixo un alegato demoledor e foi absolto para o seu beneficio. Foi absolto. Pero mire, voulle dicir outra cousa. Vostedes teñen un código tan elástico como o chicle. É tan elástico o código do Partido Popular como o chicle. Soy alcalde del Partido Popular e cando teño que sentarme diante dun xuiz, entonces me doy de baja e dejo de militar. Mire que fácil. Entende? Eso é facilísimo. Ese é o código ético e estético que vostedes practican. Hai outros que temos un código ético donde cando se abre xuicio oral, esa persoa marcha para a súa casa e deféndese persoalmente con todos os dereitos que lle correspondan en dereito. Por suposto que sí, pero dende a súa casa. Que era o que lle pedíamos ao alcalde de Xinzo cando xa fai tempo, Ramiro, nun pleno extraordinario, cando empezaba xa o xuicio oral, lle pedíamos que dimitira. E non o fixo. E non o fixo amparado por vostedes e amparado por os concelleiros do Partido Popular, que algunha está sentada nesa bancada de enfrente, que votan con eles, que votan con el e que refrendan os actos de un alcalde que está
procesado. Alcalde, non, vamos a referirse a partir de agora como ese alcalde. Pero mire, é o segundo alcalde de Xinzo que dimite por orden judicial, o segundo. E isto é xa unha vergonza. Non para eles, o millor, nin para o seu partido, pero para min sí, como veciña de Xinzo, e como representante de moitos que me votaron, e dos que non tamén, porque lle aseguro, señor Plácido e señor Baltar, que hai moitísimos veciños de Xinzo, votantes do Partido Popular, que se avergonzan de tales feitos. Se avergonzan. Este alcalde, como o seu predecesor, sonlle do mesmo partido, o PP, que os mantén no cargo hasta o último minuto. E que lle deu folgos típicos do PP. Luís aguanta, sé fuerte, dixit Mariano Rajoy. Este alcalde que acaba de renunciar non fixo máis que o que ditan as leis por ser un alcalde condenado con sentencia definitiva, un dato e unha realidade palmaria que non se pode agochar. O resto dos concelleiros do PP estánlle deslegitimados para ocupar cargo público, por mostrar ese apoio público e por participar de decisións de un alcalde que xa está fora da militancia do PP, como vostedes tanto pregonan. Almorzamos, xantamos e ceamos corrupción de menú habitual en todos os medios de comunicación. Non podemos adormecer a sociedade como se a corrupción fose algo natural e cotián, como algo que vai no ADN dos políticos, intrínseco á vida política. Non é certo, señor Plácido, non é certo. Hai xente honesta, como servidores públicos, moitos, e seguros que sentados nestas bancadas tamén. Os veciños de Xinzo non merecen ter gobernantes baixo sospeita de estar cometendo ilegalidades. Mire, os veciños de Xinzo merecen un equipo de goberno solvente, honesto, que goberne para todos e todas, sin mirar a cor política de ninguén, sobre todo de ninguén do que vote en cada momento. Porque lle digo unha cousa, ven que se gaban nos discursos de investidura de que van a gobernar para todos, e despois xa sabe o que fan, contratar a dedo e sin ningún principio constitucional, que é por o que se condena a este alcalde. O alcalde de Xinzo dimite e se vai para a súa casa, chegou da man de outro inhabilitado no seu día e seguiu cas mesmas prácticas. Xa sei que non lle gusta que yo recorde, pero é o mellor que saben facer. Xa vai sendo hora de que o pobo de Xinzo deposita a súa confianza nun alcalde ou nunha alcaldesa serios e solventes. O vindeiro ano, cando toque, que sexan cautos, que teñan memoria, para daquelas elexir ben a que tipo de goberno queren para o seu pobo. Mire, porque voulle dicir unha cousa, en ningún sitio, señores do PP, está escrito que Xinzo teña que ser portada dos xornais por este tipo de cousas. En ningún sitio está escrito que isto sea unha profecía que se vai a cumplir. Polo tanto, nós vamos a apoiar a moción do BNG. E con respecto aos informes, eu penso que esta casa ben pode emitir o informe. E como ben dizo o portavoz do Partido Popular, o señor Plácido, a autonomía municipal sí. Este grupo socialista xa pediu un informe da secretaria municipal de Xinzo. Pero mire que, por desgracia, como este alcalde de momento non foi notificado personalmente, parece ser que pola folga dos funcionarios de xustiza, que tamén algo estarán a reclamar o goberno do señor Feijóo, ainda non foi notificado persoalmente. Polo tanto, xa digo, reiteramos o noso apoio á moción e alegrámonos de que o alcalde por fin tome unha decisión acertada. Xa tuvo que tomala antes. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Señora Lama, ben hoxe con ganas de falar de moitas cousas. E casi lle noto gusto de falar de outras que non nos ocupan. De todas maneiras, eu, como suelo ser respetuoso ca orde do día, señor Rodríguez Suárez, eu veño aquí non para revisar as causas do ex-alcalde de Xinzo nin do señor alcalde da Merca, para nada. Eu estou aquí, para nome do meu grupo, falar do punto que nos trae aquí e, desde o punto de vista político, non de outro. En todo caso, me van a permitir un desliz por a miña profesión e logo lles falarei algo a nivel xurista, aunque no ámbito político. Pero digo por si acaso se me confunde. E, señora Lama, home, por o que vexo cuestiona vostede esta sentencia do señor alcalde de Baltar. Eu sei que lles doeu moito,
pero doeulles moito, pero está absolto, está aí. Entón, as sentencias hai que acatalas, gusten ou non gusten, por o que se ve, parece que lles gusta a do ex-alcalde de Xinzo, pero non lles gusta a do alcalde de Baltar. Pois as dúas, señora Lama, as dúas. E avergonzarnos de que? Absolutamente de nada. Que é unha vergonza e que os ciudadanos, non sei, eu recordolle que don Isaac Vila, do que me precio de ser amigo persoal, don Isaac Vila foi inhabilitado, volveuse a presentar e ganou por maioría absoluta. E usted era adversaria del. Por algo sería, salvo que os veciños de Xinzo sean todos tontos, porque ás veces cando non lles votan a vostedes son tontos, e cando nos votan a nós son tontos. Sí, parece a imagen que queren dar vostedes, porque logo dicen que as maiorías non o dicen todo, non? Pois os votos falan. E dentro dun ano, un pouquiño máis, volverán a falar. E logo, parece ser que hai unha sentencia non firme aínda, do señor ex-alcalde de Xinzo. Esa é unha sentencia judicial, pero vostede xa ditou aí que outra. Deslegitimou a todos os demais compañeiros, a todos, includo a miña compañera que está aquí detrás, a amiga Monse, toma nota. Non valen para nada, todos fuera, pasen vostedes a gobernar, pero esperen un pouco. Paciencia, como lle dixen antes. E dito isto, señora Lama e señor Rodríguez Suárez, o posicionamento dos grupos está suficientemente claro, por o que vexo, non? Pero, se me permiten, vou afondar un pouquiño máis, e xa digo, ese pequeno desliz, permítame, desde o punto de vista xurídico, porque creo que é importante aclaralo para todos, non? Miren vostedes, trátase, efectivamente, o que nos propoñen vostedes, de asuntos que afectan aos concellos respectivos, non a esta Deputación, e que deben ser resoltos en sede municipal por os propios concellos, a través dos seus órganos políticos democráticamente elixidos. A Deputación Provincial, téñano claro, non está para facer política dos concellos, nin para ser o seu titor. Os concellos, a igual que os cidadáns que os elixen, son maiores de idade e teñen plena autonomía política para tomar as súas propias decisións. E a autonomía política municipal non é outra cousa que o cumprimento do principio democrático de autogoberno dunha colectividade. A Deputación, simplemente, e quede claro, non pinta nada neste asunto, nada. E non lle corresponde meterse a pedir dimisións, como ben dixo o señor Ojea, de alcaldes, destes dous alcaldes en concreto. Para nada esa debe ser a súa misión. Algo que poden facer, eso sí, xa o dixen anteriormente, se o consideran oportuno os cidadáns e os concelleiros de cada concello. Para iso están. Nese senso, nós rexeitamos rotundamente a lógica intervencionista e paternalista desta moción, que o único que busca é armar barullo mediático de comunicación con este tema e outros similares. Barullo mediático, a ver se pescamos algo, como suelo dicir eu, señor Rodríguez Suárez. E con respecto ao punto 2 da moción, inscríbese precisamente nesa lógica paternalista e intervencionista onde se pide nada menos que un informe da asesoría xurídica da Deputación sobre a legalidade dos actos destes alcaldes no tempo posterior á súa condea. A marxe de que entendemos que nestes casos os alcaldes o son, e o digo claramente, o son no tempo posterior á súa condena e o son ata que non dimitan e, polo tanto, os seus actos, se presumen válidos e producen os efectos previstos no ordenamento, como ben di a legislación de procedimento administrativo común. A emisión dese informe para nada corresponde á asesoría xurídica desta Deputación, senón en todo caso, como xa dixen os secretarios dos propios concellos, e a legislación de réxime local contempla precisamente mecanismos para que mesmo os concelleiros da oposición poidan solicitar e obter esos informes. Recórdolles, señor Rodríguez Suárez e señora Lama, que a asesoría xurídica da Deputación só pode, e digo, só pode, emitir informe cando así o soliciten os concellos interesados, tal como sinala o artigo 2 da ordenanza que regula a asistencia aos municipios, que data, como vostedes recordarán, do ano 2008, e que establece que o servicio de asistencia a municipios, e isto inclúe a asistencia xurídica, se basea, entre outros, no principio de petición municipal, que implica
como di textualmente a ordenanza, e o leo para que quede claro e para sempre, que a intervención da Administración provincial nunca se producirá de oficio, debendo ser solicitada por o goberno, insisto, polo goberno local interesado. En resumo, o que se pide neste punto 2 da moción, xa o dixen antes, é ilegal, e para min está claro, porque vai contra a ordenanza provincial, como acabo de decir. Os servizos xurídicos da Deputación están para facer dúas cousas: unha, asesorar a propia Deputación, como é lóxico; en segundo lugar, asesorar os concellos, pero neste último caso, únicamente cando así o pidan os gobernos municipales interesados. Quede claro, repito. Polo tanto, señoras e señores do BNG e do Grupo Socialista, pequenos datos, e sin ánimo de que nadie o tome a nivel personal. Hai deputados provinciais con familiares na cadea, diputados provinciais investigados, e responsables provinciais e autonómicos de partidos da oposición con xuicios orais abertos, e incluso condenados, algúns mentras, ou algunha, mentras era membro da mesa do Parlamento por agresión a un cargo público. Estou seguro que o recordan. Donde estaban vostedes daquela? Outro que chegou á vicepresidencia da Xunta, sin máis detalles. Outros que ocuparon algún concello entrando pola balcón. Estou seguro que recordan todo isto moi ben, pero ás veces falan os menos indicados. A certos compañeiros do bipartito da cidade absolvéronos recentemente no tema de asistencias técnicas, señora Lama. Vostedes tamén andaban por ali. Condenaron a outros, por certo. Que pasou aí? Presunción de inocencia? Pois claro que sí. Merecen respeto? Claro que sí. E para nós, sempre e rotundamente. E remato xa, repetindo unha vez máis que a dimisión, e así o dixo tamén o noso presidente, porque o grupo, témolo claro, todos unánimemente, a dimisión é unha cuestión persoal. Non confundan dimisión con cese, o touciño ca velocidade, os desexos radicais e partidistas coa racionalidade da aplicación da lei. Polo tanto, señor Rodríguez Suárez, señora Lama, de ningún xeito podemos votar a favor das dúas propostas que nos presentan na moción. Nada máis, tan só aconsellarlles, e permítame que o faga así, non lles vería mal algo de paciencia nestes asuntos e, sobre todo, máximo respeto, e digo máximo respeto aos tempos judiciais. Moitas gracias. Breve turno de peche, ten a palabra o BNG. Sí, moi breve. Esta práctica que fai o señor portavoz do Partido Popular de deixar cair cousas sin poñer nombres, sin concretar, repartindo sospeitas por todos os lados, desde logo, mire, vou dicir unha cousa, leccións de ética política por parte dun grupo como o de vostedes que está, públicamente recoñecido como o partido máis corrupto de Europa, é cuestión de acudir simplemente aos números de encausados, imputados, etc. Desde logo, leccións ningunhas. Eu xa o dixen antes, é moi realmente o compromiso ese que vostedes tamén se gaban, claro, porque por gabarse tampouco costa nada, dese compromiso de rexeneración da vida política, pois demóstrase precisamente en casos como este. Cando un se vai para a súa casa, como explicou moi ben a compañeira Elvira, cando está arrancando un proceso judicial no que hai sospeitas a respecto da súa conducta e se defende desde a casa e deixa paso a algún compañeiro para que desempeñe ese cargo público, eso é compromiso ca rexeneración da vida política. Eso é compromiso e eso é dar exemplo aos cidadáns do que se debe actuar e como se debe actuar nestes casos. Independentemente de que despois te defendas desde a tua casa, como moi ben ela dixo, e ao final o mellor podes chegar incluso a ser absolto. Pero o feito de que un alcalde, como que estamos falando, o alcalde do meu concello, que eu non quería, xa o dixen antes, non quería centrarme exclusivamente, pero como é o caso que mellor coñezo, pois se fixo tanta referencia ao mesmo, pois non me queda outro remedio que insistir nil.
un alcalde como o do noso Concello se vaya para casa 6 ou 7 anos despois de arrancar todo este procedimento, cando xa ten unha condena dun tribunal contencioso administrativo e unha condena non firme, pero unha condena dun tribunal penal, desde logo non é nin exemplarizante, nin é compromiso ningún de regeneración, e desde logo que o partido no que milita ou polo que se presentou ás eleccións ou porque chegou ao cargo non lle exixe esa responsabilidade desde o minuto 1 e se escude, como xa se dixo, no de que aquí pasan vostedes do ser abrazarse e comerse a beixos ou xa non milita no partido, despois rematan por ese señor do que me está falando, porque esa é a folla de ruta habitual e é por onde acaban ustedes. E mañá seguramente cando lle pregunten por o señor alcalde de Xinzo dirán vostedes que ese señor do que me está falando xa non é do Partido Popular nin é alcalde. E iso non é forma de tratar estes casos, non é forma insisto, de demostrar ese compromiso ca regeneración da vida política, e desde logo pois lamentamos moi profundamente que vostedes non apoyen esta moción, porque volvo a insistir, nós o único que estamos pedindo é que se aplique a lei. Naide me dixo, naide me rebatiu que as consecuencias que se quitan da unha simple e literal lectura dos artigos 6, 177 e 178 da Lei Orgánica do Réxime Electoral non leve consecuencias como as que nós pedimos. Nós pedimos, sencillamente, que se aplicara a lei. Se este pleno non ten competencias para pedir que se aplique a lei, non sei para que ten competencias. É o mismo para a emisión do informe. Se este pleno non ten competencias para a un funcionario desta casa que emita un informe pois sobre as consecuencias dunha situación que poida levar aparelladas na que ahora mismo hai 2 alcaldes ou hai un alcalde, e que no futuro podería haber máis, quer dizer, que non quede claro para todos os alcaldes da provincia, para todas as corporacións, cual é a folla a seguir e a ruta a seguir e as responsabilidades que se poden exixir a un alcalde nesta situación. Desde logo, a verdade é que nós non o entendemos. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, hai unha petición de intervención por alusións. Señor José Antonio Feijóo, ten a palabra. Sí, bon día. Bo día a todos os diputados, diputadas, compañeiros, público, medios. Ben, serei breve porque non quero ser o protagonista. Non o quixen ser xa antes, cando debía habelo sido, para recuperar un pouco unha imaxe que de forma injusta pois se deteriorou, e sobre todo uns custes familiares que vostedes deben ser conscientes que existen. É triste cando salen nos medios por cousas como as que a min se me acusou, e tamén é triste casi escoitar o que se está a decir de un alcalde que cometeu irregularidades administrativas e que eu penso que pode levantar a cabeza orgulloso no sentido de que non se lle está xulgando por haber roubado nin feito uns delitos impresionantes. Aquí é gravísimo porque resulta que estuvo 20 días sin dimitir. Antonio ten o máis importante, e penso que é o reconocimiento dos veciños e dos seus compañeros de Xinzo e o meu propio porque o coñezo. Ben, pero centrándome no meu, é triste, como dixen, haber soportado eu e a miña familia unhas acusacións absolutamente injustas como quedaron demostradas. Alguén aquí dicía que a fiscal mencionaba algo negativo sobre o meu comportamento. Hombre, sería imposible que non houbera algunha mención específica que o comportamento non foi correcto. Pero quero dicir que o que mencionaba era que eu invitei de forma pouco elegante a alguén a que fora comigo nas listas, a que participara comigo en política. E resulta que eso, un grupo ademais a nivel nacional, un grupo que ten que garantir e debía garantir as institucións e o noso Estado de Dereito, como foi o Partido Socialista, e non quero meter a todos, porque sei que hai xente moi responsable, un partido responsable, pero algunhas persoas, algunha aquí presente, pois foi a decir non sei o que, porque comportamento
O meu delictivo quedou demostrado que non. A miña acusación máis grande é de unha persona que dice que fun a amenazar a súa casa e unha persona que había un montón de testigos que dice que me recibiu cos brazos abertos e por de diante de 5 personas que estaban ali me invitou a pasar e me despediu na porta con un abrazo. Iso quedou demostrado e iso non o leu a diputada que falou agora fai un momento. Pero bueno, miren, eu me considero pagado. Teño que aquí referirme á prensa que é totalmente injusto que despois de haber saído 40 veces na prensa me despachen con uns renglonciños así dicindo desde que fun absolto. É moi triste esa circunstancia. Pero tamén os invito, e a ver se remato xa, a que non revolvamos nunha basura que é a do desprestigio, considerando case a clase política como delincuente. Non estamos facendo nada positivo por o colectivo, estamos destruindo o colectivo. A credibilidade general da xente do pueblo sobre a política baixou de unha forma alarmante. Alguén non ten corrupción nas súas filas, ten menos corrupción, e pregúntase o porqué seguramente. Porque claro, se o Partido Popular está en 10 concellos e o Bloque, por exemplo, nun, o lógico é que tiña o 10% máis, ou 50% máis ou 60% máis. Mire, simplemente quero acabar dicíndolle unha cousa. Remate, señor Feijóo. Estou rematando dicindo de que eu lles pido a vostedes, eu lles pediría, por favor, solo 15 segundos máis, porque eu creo que non o utilicei en todos estes anos para falar deste tema. Recoñecerán que eu o pasei moi mal e a miña familia tamén, e que creo que hai outras familias e outros señores que están no mesmo carro. Non revolvamos, por favor, na basura, non nos desprestixemos porque non estamos... E despois, deixemos que xulgue quen ten que xulgar, que son os veciños os que nos conocen. Eu, daquel momento, os veciños dixeron que iso era mentira, que pagaban os costes inadecuados, e o que fixeron foi darnos un concejal máis na seguinte, naquela legislatura, e na seguinte, donde non hai nin tipo de acusación. Remate xa, por favor. Señor Ignacio, eu lle pediría, por favor, remate, por que favor. me escoito como me escoito a vostede. Remate, señor Feijóo. Remato inmediatamente dicíndolles que quen xulga o pueblo xulgará o senxinzo, está os xulgando en Baltar donde sin ninguna mala arte estuveron a punto de desaparecer. Nada, moitas gracias e bon día. Moi ben. Vamos a someter a votación a moción do BNG. Votos a favor da mesma. Votos a favor da moción do Bloque. A favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 7º, que é a moción do Grupo Socialista sobre a posta en marcha dun programa para a implementación das novas exixencias legais en materia de protección de datos de carácter persoal nas entidades locais. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, pasemos dos delictos ás penas, ás penalidades. A moción que se trae aquí... Vou esperar un momento que amaine o temporal. Digo que a moción que traemos hoxe aquí, unha delas, neste caso, trata sobre algo que lle pedimos a esta Diputación, que entendemos que é competencia dela. E a moción reza así, dou lectura da mesma. A próxima entrada en vigor da nova Lei Orgánica de Protección de Datos de Carácter Personal, que actualmente se atopa en tramitación nas Cortes Xerais e que xa foi publicada no Boletín Oficial das Cortes, vai supor a derogación da anterior Lei de Protección de Datos do ano 99. A nova norma o que pretende adaptar e complementar o noso marco legal o Regulamento 2016/679 do Parlamento Europeo e do Consello do 27 de abril de 2016, relativo á protección das persoas e á regulación sobre a circulación dos seus datos. Esta normativa comunitaria, que ao tratarse dun regulamento é de aplicación directa, será aplicable a partir do 21 de maio de 2018, é dicir, dentro de apenas 2 meses. A súa aplicación vai supor importantes novidades con especial incidencia no ámbito local, polo que vai ser necesario que as entidades locais da provincia de Ourense
adopten as medidas necesarias para acomodar a súa actividade administrativa á normativa europea. Entre esas novas exixencias destacan a importancia de novos direitos que os cidadáns poderán exercer respecto dos seus datos de carácter persoal, especialmente protegidos, como o direito á portabilidade, o direito ao esquecemento ou o direito á limitación do tratamento. Tres posibilidades que se engaden ás xa existentes nos chamados direitos ARCO: acceso, rectificación, cancelación e oposición. Pero tamén se debe proceder a unha adaptación de formularios e trámites, documentos, correos electrónicos, etc. no procedimento. Deberase de ter en conta que a partir de agora o consentimento do afectado terá que ser verificable e deberá de ser recollido de forma expresa e inequívoca. Igualmente introdúcense outras novidades importantes no modelo organizativo, adquirindo unha gran relevancia dúas figuras das que actualmente carecen as entidades locais que tratan grandes cantidades de datos protegidos, a saber, un responsable e encargado do tratamento e un delegado de protección de datos. A supresión dos tradicionais ficheiros de tratamentos de datos e a implantación dun novo rexistro das actividades de tratamento tamén forman parte desa nova regulación. A obriga de comunicar determinadas violacións de protección de datos, así como a avaliación do impacto dos trámites con datos persoais, cando sexa probable que comporte un risco para os dereitos e as liberdades das persoas, son outras das medidas destacadas e de calado desta normativa europea. As novidades que introduce esta regulación e a súa transposición á legislación española son amplas e numerosas, como xa dixen, debido a que os servicios prestados polas entidades locais da provincia afectan a datos tan sensibles como pode ser o padrón municipal, servicios sociais, xestión tributaria, xestión de persoal municipal, dereito de acceso á información pública ou documentación, mesmamente sobre denuncias da Policía Local e outros servicios municipais. Eu non sei se me escoitan, como escoito algo de barullo, se escoitan. Non debemos esquecer que a nova norma debería proporcionar a máxima seguridade xurídica posible aos cidadáns no tratamento da súa información sensible e o papel dos concellos na consecución deste obxectivo é nuclear. A maior parte dos concellos desta provincia, administracións pequenas e con escaso persoal, que en moitos casos teñen competencias delegadas nesta casa ou servicios mancomunados, carecen de técnicos e persoal axeitado para levaren a cabo estas medidas. E é por iso, polo que dende este grupo provincial consideramos fundamental que esta Diputación, como Concello de Concellos e como Goberno provincial, tome cartas no asunto e auxilie sen demora as entidades locais da provincia nesta complexa tarefa de formación tanto do persoal como a de execución de cambios administrativos que pola premura do tempo, 28 de maio está preto, xa debería de estar en marcha. Por todo isto, facemos as seguintes propostas de acordo. A primeira é que a Diputación Provincial elabore de forma urxente, xustificada a urxencia, como se dixen antes, un programa de cooperación no que se defina un sistema, vale a redundancia, de cooperación e de prestación de servicios ao que os concellos da provincia se poidan acoller e que determine en que condicións e que servicios de cooperación se lle prestarán ás entidades locais de Ourense para a activación efectiva dos obrigados cambios en materia de protección de datos de carácter persoal. E o segundo, que vai ligado co anterior, é que esta Diputación Provincial, unha vez implementados os obrigados cambios en materia de protección de datos de carácter persoal a través deste programa de cooperación, realice unha auditoría para determinar que as entidades locais de Ourense se adaptaron correctamente á nova regulación europea e, polo tanto, están a cumprir efectivamente coa legislación vixente. Moitas gracias. Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Antes de ir ao punto 7 da orden do día, gustaríame, máis que nada para que non se perda o contexto, facerlle unha solicitude formal ao secretario da Diputación para que nos faga chegar unha certificación das palabras literais do señor portavoz do Grupo Popular referidas ao vicepresidente Anxo Quintana.
Indo á moción, dicir que estamos ante unha moción que deixa pouca marxe á discusión, pois a norma é a norma e desde logo hai que cumplila. O Reglamento Xeral de Protección de Datos que foi publicado en maio de 2016 entrando en vigor nese mesmo mes será de aplicación a partir do 25 de maio de 2018, polo que todas as modificacións no tratamento de datos que deban realizarse terán que estar preparadas para esa data. As administracións locais, ao igual que o resto das administracións públicas, son responsables e encargadas de tratamentos de datos personais no desenrolo de moitas das súas actividades. Neste marco, o Regulamento Xeral de Protección de Datos terá un forte impacto e requerirá un gran esforzo de adaptación ao novo marco legal por parte de todos. En todo caso, poremos un par de cuestións por riba da mesa para o debate. A parte resolutiva da moción fala de dous temas. Necesidade de elaborar un convenio marco cos concellos de forma urxente, toda vez que o 25 de maio, como decimos, ou como digo, esta norma será de obrigado cumprimento, e outra de facer unha auditoría para determinar se se está a producir unha adaptación correcta e ao tempo cumprir efectivamente coa lei. Con respecto a esta segunda cuestión, convén lembrar que no ano 2008, por parte desta Diputación, cofinanciáronse auditorías básicas aos concellos da provincia. Outra cousa é cal foi o resultado das mesmas, o cal descoñecemos. Esta auditoría ten que dicirnos cal é a foto fixa que existe nos concellos e se estes están preparados para asumir os retos que veñen. Non sei se non o di a moción porque debemos entendelo inserido dentro do primeiro punto ou simplemente porque o propoñente non o considerou, que a lei establece dentro das medidas de seguridade unha figura importante que é a do delegado de protección de datos. Esta é unha figura imprescindible no novo marco normativo e a cuestión é se os concellos van poder ter un delegado, cousa que entendemos pouco probable, ou vai ter que ser a propia Diputación a que poña esta figura ao seu dispor dentro deste convenio marco do que se está a falar. Tamén sería bo despexar algunha outra dúbida. Cal e como vai ser a colaboración que se vai prestar aos concellos? Vaise facer desde a propia Diputación contando cos seus propios recursos ou vaise facer a través de algunha empresa externa? En todo caso, nós xa anunciamos que vamos a votar favorablemente a moción do Grupo Socialista. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, xa se falou na moción anterior de que a lei está para cumplirse e que se ten que cumplir, a lei temos que cumplir todos, pero os poderes públicos, ademais de cumplir a lei, teñen a obriga de facela cumplir no ámbito das súas competencias e do seu poder, non? Entón, bueno, nese contexto de que debemos facer o posible por facer cumplir, a parte de cumplir a lei, de facela cumplir no que poidamos, pois sinceramente vamos a votar a favor da proposta do Partido Socialista. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Señor Presidente, como lle doe en algunhas cousas señor Rodríguez Suárez e quen lle dá órdenes, pero bueno, hai que ser obedientes ás veces. Pois bueno, non acabará aí a cousa. Se o que pretenden é iso, falaremos de máis cousas. Non se preocupe vostede que aquí, como dicen por aí, munición hai para todos, non hai problema. E con moita brevidade é o que nos ocupa. Anunciolles que votaremos a favor da proposta porque xa levamos tempo traballando nela e prova delo, e eu vou a recordar, señor Fraga Cibeira, no pasado pleno do Estado da Provincia aprobamos unha proposta de resolución presentada por vostede precisamente, a número 10, donde literalmente decía a elaboración dun convenio marco de colaboración cos concellos da provincia que en consonancia coa previsión de elaboración dun plan provincial sobre este eido asistan aos municipios na aplicación do regulamento do Parlamento Europeo e do Consello de 27 de abril de 2016 e continúa a súa redacción. Pero antes deso, no mes de outubro, a unha pregunta do compañeiro diputado do seu grupo, señor Bautista Carballo, sobre este tema, o señor presidente lle contestou por escrito no seguinte sentido: en relación cos pasos que vai a dar esta Deputación para garantir a aplicación do regulamento, non o cito máis, para acabar pronto, indicarlle que se está a avanzar en dúas liñas de actuación consistentes na previsión de realización dunha auditoría que reflectiría a situación actual para logo desenvolver as liñas marcadas para a súa adaptación e así mesmo a elaboración dun plan provincial. Pois ben, a raíz de todo isto e cumplindo os acordos que adoptamos aquí, pois anunciolles que
dentro da nosa filosofía de actuación, na que a cooperación cos concellos é a nosa principal seña de identidade, pois, polo tanto, como digo, anunciolles que no pleno do próximo mes de abril presentaremos unha iniciativa neste sentido, que será un plan provincial de cooperación o que podrán acollerse os concellos que así o determinen. E por que non o fixemos antes? Pois simplemente porque o plan necesita unha dotación económica, como é evidente, e esta dotación vai vencellada a unha modificación de créditos, e esa modificación non era posible ata que se coñecera o remanente líquido de tesorería para gastos xerais do ano 2017, resultado que coñecemos o pasado 1 de marzo. Por certo, un remanente unha vez máis histórico, o que fala, e o repito outra vez, dunha modélica xestión económica desta Deputación. Polo tanto, a partir do pleno de abril, e o anunciamos solemnemente ou formalmente, os concellos que queiran adherirse a ese plan que presentaremos, pois poden ir facendo as previsións correspondientes para estar, como digo eu, preparados para finales de maio que entre en vigor o regulamento ao que nos referimos. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Con brevidade, porque a orde do día é extensa e porque xa se anunciou por parte dos grupos políticos o voto a favor, cousa que eu lles agradezo. Dicir que isto entra dentro de algo que entendemos que é unha competencia básica desta institución, das diputacións en xeral, que é o de auxiliar e cooperar cos concellos, sobre todo nunha provincia como a nosa, con a maior parte dos concellos, salvo un, todos salvo un, teñen menos de 20.000 habitantes e, polo tanto, dificultades para implementar e levar a cabo as novas exixencias desta normativa de orixe comunitaria, pero xa normativa incorporada ao corpus xurídico nacional. Como xa digo, a nosa preocupación é importante, levámola no debate de Estado da provincia, desenvolvémola aquí, e digo que é porque o 25 de maio está preto, non sei se chegaremos en tempo, se chegaremos un pouco máis tarde. Señor Álvarez, señor portavoz do PP, xe é a segunda vez que lle escoito falar e agabarse do remanente de tesorería. Alégrame que así sexa. Espero que a maior parte del, se non todo, vai a, digo, se non todo, porque supoño que quererán amortizar parte da débeda tamén, igual que teñen feito outros anos, pero alegraría, me pediríalle que todo vaya a programas de cooperación no que os concellos poidan participar en pé de igualdade. E se non, ten aí e retome a nosa proposta feita no mes de agosto do ano 2017 de elaborar un plan único para os concellos desta provincia. Estou seguro de que sería benvido por todos. Moitas gracias. Bénega. Sí, moitas gracias, señor presidente. Simplemente para contestarlle ao señor Álvarez do Baño. En primeiro lugar, recordarlle obvio, son o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. No Bloque Nacionalista Galego, pois non sei no seu partido, pero no Bloque Nacionalista Galego, todas as decisións e todas as todo se toma de xeito consensuado. Co cual, teño que dicirlle que a min naide me dá ordes. E, desde logo, pois tamén un ten que ser valiente e responsable do que dice. Entonces, pois, nese camiño nos vamos a encontrar. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana non fai uso do seu turno, Grupo Popular. Creo que eso é unha amenaza. Eu sonlle pequeno pero rebulideiro, quede claro. Tome nota, non me asusta vostede nin quen lle dá as órdenes, e sigo mantendo o mesmo. E non sei onde lle veo o chiste, alguén. Remanente de tesorería, pois claro que sí, debía usted, señor Fraga Cibeira, alegrarse de que esta institución usted tamén forma parte dela, que tuviéramos un remanente de tesorería importante. A que o vamos a destinar? Pois, hombre, faga usted propostas en positivo, pero non se olvide que o goberno somos nós, porque así o quixeron os cidadáns desta provincia. Entón, escoitaremos como é menester as súas propostas, pero as decisións serán de quen goberna, que para iso estamos. Moitas gracias. Breve turno de peche, Grupo Socialista.
Moitas gracias, señor presidente. Reitero os agradecementos. Señor Álvaro Baño, non me caracterizo precisamente por negar o obvio. É obvio que vostedes gobernan e é obvio que vostedes teñen que tomar decisións. Tamén é obvio que nós estamos para facer propostas, para criticar tamén. Por certo, agradeceríais que eses reproches cruzados que teñen entre vostede e o portavoz do partido do Bloque Nacionalista Galego tiveran outros puntos de orde do día e non, de alguma maneira, non introducirán neste, porque esta é unha cuestión moi concreta e tal. Bueno, pero eu pido aos dous. É dicir, hai outros puntos, en fin. Nada máis propostas, fala vostede. Continuamente nos plenos estamos facendo. Tomen nota delas e cando chega o momento de facer a modificación presupuestarias que estimen oportunas, aí están as nosas propostas. Moitas gracias. Rematado o debate desta moción, sometémola a votación. Votos a favor da mesma. Unanimidade. Moitas grazas. Aprobada. Pasamos ao punto 8º, que é a moción do Grupo Socialista para que a Deputación poña en marcha a acción do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero en materia de igualdade salarial. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Popular. Ten a palabra o Grupo Socialista, cando queira. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Vou a dar paso á lectura de toda a exposición de motivos que nos levou a presentar esta moción para que nos quede claro o que pedimos e por que o pedimos. Máis da metade da forza productiva da nosa sociedade corresponde ás mulleres. Porén, esta forza productiva vese exposta aos peores efectos do sistema económico imperante na actualidade. É hora de combatermos a desigualdade estrutural do mercado laboral que padecemos as mulleres. Por moitos que algúns e algunhas desexen negar a realidade, a fenda salarial, lonxe de se reducir, viso acrecentada coa crisis económica que padecemos nos últimos anos. O tempo que medrou a fenda ou diferencia de salario percibido entre homes e mulleres, por igual traballo realizado. Aumentaron as cifras de precariedade entre o xénero feminino e a pobreza, en termos relativos, pero tamén absolutos. No caso de Ourense, acabamos de coñecer que as mulleres percibiron de media uns 3.000 euros menos que os seus compañeros por un traballo das mesmas características. Hai múltiples aspectos que inciden nesta diferencia salarial, tales como o efecto dos cobros dos complementos, como de perigosidade, das horas extras, da reducción da xornada que teñen a súa orixen na falta de medidas de conciliación. Segundo datos das xixas tributarias recollidos no informe da Comisión Obreiras, o salario medio anual das mulleres no 2016 foi de 15.111 euros, mentre que o dos homes alcanzou os 18.105. Isto ten un efecto máis que pernicioso nas prestacións por desemprego e nas pensións das mulleres. As mulleres percibimos de par un 12% menos que os homes e un 27,6% inferior no caso das pensións. Só se pode comprobar as xustas reivindicacións dos nosos pensionistas, afogados por un goberno insensible. Teñen, ademais, un claro sesgo de xénero, sendo peores as condicións das pensionistas que dos pensionistas. O mercado laboral feminino está caracterizado por unha masiva feminización dos contratos a tempo parcial. O 73,3% dos mesmos son desempeñados por mulleres, é dicir, 3 de cada 4. Este término nace, tamén neste caso, nace un término novo que coñecemos como subempleo. As mulleres asumimos maioritariamente os permisos e excedencias por coidado, 9 de cada 10, o que limita o seu desenvolvemento profesional e mingua os seus dereitos e prestacións sociais. Vivimos nunha sociedade machista que castiga tamén os propios homes ao censurar, en moitas ocasións, que queiran asumir a corresponsabilidade parental. De todos os xeitos, non podemos centrarnos na maternidade, que se castiga as mulleres por ter fillos e fillas, algo que na nosa provincia case é un milagre, e celebrar o segundo, porque as mulleres asumen, na maioría dos casos, tamén os cuidados familiares, dos avós, dos nosos pais e nais, dos sogros, sogras, de menores dependentes, dos adultos dependentes. As mulleres coidadoras son o verdadeiro sostén do estado de benestar, posto que asumen, de xeito moitas veces gratuito, as tarefas de dependencia ás que o goberno tería que destinar recursos. Isto merma a nosa vida laboral, en milleiros de casos, e ten un efecto perxudicial de cara a prestacións por xubilación. O papel das administracións públicas nesta problemática de violencia económica que padecemos as mulleres é determinante. Debemos ser os primeiros en cumprir estritamente os plans de igualdade que se veñen desenvolvendo e implementando nas institucións públicas e sermos pioneiros en todas aquelas medidas que, de xeito práctico, rematen coa discriminación laboral, social e económica das mulleres e que veñen recollidos, como todos sabemos, no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Por isto,
E antes de que nos poñamos a exixir ao sector privado que cumpra e desenvolva plans de igualdade e medidas de corresponsabilidade parental e de cuidados, ademais de reducir a fenda salarial e de precarización no traballo feminino, debemos predicar co exemplo. O papel desta Diputación, como de todas, é importante. Como Concello de Concellos, é primordial a hora de abrir o camiño e implantar medidas que rematen coas escandalosas cifras de discriminación que afectan as mulleres da provincia. É polo que traemos estas propostas de acordo a pleno. A primeira, que a Diputación de Ourense poña en marcha a acción de pacto de Estado contra a violencia de xénero, destinada a rematar coa fenda salarial mediante a implementación dunha auditoría de xénero en materia salarial, que analiza as características de cada un dos postos de traballo desta institución, así como as retribucións percibidas, os complementos e as xornadas. Que a Diputación Provincial poña en marcha un programa de cooperación e que os concellos se podan adherir para recibir asistencia e cooperación para implementar auditorías de xénero en materia salarial nas súas administracións locais. Punto 3. Instar o Congreso das Diputadas e o Goberno de España para que aprobe, desenvolva e dote a Lei de Igualdade Salarial, que reforce a actuación da Inspección de Traballo e da Seguridade Social neste ámbito, así como que impoña a obriga empresarial de dispor dun rexistro actualizado de todas as retribucións desgregadas por sexo, así como todas as medidas conducentes a paliar os efectos discriminatorios dos contratos a tempo parcial, temporais, etc., que precaricen o mercado laboral feminino, entre outras medidas a desenvolver por la propia norma. E punto número 4, que a Diputación incluya nas cláusulas de prego de condicións das contratacións puntuación extraordinaria para aquelas empresas que demostren e cumpran coas súas obrigas en materia de igualdade salarial. Moitas gracias, por ahora nada máis. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Neste mes de marzo producíronse dous feitos de enorme relevancia. O pasado domingo, día 4, milleiros de mulleres e tamén de homes comprometidos ca igualdade na manifestación en Vigo deron unha mensaxe a Galicia e ao mundo. O 8 de marzo foi outro día histórico. Sen dúbida, estánse dando pasos de xigante na visibilización dos problemas das mulleres, unha visibilidade que produce moita incomodidade e mesmo a quen lle está resultando difícil non quitar a carauta da súa inacción neste ámbito. Urxe deseñar unha folla de ruta para avanzar na superación das desigualdades nun contexto onde a consolidación da precariedade introduce novas dificultades. O BNG ven de reclamar ao Goberno galego que demande do Estado responsabilidade e compromiso firme para incluir sancións económicas no marco legal nun prazo de 3 meses e non seguir o exemplo de Mariano Rajoy, máis partidario do non meterse en eso, cando lle preguntan sobre a diferencia salarial entre homes e mulleres. A fenda salarial do 28%, unha muller cobra de media 4.513 euros menos ao ano que un home, provoca logo a fenda das pensións, que chega ao 35%. Francia, Italia, Noruega, Bélxica xa aplican sancións económicas e Islandia de un salto cualitativo blindando por lei o combate á fenda salarial. Todo o contrario do que nos ofrece o Partido Popular no Estado e para mostra un botón. Só o 0,1% das multas por inspeccións laborais no 2017 en todo o Estado foron por desigualdade. Só 135 sancións. E a mesma desidia vémola na propia Xunta, a pesar de que o noso país é pioneiro en materia legislativa que nin a propia Xunta cumpre. O BNG ven de propoñer a creación dun organismo público que promova e vixíe o cumprimento da legislación en materia de igualdade, unha ferramenta valedora da igualdade que traballe transversalmente pola eliminación das discriminacións. Temos exemplos cerca en Euskadi cunha Defensoría para a Igualdade de Mulleres e Homes a través do Instituto Vasco da Muller, un órgano gratuito de defensa para a cidadanía ante situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de sexo no sector privado. A respecto de outros dos acordos da moción, o que fai referencia á introdución de cláusulas específicas nos pregos de contratación, simplemente lembrar que xa o BNG presentou unha moción neste senso o 27 de xaneiro de 2016. Resultado, o Partido Popular votou en contra. A ver se desta vez teñen vostedes máis sorte. A utilización de ditas cláusulas, insistimos, favorecería nunha contratación pública socialmente responsable e daría resposta aos retos das políticas sociais de futuro en diversos aspectos, entre eles o do fomento da igualdade de oportunidades entre homes e mulleres, contribuindo deste xeito ao desenvolvemento do principio constitucional de igualdade. De momento, nesta miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, temos falado xa algunhas veces, non, de
deste tema da igualdade de homes e mulleres. Algúnas veces xa soltamos aquí algún speech. Hoxe vai encamiñado máis no ámbito laboral, non? Da igualdade de mulleres e homes no ámbito laboral. Lóxicamente, isto ven dunha historia, non? A desigualdade entre homes e mulleres na sociedade, mesmo no ámbito laboral, ten un sustrato histórico, ten un sustrato antropolóxico, incluso hai quen di que ten un sustrato biolóxico, non? Non hai que olvidar que durante milenios, podemos decir, o traballo estaba totalmente relacionado co esforzo físico, non? Cando non había máquinas, ou incluso mesmo antes de que o home pudera domesticar os animais que lle proporcionaron forza de traballo, pois o traballo, o extraer da terra, do entorno, os recursos para alimentarse, para sobrevivir, pois tiña moito que ver co esforzo físico das persoas, non? Entonces, desde tempos inmemoriais, pois ese esforzo físico estaba en maus dos homes, non? Das persoas de sexo masculino. E as mulleres, pois, ocupábanse daquelas labores de menos esforzo físico. Liño unha vez a un antropólogo que a división do traballo, a medida que se foron desenrolando procedimentos, pois, para non ter que facer tanto esforzo físico, empezando pola domesticación dos animais e seguindo polo diseño das primeiras máquinas, palancas e todo eso, empezou a dividirse o traballo con arreglo a un criterio moi curioso, e é aquel traballo cuyos efectos sexan acumulativos e se podan ver e podan terminar por convertirse nunha proeza visible, corresponden aos homes. Por exemplo, se vou facendo unha casa, se vai vendo cada vez cun piso máis, ou se vou roturando unha parcela, eso como se vai ver o resultado, vai acabar sendo moi grande o efecto visual, pois corresponde ao home. De aquelo cuyos efectos non se vexan, porque o fruto do traballo vaise volver outra vez a perder. Por exemplo, se hoxe cociño, mañá vou ter que volver cociñar. Se hoxe limpo a casa, mañá vou ter que volver limpar. E o efecto acumulativo dese traballo non se vai ver, ese vai corresponder ás mulleres. Ese, digamos, foi, según certos antropólogos, a división que se empezou a facer do traballo en cuanto se foi alexando o asunto da exigencia do esforzo físico, non? O outro gran salto cualitativo tuvo lugar, lóxicamente, no siglo XX, no siglo XIX, no siglo XX, xa que as máquinas que permitiron que os traballos do esforzo físico xa non dependeran dos homes, sino que dependían das máquinas. Mesmo houbo que en un primeiro momento homes que se opoñíanse precisamente á invasión das máquinas, un temor similar ao que hoxe temos pola invasión dos robots, non? Porque decían que lles iban quitar o traballo, pero sobre todo porque se perdía aquela imaxe do home machote, fuerte, que tiña forza e que tal. Entón, bueno, sabotearon as primeiras máquinas. De feito, a palabra sabotear ten a súa orixe etimolóxica na palabra sabot, que significaba zapatos, porque metían zapatos nas máquinas para que deixaran de funcionar, e despois xa no siglo XX xa empezou totalmente a ser innecesaria a forza do ser, ou prácticamente a forza do ser humano para manipular as máquinas, non? A seguinte fase, pero ainda había unha cuestión, e era que aquelas máquinas só las podían manejar os homes. O sea, as máquinas proporcionaban a forza, pero ainda había que ser listo para saber manejalas, e ainda lle correspondía aos homes o manejo daquelas máquinas. Despois veu a guerra. Na Segunda Guerra Mundial foi cando houve un cambio importante, porque os homes tuveron que ir ao frente a combatir e quedaron as mulleres a cargo daquelas máquinas, a cargo dos procesos productivos, e demostraron que elas tamén podían manejar as máquinas. Entón, cando volveron os homes do frente, os que non morreran, claro,
encontráronse con que as mulleres non querían volver para casa a facer os seus traballos domésticos que lles asignaba pois ancestralmente a organización social. Entonces decidiron que elas tamén sabían manejar aquelas máquinas, que elas tamén sabían tal, e foi cando empezaron a pedir pois a igualdade, a igual trabajo, igual salario, non? E así foi evolucionando a cousa, e agora estamos nunha fase na que absolutamente as máquinas, os procesos productivos, etcétera, non requieren para nada nin do esforzo físico, nin das diferencias que poidera haber en termos biolóxicos entre homes e mulleres, e é cando se demostra que a intelixencia das persoas e as capacidades cognitivas que son as que se necesitan para desarrollar os traballos son exactamente iguais, en principio, entre homens e mulleres, e é cando empeza a non ter sentido, xa desde fai tempo, lógicamente, empeza a non ter absolutamente ningún sentido as diferencias ás que fai referencia a moción, diferencias de salario, prexuicios de que se as mulleres son máis listas, máis tontas, mujer de pelo largo e inteligencia corta, que decía aquel escritor español. Entonces, bueno, como deso temos xa falado bastantes veces, o cambio social que hasta ahora, digamos, foi como a remolque dos cambios tecnolóxicos. Alguén dicía unha vez que se volvían a desaparecer as lavadoras ou se volvían a desaparecer os electrodomésticos, o mellor habría unha reacción, porque non nos damos conta, pero moitas dos avances sociais, ao mellor, nun caso de catástrofe en que non houbera electricidade ou que non funcionaran os electrodomésticos, ao mellor volvíamos para atrás. E non solamente no caso das diferencias homens e mulleres, tamén as diferencias de clases, etc. As medidas que propón a moción neste contexto filosófico en que estuve agora falando parecennos perfectamente válidas, porque estamos de acordo en que a iniciativa a partir de agora teñen que tomar os poderes públicos. Os poderes públicos son os que teñen que abanderar, digamos, esta loita polo futuro da igualdade entre as persoas, da igualdade entre homes e mulleres, no caso concreto que nos ocupa, sobre todo no ámbito laboral. O que pasa é que, bueno, vamos a votar a favor de todas elas, aunque algunhas delas nos parecen máis unhas boas intencións ou uns brindis ao sol, como xa alguén falou de, creo que foi o Rosendo, que dixo que trouxo a colación a cita de Dante no seu inferno, de que está empedrado cas boas intencións. Sobre todo, provocábanos dudas o número 4, que a Deputación inclúa nas cláusulas de pregos de condicións de contratacións puntuación extraordinaria para aquelas empresas que demostren e cumpran coas súas obrigas en materia de igualdade salarial. Isto, en teoría, claro que está moi ben, non podemos dicir que non. A cuestión está que non temos nada claro como isto se podía levar á práctica, o sea, en base a que criterios ou en base a que síntomas podemos entender que unha empresa privada vai cumplir ou deixar de cumplir con isto, pero, bueno, en principio, como polas boas intencións, votaremos tamén a favor. Do resto dos puntos votaremos totalmente a favor, porque parecen uns pasos que van facendo as institucións nacionais hacia ese destino que entendemos que canto máis se achegue, que máis pronto se achegue mellor, da igualdade entre os homes e as mulleres no ámbito laboral. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, quería dicirlle que dende o meu grupo propoñemos a emenda que todos vostedes teñen no seu poder por varias razóns. En primeiro lugar, quería dicirlle a Susana Rodríguez, a señora Rodríguez, que aquí xa se fixo unha diagnose dos postos de traballo para poder elaborar o primer plan de igualdade. Aquí o teño, a diagnose que se fixo xa nesta Deputación Provincial. Nótase que ningún de vostedes asistiron á presentación a cal estaban invitados do mesmo. Lembrarlles tamén que as retribucións salariais que están estipuladas de maneira igualitaria. Non lles vou a poñer aquí a explicar
as retribucións básicas e as retribucións complementarias. O que se lle pode dicir é que está claro que non se distribúen os complementos salariais según o sexo, lóxicamente. Depende directamente do posto de traballo e non da persoa. En segundo lugar, xa lle informo que xa fai varios meses que estamos a estudar un plan provincial de cooperación en materia de igualdade. E eu podo decir e asegurar que aquí están as actas da Comisión de Igualdade, onde xa fai varios meses estamos a estudiar ese tema. Tamén vostede me dixo que son a maioría as mulleres que concilian, pois algo deberemos estar facendo ben a Diputación Provincial de Ourense, que dende que aprobamos e levamos a cabo o primer plan de igualdade de oportunidades, tivemos 7 solicitudes de conciliación e 3 son de homes e non de mulleres. Dende logo, entendo que non queira aceptalo, señora Rodríguez, pero xa existe un compromiso firme do Goberno do Estado, onde a fenda salarial está sendo obxecto de negociación salarial tanto polo Ministerio de Emprego, os empresarios e tamén os sindicatos. Por suposto que estamos a favor da equipación salarial e que sexa xusta. Faltaría máis. Vostede que pensa? Que as mulleres do Partido Popular ou que temos unha responsabilidade no Partido Popular non nos importa ou non loitamos por isto? Mire, señora Rodríguez, o impulso do emprego e do emprendemento femenino guían, dende logo, a acción política do meu partido, co obxecto de acadar cada día máis mulleres traballando en postos de maior responsabilidade e que tamén haxa máis medidas que estimulen a conciliación e a corresponsabilidade entre os homes e as mulleres. E sabe como se loita contra estas desigualdades ou diferencias salariais? Con actuacións, señora Rodríguez. Convocatoria de axudas dirixidas a empresas e entidades entre 30 e 250 persoas para financiar costes derivados de implantar plans de igualdade que contemplen cuestións relacionadas coas condicións de traballo. Axudas que se veñen financiando dende o ano 2008 e se destinaron xa máis de 8 millóns de euros. Distintivo Igualdade en la empresa, coñéceno, que recoñece a empresas que destacan as súas políticas de igualdade. Web igualdadenlaempresa.es, creada polo Instituto da Muller e para a Igualdade de Oportunidades, donde proporciona asistencia técnica a todas as empresas e entidades deste país e donde se destaca a transparencia salarial. En resumo, nos últimos datos publicados por Eurostat sinalan que a fenda salarial caíu dun 18,7% ao 14,9%, situándose nun mínimo histórico e baixando. Que queda moito por facer? Dende logo que sí, non o dubiden. Pero isto só se consegue facendo políticas de igualdade reais. Políticas de igualdade sen utilizar as mulleres como instrumento de debate político malo. Somos fortes e, sobre todo, somos o suficientemente capaces de seguir loitando polos nosos dereitos e acadar a igualdade total de maneira inmediata. Para elo lle pido unidade. Unidade, porque non somos mulleres do PP, do PSOE ou do BNG ou de Democracia Ourensana. Somos nós, mulleres, simplemente mulleres, e así conseguiremos moito mellor os nosos obxectivos. De momento, nada máis. Moitas gracias. Ábrese unha segunda quenda de intervención. Grupo Socialista, ten a palabra. Gracias, presidente. Dúas cuestións. Decirlle ao señor Armando que en relación ao punto 4 hai empresas que están obrigadas a facer auditorías de xénero por a súa capacidade. Claro. Se están obrigadas a facer unha auditoría de xénero, nos lle podemos pedir unha auditoría de xénero. Bueno, con respecto á señora Lama, a ver, vostede dice que se crea emprego. Que se crea emprego, non calquer oi, perdón, señora Lama, sí. Señora Lama, sí. Tamén puntualizamos el Lama. Non cualquier emprego é bo, porque o emprego que se está creando para as mulleres, vostede sabe que é subempleo. Logo, con respecto ao pacto, plan de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres, sí que mo leín, e mira, se que mo leín que ainda o teño aquí, porque mo leín cando foi a presentación, lle din varias voltas. O cal, teño que recordarlle que non fomos invitados ningún partido da oposición a participar no plan. Fomos invitados a participar no plan? Non fomos invitados a participar no plan, non fomos invitados. A presentación, pero non invitados a
Aeroplan. En relación ao plan, vostede, que cando presentaron o plan, agora nos fala que xa teñen bastante acadado neste tema e nos falan de que xa teñen medidas. Cando presentaron, vostede presentaron 4 bloques no plan. Un que falaba de estrategia e de organización interna, un segundo bloque, participación equilibrada, un terceiro bloque, favorecer a conciliación da vida personal, laboral e familiar, e un cuarto bloque que garanta a protección integral das mulleres traballadoras. Para nada se fala da fenda de salario nesta Diputación. Bueno, xa entrando no que na moción que presenta o Grupo do Partido Popular, non me sorprende nada a súa intervención nin a moción. Sigue un guión habitual do Partido Popular. Vostedes non teñen a mulleres na súa axenda política, nin teñen perspectiva de xénero e filosofía feminista nos seus programas. Presentaron un plan de igualdade fai 5 meses, un plan de igualdade, 5 meses. Algúns concellos xa o temos de fai algún tempo máis. A verdade é que están fora de xogo, non teñen resposta para as mulleres. Miren, a xornada histórica de reivindicación feminista do pasado 8 de marzo os obriga a vostedes, o Partido Popular, a poñer a igualdade na súa axenda. É unha realidade que as mulleres temos salarios máis baixos que os homes, non poden negar esa realidade. Encontrámonos lexos da igualdade en materia salarial, con datos preocupantes. Nos hoxe con esta moción presentábamos medidas concretas e creo que facilmente asumibles, iniciativas facilmente asumibles por esta casa e que mellorarían a situación. E resulta increíble que nos veñan con unha emenda de sustitución no cal falan de actuacións proactivas en materias de igualdade salarial, no primeiro punto. Me podía explicar a que se refire isto en concreto? Que se refire a campañas de fomento da igualdade que se encarga o Goberno de España. Tamén lle poderían pedir financiamento para os plans de igualdade e das auditorías nas entidades locais, das que nin vostedes nin a Xunta se fan cargo. Voulle recordar, xa o dixemos varias veces, que dentro do ano 2014 a Xunta non convoca axudas para a elaboración de plans de igualdade nos concellos. No segundo punto falan que se amplía as axudas para financiamentos de plans de igualdade. Isto que fai referencia aquí son plans de igualdade para as PEMES. Non sei se o saben. Se esquecen unha vez máis do financiamento das entidades locais neste eido. E parece mentira que queira salvaguardar a honra do Goberno, ao tempo que insta cando teñen a pouca vergonza de decir que consignaron 1.250.000 euros no ano pasado para este cometido. Canto a propia resolución, se non a teño aquí, a paso, a propia resolución di literalmente esta cantidade que é para o ano 2017 e 2018. O seu increíble, solicitan un goberno que faga o que nós lle pedimos que fagan vostedes, exactamente iso. Que lle pedimos información desgregada en función de xénero. Non sabíamos dese informe que ten vostede, non lo terá que pasar, a verdade, eu lle pido. Esta información desgregada en función de xénero se iba a resolver con auditoría, que se negan a facer, e que tamén lle negan os concellos, os cales teñen obriga de asistir. Tamén falan de medidas oportunas para solventar a precarización no mercado laboral feminino e as modificacións legislativas pertinentes. A cales se refiren? Que modificación se refiren no terceiro punto? Refírese ás medidas concretas, como as que nos propoñemos hoxe aquí, como os dos contratos con outras administracións, ou as que propoñemos, como o PSOE acaba de presentar o proxecto de lei de igualdade salarial. Eu creo que propoñen esta emenda, que son tentativas para desviar a atención, porque vostedes non queren asumir medidas de transparencia salarial no seo desta institución. Nos presentan unha emenda baleira de calquer compromiso. Non fagan oposición da oposición, por favor, vostedes son goberno. O que nos presentan hoxe na emenda para nada ten que ver co sentido da moción, senón nos presentamos medidas concretas para asumir esta... E vostedes van instar ao goberno, instan ao goberno nos 3 puntos. Mire, non podemos pasar de lado e decir non nos metamos en eso, porque eso son os nosos salarios de hoxe e as nosas pensións de mañá. Porque non só nos metemos en eso, porque ademais queremos acabar cunha grave discriminación. Non se pode entender que unha muller, por facer o mismo traballo dun home, cobre menos, e vostede ten que estar de acordo en eso. A verdade é que estamos fartas de desigualdade. Moitas grazas. Benega, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para anunciar a nosa postura nesta moción, que vai ser a de absternos, fundamentalmente por, entre outras cousas, por o punto
sobre todo por o punto 2, no que se fala de que a Diputación poña en marcha o convenio cos concellos, pois se poden adir, etc. Nos estamos, xa o temos dito máis veces, desde logo en contra de que esta Diputación siga asumindo competencias que lle son impropias. En este caso, debería ser a propia Xunta, como eu tamén dixe na primeira intervención, e a quen lle hai que reclamar que adopte acordos e que cumpla pois a propia legislación que xa existe e que, xa o dixen tamén, somos un país pioneiro nesta materia, pois que a Xunta aplique a legislación, cumpra os seus compromisos e que é a Xunta quen debe actuar neste caso. Ese fundamentalmente pois o motivo que fai que, aínda que concordando con moitas pois dos razonamentos e das explicacións que se puxeron en riba da mesa, que nos levan a optar por a abstención. E en cuanto á emenda presentada por o Grupo Popular, pois faremos o que acorde o grupo propoñente neste caso, que entendo que será votar en contra, co cual pois votaremos en contra. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola de novo. Bueno, recordar que eu dixen que o punto de 4 despertaba as nosas dudas, pero, a ver, non porque as empresas, efectivamente, moitas empresas teñen obligación de cumplir con estas condicións de igualdade. A dificultade está no control, non? A dificultade estaría por parte da Diputación de ter mecanismos para saber ou para controlar que efectivamente cumplen. Xa se poden estar obrigadas a cumplir e non haber un xeito práctico de que se comprobe. No punto 2, ao que se refería ao bloque, aunque nós tamén moitas veces decimos que a Diputación non se debe meter en competencias que non son propias, aquí fálase de colaboración cos concellos. Se algunha cousa, se algunha competencia ten a Diputación, é axudar aos concellos naquilo que se ten oportuno, e aquí fálase de cooperación cos concellos, non se fala de misións comerciales con Estados Unidos, por exemplo. Efectivamente, como decía na miña primeira intervención, as entidades públicas compete a institucionalización progresiva da igualdade, porque aquí temos dúas cousas. Por un lado, a revolución feminista. A revolución feminista, que xa leva unhas cuantas décadas funcionando, pois é eso, é unha revolución como tal, terá unha existencia efímera, porque en principio as revolucións pois rematan en institucionalizacións e despois, bueno, pasan unhas cuantas décadas ou séculos hasta a seguinte revolución. Si nos olvidamos da tesis da revolución permanente de Trotsky, que é outra historia. Entonces, como os colectivos feministas cumplen a súa misión de revolucionar a sociedade para sensibilizala con estes temas, pero as institucións públicas cumplen a segunda fase, que é a da institucionalización da igualdade e destas medidas. E nesas terán que a eso terán que apuntarse pois todas as institucións públicas e todos os organismos públicos, cada un dentro das súas competencias, e a Diputación e os concellos pois tamén entrarán pois no xogo, aportando pois as súas medidas no ámbito das súas competencias. Entón, nesa filosofía, como decía na miña primeira intervención, é pola que vamos a votar a favor pois da moción do PSOE. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Señor presidente, señoras e señores, creo que non hai mellor debate que o debate con datos e realidades. Señora Rodríguez, cando vostedes gobernaban o bipartito da Xunta de Galicia, pode explicar por que había un 85% menos de prazas en escolas infantís que a día de hoxe? Cando vostedes gobernaban, por que non existía, por exemplo, o bono Concilia, as casas niño no rural, ou porque o rural non tiña escolas infantís? Acaso non lle importaba as mulleres do rural? Por que cando gobernaban había máis paro feminino que agora? E menos mulleres afiliadas tamén á Seguridade Social? Señora Rodríguez, por que cando gobernaban a fenda salarial era bastante superior a da agora? Señora Rodríguez, datos concretos e reais. Non se pode mentir, e moito menos faltar a verdade, dicindo que o partido ao que eu pertenzo non fai nada en políticas de igualdade. Voulle lembrar dúas cousas. A primeira lei de igualdade que tivo a Comunidade Autónoma de Galicia foi proposta por un goberno do Partido Popular.
O primer plan de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres da Diputación Provincial de Ourense foi proposto e elaborado por o Partido Popular. En ambas, vostedes se abstuveron ou votaron en contra. Señora Rodríguez, non se pode manipular os datos. A fenda salarial das mulleres galegas é do 14% e a media da Unión Europea está nun 16%. Hai que seguir traballando. Hoxe hai 22.500 mulleres que traballan a tempo parcial, sí, por desgracia, por coidados familiares, é certo. Pero, por que non di vostede que cando vostede gobernaban había 27.800 mulleres nesta situación, 5.200 máis que o de agora, a pesar da crise? No 2009, en Galicia, traballaban 465.000 mulleres, hoxe traballan 472.000, 7.000 máis, a pesares da gran crise económica. A isto se lle chama xestión, señora Rodríguez. No 2009, o paro registrado en mulleres era de 113.000, hoxe 106.000, 7.700 menos que cando vostedes gobernaban. Eu respeto o seu turno de palabra sempre, entón, polo tanto, lles pido que sean consecuentes coa súa responsabilidade e co seu saber estar, por favor. No bipartito que vostedes gobernaban, co Bloque Nacionalista Galego, gastaban en conciliación 54 millóns de euros. Hoxe estáse a gastar case o doble, 98 millóns de euros. Señor Rodríguez Suárez, solo dicirlle que a utilización dunha parte do corpo dunha muller para facer política é impropio, vulgar, e eso sí que é machista, eso sí que é penoso e insultante para todas nós, créame. Queridos e queridas compañeiras deste plenario, saben vostedes que o 65% dos xuíces deste país son mulleres e o 63% das mulleres dos fiscais son mulleres? Todos os indicadores nos din que vamos, sin dúbida, no mellor camiño. Vamos avanzando. Igual deberían pensar que os que non teñen en conta as mulleres e non representan as mulleres son vostedes. Porque o que está claro é que nós estamos aquí gobernando e vostedes están aí, na oposición. Todo por non respetar e, sobre todo, por manipular sempre os datos e todos relacionados coas mulleres. Señores, señoras, a igualdade real e efectiva solo se consigue con 3 piares fundamentais: máis democracia, menos manipulación e máis unidade. Moitas gracias e nada máis. No de peche o Grupo Socialista. Sorprendente. Sorprendente. Impresionante. Tes toda a razón. Bueno, solo decir que me extraña a postura do BNG, porque nesta casa eu creo que os programas de cooperación somos os que temos os que ten que facer esta casa cos concellos, que é o deber desta administración, e o finco que foi creada para concellos de menos de 20.000 habitantes. Bueno, logo, señor Armando, recordarlle que as feministas non pedimos máis dereitos, pedimos os mesmos dereitos, solamente ese punto. Pedimos os mesmos dereitos cos homes, non pedimos máis dereitos. Logo, señora Lama, lle fixen varias preguntas en relación á súa emenda, pero non me respostou ninguna. Valos fuera. Valos fora, dixo, e tú máis. Eu creo que a sociedade pide outra cousa. Mire, o plan de igualdade nos estivemos porque non nos invitaron a participar nel. O mellor nos tamén este tema hubiera salido para incluir o plan de igualdade. Fai 9 anos, outra cousa, fai 9 anos se crearon, non as crearon, se crearon as galescolas, ou as galiñas azuis, galiña azul, e se crearon os centros días. E quen a creou? O goberno do PP? Non. A creou o goberno este mal chamado, que, madre mía, que horror, 4 anos do goberno do bipartito. Solo decir co emprego, xa dixen antes, co emprego que se está creando, de que forma se está creando o emprego das mulleres? A que emprego optamos as mulleres? A emprego, a subempleo, nun emprego digno. A xornadas laborais de 4 horas que ao final se converten en máis. Por favor, non confundamos. Eu xa solo para rematar, que xa non creo que xa está claro bastante os conceptos, por suposto non vamos a aceptar a súa emenda, vostede poderían haber presentado outra, poderían haberse acollido, porque nos presentábamos na nosa moción cousas claras que podían facer esta Diputación, sin entrar en moitos incisos, nin nada, non creo que propoñamos cousas aí surrealistas, non de outro planeta, pero bueno, vostedes deciden e teñen razón, vostedes deciden e a cidadanía
nos pon a cada un no seu sitio. Teñen toda a razón, pero bueno, decir que tamén o día pasado 8 de marzo, as folgas que houbo, a folga feminista que houbo, así tuvo repercusión. Eu creo que este movimento vai a continuar. Eu solo terminar por decir, a sociedade patriarcal na que vivimos son necesarias medidas correctoras e compromisos económicos para que as mulleres nos sigamos sufrindo discriminación, desigualdades e violencia. Custa creer que continuemos cun lastre de desigualdade non só salarial, senón en todos os aspectos da vida. A nosa sociedade siga ancorada na crenza de que o peso da familia ten que recaer na muller. Ora xa estamos coñecido isto como imposto feminino. Temos vidas laborais máis discontinuas, menos promoción e quedamos lonxe do poder, lonxe da dirección. A brecha salarial débese paliar e pódese, exixindo máis transparencia nas retribucións e unha auténtica política de conciliación. Unha política orientada á igualdade, á corresponsabilidade que contribuye a pechar unha brecha que non só é salarial, é laboral e, sobre todo, unha injusticia social. É necesario modificar normas e leis para conseguir maiores condicións laborais e salariais, pero atopámonos con un goberno, inda que non lle gusta recoñecer, o goberno do Partido Popular, porque sí están gobernando, para a cual a igualdade salarial non é unha prioridade. As administracións públicas debemos ser os primeiros e debemos ser pioneiros en medidas que rematen coa discriminación laboral, social e económica das mulleres. Mire, fai pouco leí que decía Virginia Woolf, unha mujer debe tener dinero e unha habitación propia para escribir novelas, pero a realidade é que as mulleres atopámonos con trabas e dificultades no mercado laboral para poder conseguir diñeiro e habitación. E se a temos, esa habitación é alugada, moito máis pequena e de menos valor que os homes. Moitas grazas. Rematado o debate desta moción, vamos a votar en primeiro lugar a emenda de sustitución do Grupo Popular. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Queda aprobada a emenda. Votamos ahora a moción do Grupo Socialista. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda rexeitada. Grazas. Pasamos ao punto 9 da orde do día. No, votaron todos. Houve votacións. O BNG. Vale, unha abstención do BNG. Unha abstención do BNG. Moción do Grupo Popular para a elaboración dun catálogo de localizacións na provincia destinado á industria audiovisual. Ten a palabra o Grupo Popular. Bos días, señor presidente. Compañeiros e compañeiras ou compañeiras e compañeiros desta corporación, público que asiste, aínda que vamos a tratar na seguinte moción o tema do Centro Galego, quero agradecer e felicitar a presencia de impulsores dese manifesto en favor de Bos Aires. Gracias por acompañarnos. Gracias tamén aos medios de comunicación que dan fe de todo o que ocorre neste salón de plenos. Moitas gracias a todos. O programa de mandato deste goberno provincial refletido no plan Ourense 15-19 fai unha aposta singular por unha estrategia turística provincial que permita atraer un novo concepto de turismo. Falamos de turismo termal, cultural, etnográfico, patrimonial ou de natureza, aspectos onde a provincia de Ourense ten os recursos de abondo para se converter nun punto de atracción para os visitantes. Compre non perder de vista que a chegada do AVE vai nos poñer ao alcance de milleiros de potenciais turistas, aos que temos que ofrecerlles novas experiencias se desexamos captar a súa atención. Neste sentido, vai precisamente a moción que desde o Grupo Popular traemos hoxe a este pleno, a posibilidade de ofrecer experiencias diferentes ao turista, a través de novos conceptos de turismo. Un destes novos conceptos é o chamado turismo cinematográfico, que por todo o mundo move 40 millóns de turistas internacionais. Mesmo algúns países teñen baseada a súa estrategia de promoción turística na visita ás localizacións de grandes producións. Desde Spain Film Commission, unha realidade que agrupa as oficinas públicas de rodaxe que operan en España, se afirma que unha produción audiovisual, sexa cine, series de televisión ou vídeos musicais de afamados artistas, ten tres vantaxes sobre calquera xeito de promoción tradicional. É unha promoción máis prolongada no tempo, chega a máis xente e
crea vínculos emocionais integrando as localizacións ou escenarios en historias e personaxes. O mesmo di un estudio da Universidade de Vigo realizada por os profesores Noelia Araujo Vila e José Antonio Fraiz Brea na Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo. O sector audiovisual, destaca este documento, pódese converter no medio de difusión dun destino turístico que fose utilizado para calquera produción, chegando a un elevado número de potenciais espectadores e xerando sensacións e emocións que nun futuro poden decantar a elección do seu destino de vacacións cara a ese lugar. O interese é recíproco, apunta tamén este estudo, pois as produtoras incrementan o valor das súas películas, series ou vídeos musicais ao rodar en zonas que resultan atractivas para o espectador. Este estudio da Universidade de Vigo centra a súa atención nunha serie de televisión do Dr. Mateo emitida por Antena 3, a localidade pesqueira de Lastres, onde se rodaron as escenas en exteriores, aumentou por milleiros o número de visitantes en 2 anos. Quixera apuntar 2 datos tamén importantes. Segundo os expertos, un 30% de turistas recoñecen que elixiron o seu destino logo de velo no cine ou na televisión. A mesma porcentaxe dese 30% é o cálculo que fan sobre os ingresos económicos que xera a rodaxe nunha localización. Un 30% do orzamento da produción queda en aloxamentos, restauración ou en máis diversos ou en outros servizos. Pois ben, a provincia de Ourense tamén pode sumarse a este novo concepto de turismo. De feito, non é o territorio descoñecido para o sector audiovisual, xa que nos últimos anos foi escenario de diversas producións. La lengua de las mariposas, lingua das bolboretas, en 1999, Los girasoles ciegos, en 2008, ambas as dúas dirixidas por José Luis Cuerda e gañadoras dun Goya. Prado Longo, en 2007, A Esmorga, en 2014, as dúas de Ignacio Villar. Toro, de Quique Maillo, en 2016, e recentemente emitida por televisión, que rodou varias escenas aquí en Ourense capital. Series de televisión como varios capítulos de O Camiño de Santiago de Antena 3 en 1999 ou O Hospital Central en Telecinco en 2007. Máis recentemente, vídeos musicales dos cantantes Alejandro Sanz no Mosteiro da Oseira ou Marta Sánchez para a Volta Ciclista a España, e aínda que o cite en último lugar, non por menos importante, senón para destacar Señor Bautista, a primeira largometraxe galega, Sempre Xonxa. Perdón, señor Bautista, estaba me referindo ao señor Bautista. Perdón. A primeira longometraxe longa, Sempre Xonxa, dirixida por Chano Piñeiro en 1989, rodada boa parte na localidade de Santoalla, o que levou ao Concello de Petín a utilizar o lema Petín, un pobo de cine. Era eso que me quería referir. Pero bueno, entendo, señor alcalde, que comprenderá vostede a importancia desta iniciativa. Se non é así, pois o lamento. Eu, desde logo, considero así. A nosa provincia ten atractivos suficientes en patrimonio, naturaleza, paisaxe, como para ofrecer ás produtoras un amplo abano de localizacións que, de ser elexidas, impulsarán a promoción turística da provincia. De aí a nosa proposta de elaboración dun catálogo de localizacións na provincia de Ourense, tanto exteriores como interiores, para o sector audiovisual, elaborado co asesoramento de profesionais do sector tanto ourensán como de Galicia e España. Un catálogo que tamén serviría de guía, pois incluiría todos os servizos e recursos necesarios para cualquier produción, como medio de transporte, aloxamento, restauración, tramitación de permisos, produtoras locais ou empresas de aluguer de equipos. Ademais, levarase a cabo unha campaña de promoción de localizacións na provincia entre os profesionais de grupos de comunicación, produtoras e empresas vencelladas ao mundo do cine e da televisión, con atención ás compañías con experiencia en coproducións internacionais, organizando unha visita para dar a coñecer, a modo de exemplo, os principais espazos e localizacións para producións audiovisuais. Xa contamos con outras ferramentas de gran impacto para traballar neste ámbito, como a ICCWIP, que organiza a Deputación ou o Festival de Cine Internacional de Ourense, que nas edicións 2009 poderían incluir senllos apartados dedicados á promoción de localización na provincia.
É claro que está na liña de colaboración da colaboración institucional, desenvolveríase este proxecto contando coa axuda da Xunta de Galicia a través do Centro Galego de Arte da Imaxe e do Ministerio de Cultura para a difusión do catálogo. Estamos ante unha interesante oportunidade para ocupar un oco nos novos modelos de turismo e ofrecer novas experiencias ao turista. Por lo tanto, por iso propoñemos elaborar un catálogo de localización na provincia de Ourense tendo en conta tanto exteriores como interiores para o sector audiovisual que inclúa a modo de guía todos os servicios e recursos necesarios para calquera produción, medio de transporte, aloxamento, restauración, tramitación de permisos, produtoras locais ou empresas de lugar de equipos, co asesoramento de profesionais tanto do sector de Ourense como de Galicia ou do Estado. Tomando como base este catálogo, levar a cabo unha campaña de promoción de localizacións na provincia entre os profesionais de grupos de comunicación produtoras e empresas vencelladas ao mundo do cine e da televisión, con atención ás compañías con experiencia en coproduccións internacionais, organizando unha visita para dar a coñecer a modo de exemplo os principais espacios e localizacións para producións audiovisuais. Terceiro, incluir na ICCWI e no Festival de Cine Internacional de Ourense, nas súas edicións de 2019, senllos apartados dedicados á promoción da provincia neste ámbito. Cuarto, solicitar o apoio da Xunta de Galicia a través do Centro Galego de Arte da Imaxe e do Ministerio de Cultura para a difusión do catálogo. Nada máis e moitas gracias. Intervencións dos outros grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, notase que estamos xa en plena transición do azul ao laranxa. Digo eu porque non sei se se acordan vostedes daquela proposta que facía Ciudadanos en plena campaña electoral de converter Galicia nun plató de cine. Ciudadanos de orquestas y rodajes. El partido apuesta porque Galicia sea un plató de cine y por potenciar el porco celta y la rubia gallega ante la despoblación del rural. Bueno, indo que a moción en si mesma. Galicia dispón dunha industria audiovisual sólida e competitiva. As empresas que integran o sector teñen unha amplia experiencia e apostan pola innovación en todos os seus produtos e servicios. O sector galego conta con recursos técnicos de última xeración, instalacións que incluyen platós, estudos de doblaxe, mezclas de audios, especialistas en subtitulación ou pilotaxe de drons. A súa creatividade maniféstase nos numerosos formatos producidos para canles de televisión e plataformas digitais. Señores do Partido Popular, o verdadeiro potencial de Galicia é como creadora audiovisual e cinematográfica, non como mera localización. O seu partido, no goberno da Xunta, ten o sector abandonado, sen unha política de impulso clara, como demostran os orzamentos. Para apoio ao talento audiovisual destinan en 2018 148.000 euros. Fronte, por exemplo, por poñer un exemplo, 3 millóns que entregan a dedo para un único evento, un macrofestival que está previsto de promoción do Xacobeo. Queren promover o país e a provincia como localización cando resulta unha odisea poder iniciar e desenvolver un proxecto cinematográfico e moito máis aínda poder presentalo en salas comerciais. E sabeno ben os proxectos galegos que se presentan no Ourense Film Festival. Diversas mostras de cinema e audiovisual na provincia foron pasando a historia, cineclubes que deixaron de programar, produtoras desaparecidas ou a práctica totalidade das salas de exhibición cinematográficas pechadas son a triste bagaxe na nosa provincia dun sector que aúna a industria e a cultura por partes iguais. Facemos unha valoración negativa da falta de apoio recibido polos recursos xa existentes na provincia dentro do sector audiovisual, moitos deles, como digo, desaparecidos, o que se evidencia na ausencia case total de profesionais de Ourense dentro do catálogo online do sector audiovisual galego. Queremos tamén, aproveitamos, para chamar a atención sobre a necesidade dunha valoración cultural e económica acorde á realidade de cada momento, dubidando sobre o impacto económico inmediato que poida exercer unha rodaxe a través das súas canles de produción e comercialización e que isto reciba a totalidade do que se vai gastar na provincia de fondos públicos para o sector. En definitiva, o noso voto vai a ser en contra porque pensamos que esta é unha máis das moitas ocurrencias coas que nos periódicamente nos vai agasallando o Partido Popular. Nada máis, moitas gracias.
Democracia Orensana. Hola a todos, buenos días. Normalmente utilizo folios para dar lo que son las ideas, pero en el ordenador se puede cambiar el orden mejor, entonces voy a probar el ordenador. Ya lo había utilizado una vez con la moción de la región y bueno, a ver qué pasa. Antes nada decir que normalmente me suelo sentar de estos plenos por temas personales o profesionales. En este caso me tuve que sentar por temas políticos, porque el alcalde de Orense, fíjese hasta qué punto está en la inopia y desprecia aquí también, aunque es su jefe, lo desprecia, que ni sabía que hoy había plena de la Diputación, de forma que convocó una reunión de portavoces en la misma hora de este pleno. Entonces tuvimos que ir, y tuve que ir allí, y ese fue el motivo, ¿no? Antes simplemente decir que me llamó la atención las palabras que decía aquí Plácido, una persona por la que tengo un gran respeto. No solo yo, sino los oyentes de Abria Televisión, que dicen, ese es el único voto PP. Lo siento, Rosendo, pero lo dicen de él. Y antes dijiste el tema de que una persona, supongo que te referías al alcalde de Xinzo y tal, que había sido condenado, pero luego los votos había arrasado en mayoría absoluta. ¿Desde cuándo el tener votos es amnistía o es un indulto? En ningún caso, ¿no? Entonces no sé a qué viene ese razonamiento un poco que no tiene sentido. Simplemente antes de empezar con este tema, que es fascinante, y además me encantó que lo presentara Doval, hoy salió una noticia en La Voz de Galicia que es fascinante, la noticia de La Voz de Galicia, no, perdón, del Faro de Vigo, y dice lo siguiente, atención porque es importante la noticia. Vigo Vertical, inaugurada la escalera de la Segunda República, unas escaleras automáticas que inauguran en Vigo. Lo hacen con los fondos EDUSI, fondos europeos EDUSI. Los mismos fondos y 15 millones de euros que ese señor perdió por hacer mal la solicitud de la subvención. Ese señor y Pumar de Alau y el alcalde de Orense, los tres en común, perdieron el dinero tal. Bueno, pues Vigo ya utiliza parte de esos fondos y ya acabó. O sea, no es que recibieran los fondos, es que ya acabó la obra. Y está diciendo que van a ver si había una tercera convocatoria para rescatar la subvención. La perdieron. Fíjense lo que es el desastre de ese gobierno. Mientras Vigo inaugura hoy los fondos, una obra con los fondos de EDUSI, ese señor perdió los 15 millones de euros. Esto es muy importante. Me hace gracia también porque sale aquí otra noticia, justo también hoy, en La Región esta vez, un gran periódico que es de todos nosotros porque lo pagamos nosotros, y dice lo siguiente, atención que esta noticia es fascinante, y demuestra también la mierda que es estos plenos de la Diputación. La mierda que son. Y Plácido, corrígeme si me equivoco. José Manuel Baltar exigió una rebaja en el parking de Santa María Nai. Y José Manuel Baltar dice que ahora con el nuevo parking, después de haber bajada de precios, y presiona al parking para que se bajen los precios porque dice que son muy altos. Oiga, la gente me dice que no insulte, pero ¿cómo no voy a insultar con estas historias? Pero si hace año y medio trajimos una moción aquí para que bajaran los precios del parking porque eran abusivos y el PP votó en contra, que dijo que los precios estaban bien. Y claro, ¿a quién utilizaron para defender la moción? Al que citó antes Armando Gea, aquí, al cabeza de turco, a Rosendo. O sea, hace un año y medio ustedes dijeron, no, los precios del parking están bien, no son abusivos, y ahora este señor dice, hey, voy a exigir que bajen el precio. Esto es de esquizofrenia total. Es imposible reírse más de los ciudadanos. Reírse más de los ciudadanos. Joder. Y luego me dice, no insultes, Gonzalo, que pierdes las formas y así no consigues votos. Pero ¿cómo voy a insultar, coño? Que me pongo una camisa de fuerza, pero no me contengo. Coño, es que es verdad. Rosendo, antes me decepcionaste, carajo. Porque a mí me gusta la gente con memoria y con datos como tú. ¿Vale? Pero tienes que tener cuidado, si utilizas esa memoria, con gente que puede tener la misma que tú o mejor. Y perdona que presuma. Pero antes dijiste literalmente, todos los vientos son favorables para el que sabe a dónde se dirige. ¿Lo dijiste o no? A ver, que está grabado, coño. ¿Lo dijiste o no? Repito, todos los vientos son favorables para el que sabe a dónde se dirige. La cita no es así, coño. La cita es, ningún viento es favorable para el que no sabe a dónde se dirige. Que no tiene nada que ver. La que tú querías decir a lo mejor se parece a una que yo recuerdo muy bonita, que dice, no importa equivocarse si estás en el camino correcto. Vale, esa iría más por ahí, pero no la que dijiste tú. Por cierto, veo que sabías, bueno, es de Séneca, aunque citaste mal las citas de Séneca. A mí una de las que más me gusta de Séneca es la de, si quieres que te amen, ama. Y es lo que no hace este señor, desprecia a todo el mundo y por eso, si él se sometiera a las elecciones no tendría ningún voto. Lo que pasa es que como está en un rollo perverso en el que votan a los alcaldes y él recauda los votos, es otra historia. Bueno, pues vamos ya con este tema. Me quitó las palabras el del bloque y entramos ya a la moción en sí. Efectivamente, el del bloque rescató lo que dijo antes. Esto es una moción para básicamente hacer un catálogo de situaciones cinematográficas de Orense, lo que llaman localizaciones cinematográficas de Orense, para hablar con los productores y que entonces pues esto venga para aquí a filmar distintos temas audiovisuales y esto produzca una riqueza
en lo que es la provincia de Orense. Bien, lo decía antes el del bloque, que este argumento ya lo utilizó en Ciudadanos para las elecciones autonómicas del 2016 y fue uno de los mayores ridículos. Fue uno de los mayores ridículos porque era la propuesta que tenían. Decían, al bajar el IVA se le va a bajar a las orquestas, con lo cual va a beneficiar mucho a Galicia, que fue desternillante, y además hay que proponer, hacer un catálogo para películas, y Galicia aquí podría arrasar, ¿no? Y fue un poco la comidilla que fue aquello. De hecho, Ciudadanos tuvo 0 votos en Galicia. Fue también cuando le preguntaron, ¿qué propuestas tienen para Galicia? Y dice, las diremos después de las elecciones, ¿no? Bueno, pues resulta que aquello fue de alucinar, aquello que dijo Ciudadanos, y tenemos que escucharlo porque el del bloque se me adelantó, pero bueno, yo también lo traía aquí. Creo que ha llegado el momento de hacer propuestas. Yo he seleccionado unas cuantas de las que afectan directamente a Galicia. Un registro ambiciosísimo de lugares de España en los que se puede rodar. Yo creo que los acantilados de Vixía Herbeira podrían salir perfectamente en Juego de Tronos. Las fragas do Eume son una maravilla para hacer un anuncio, pero hay que hacer conocer a la gente que están aquí. El turismo... Bueno, pues ahí lo tienes, Doval. O sea, una propuesta que fue realmente de las más ridículas de un partido político y coge la Diputación y la trae aquí a Orense en lo que es el catálogo más de José Manuel Baltar, que ya es la guinda que es todo esto. O sea, si ya no teníamos... Fíjense la movida de antes. Resulta que quiere hacer un catálogo de películas para irlo a ofrecer a la gente, primero hacerlo, gastarlo todo eso y irlo a ofrecer a la gente, a los productores, y antes en el Val de Arrabela, que es un polígono para generar trabajo, dice, no, ahí que nos demanden ellos. Es decir, en esto él quiere anticiparse y decir, mirad lo que tengo, igual que los huevos. Nadie pidió tener una exposición de los huevos. Y él se gasta $500.000 haciendo una exposición de los huevos. Sin embargo, la gente quiere suelo industrial y él dice, no, que se pongan en lista de espera. Y cuando haya muchos, lo haga. ¿Por qué no haces así los huevos? Cuando veas que muchos te piden una cosa de los huevos, haces lo de los huevos. Y esto igual, cuando veas que muchos productores te piden sitios para grabar, lo haces. No, aquí haces al revés. Aquí haces al revés. En lo que da dinero lo hace al revés. Esto me recuerda a un capítulo de los Simpsons en el que decía un tío, en vez de darle a la gente lo que quieren, le dicen lo que tienen que querer. Y esto es lo que hace él. Oye, la política tú tendrás que satisfacer las demandas del pueblo. No, son los desbarres de este señor, ¿no? Bueno, pues me hace gracia porque es tal la ignorancia del Partido Popular en este tema y en concreto del señor Doval, que se pone a hablar de este tema, de las localizaciones, todo lo que sea, sin saber, que seguramente no lo sabe, que Galicia, donde es una potencia en el tema audiovisual, es en animación, en dibujos animados, hombre. En dibujos animados. Es que ni os enteráis de nada. Mira, vamos, varios datos. Traéis aquí todos estos temas que son de las películas La lengua de las mariposas en el 99, Los girasoles ciegos, A Esmorga en el 2014, Con miedo de Santiago, Hospital Central, Alejandro Sanz en el tema del vídeo, Marta Sánchez La Vuelta a España. Vale, pues macho, lo acabáis de poner a huevo. Si nosotros cogemos ahora un gráfico del turismo de Orense, en los últimos años, desde que empezó esto de aquí, desde el año 2007, veremos cómo Orense sigue a la cola de España en turismo. Es decir, todo esto no ha servido para nada. Esto me recuerda cuando decían el argumento que el Club Orense Baloncesto debía estar en la ACB porque relanza la economía. Y dije yo, coño, pero si ya estuvo 12 años en la ACB y Orense fue para abajo, ese argumento no me vale. Entonces, este argumento no me vale. Cuando estabas diciendo lo de Sempre Sonxa, que se filmó allí en la película hace 25 años o 30, no sé cuándo foi? No, 89. No, 89. Joder, 89 foi non que eu fixen casi todo. Bueno, pues resulta que foi se entregou, se estrenou. Bueno, pues pregunteille automáticamente que dixeron eso, que se fixo a película Sempre Sonxa ali na zona de Petín, en Santa Olla, como é? Santa Olalla, que me levou o Armando Abelo. Din unha volta e díxenlle aquí para preguntarlle ao alcalde de Petín cantos bares había antes da película e despois. E díxeme, os mismos. Os mismos, home, os mismos. Unha película que é unha película de culto e os bares en Petín os mismos, home, os mismos. Pero vos que creedes que isto vai relanzar? Por vides na inopia, home, por vides na inopia. Tirade de historial. Me hace gracia porque dice aquí unas cosas famosas. Dice que hay que hablar con los productores y dicen organizar una visita para dar a conocer Orense. Bueno, el típico rollo, como los americanos, de bienvenido Mr. Balchar. Ya sabéis lo que es esto de dar a conocer Orense. Traes a unos cuantos tíos para que este se codee y salga en la foto y los invitamos a papar. ¿Y qué se van a hablar de Orense? Pues dicen, hostia, cómese de puta madre. Invitóunos o presidente da Diputación, sí, o fillo do cacique aquel, cómese de puta madre. É o que se van levar. Dice unos datos que son fascinantes. Dice, el 30% de los turistas van a los sitios por lo que vieron en el cine o televisión. Vamos a ver, primero, el dato viene de Spain Film Commission, el dato ya no es imparcial. Y segundo, dice, el 30% de los turistas van por lo que vieron en el cine o la televisión. Hombre, primero,
Si esto es así, la mayoría será por la televisión. Y en la televisión no solo ves turismo, estás viendo noticias constantemente. Entonces, obviamente, la televisión es la que realmente difunde, sobre todo, casi todas las zonas geográficas. Esto es como si digo yo, en Orense casi todo el mundo compra en Zara o en Holper Música. Compra en Zara o en Holper Música, non, claro. Home, normal. A televisión é a herramienta que che dá unha gran cultura audiovisual, obviamente, pero non precisamente por hacer películas, es que está, vamos, es el día a día. La media antes en la televisión era de 5 horas al día, o sea que imagínate. Bueno, pues la historia es la siguiente, que me dice, hay aquí otros datos, que dice lo siguiente. Desde hai anos o mundo audiovisual leva fixando, atención a lo que dice la redacción de la moción, dende hai anos o mundo audiovisual leva fixando a súa atención en Ourense provincia. Isto parece unha coña. Si es que Orense creo que es la comidilla en todos los foros de directores de cine de Europa, creo que todos hablan de Orense. ¿Pero a quién queréis engañar con estas palabras? Este tío realmente es que es impresionante. Y luego dice aquí que hay que incluir este rollo en el tema del Festival de Cine Internacional de Orense, éramos pocos y parió la abuela, ¿no? Y luego solicitar la ayuda a la Xunta de Galicia, que realmente o que tiene que facer a Xunta de Galicia o tema de promocionar o que ten que promocionar. Total, a mí me hace gracia porque realmente, ya lo dije yo un día, lo dije y salió publicado en El País, cuando hablaban de aquí de Orense, y dije que Orense sí se podría filmar, es lo que tienes que proponer, si quieres quitar el potencial. Aquí se podría filmar una película sobre el caciquismo y la corrupción. Aquí era un sitio ideal para filmar, se lo dije a Cristina Huete y lo publicó en El País, El Padrino 4. El cuarto capítulo del Cabrino, si se hace, hay que hablar con Pócula, se podría filmar aquí. Yo recuerdo una vez también cuando fue el ejército guerrillero, cuando había hecho creo que el último atentado, creo que fue a finales de los 80, no sé si fue al principio de los 90, finales de los 80, y de aquellas estaban de moda las películas de Rambo, entonces se dijera que Rambo va a filmar la próxima película en Castro Caldelas, en Orense, y se va a titular Rambo y a desarticulización do ejército guerrilleiro, ¿no? Esa es la historia. Estaría bien hacer aquí, también estaría ofrecerse a los de Star Wars y poner Star Wars, Esgos, el origen. Ahí con José Manuel Baltar, el origen. ¿Y qué más puedo decir de aquí? Nada, que realmente es una tomadura de pelo y quedará para otra de las mociones estrellas de José Manuel Baltar, porque esto es una idea de José Manuel Baltar, como fue, por ejemplo, la de hacer el tema de un museo de la inmigración. Una tomadura de pelo. Y desde luego, como fin de fiesta de este pleno, aunque no es el final, está muy bien, porque estas cosas por lo menos alegran la mañana. Ahora sí. Eu vou levar a contraria a Jácome. Digo que non é unha idea, espero que non é unha idea do presidente. Se fora unha idea do presidente, faltaballe poñer un bosque de música, que fomos a levar, cruzamos o charco con ese documental. Entonces, rodado tamén en Valdeorras. Espero que non sea idea do presidente. Iballe tirar das orellas ao Partido Popular o non haber nombrado na exposición de motivo Sempre Xonxa. Sempre Xonxa, que é a primeira película, a primeira gran película do cinema galego. E dase varias casualidades en Sempre Xonxa. Primeiro, aparte de ser rodada na zona de Valdeorras, porque foi en Petín, pero tamén foi hasta no Bierzo, salen as Médoas. É algo que eu creo que nunca se vai volver a repetir, a non ser que teña moito cuarto. Ten as 4 estacións do ano, están gravadas 4 estacións, hoxe gravan en un mes como moito. El ten as 4 estacións do ano grabada aí. Entonces, quero dicir que se vei a fotografía de Valdeorras, veise no primavera, verán, todo inverno, en esa película. Por falta de presuposto, me imagino. No, sin carretera. Entonces, pero dáse unha paradoxa, que en Sempre Xonxa solamente se grava, todo o demais faise en Madrid. E aí voulle dar a razón eles. O sea, a industria audiovisual, sobre todo de técnicos, é impresionante hoxe en Galicia. Porque hoxe en Galicia xa se pode facer todo, casi todo en Galicia. Con Sempre Xonxa non se fixo nada, máis que as imagens. Toda a demais edición, todo o demais foi fora. Os cámaras eran de fora, toda a xente era de fora. Hoxe en día hai unha verdad, hai unha industria cinematográfica e unos técnicos galegos. Por certo, a Escola de Imagen e Son da Coruña creou un Valdeorrés, Manolo González, premio, fai pouco que lle deron un premio do audiovisual galego. Entonces, o Grupo Socialista estábamos hasta a favor un pouco de votala, non votala.
entonces nós o que vamos facer é vámonos a abster. E vámonos a abster por varias razóns. Unha delas é que cando se quere facer unha película, o primeiro que se fai é pedir unha subvención para un guión, fan o guión, e a continuación buscan presuposto. Buscar presuposto é que se veñen á Diputación de Ourense, que é verdad que ha subvencionado, pódese gravar a película aquí. Quero decir, esta moción faltalle o aceite para mover a roda do carro. Temos grandes sitios para onde rodar, pero é verdade que se non buscamos de axudar é difícil que veñan por aquí, a non ser que sea unha localización que non hai noutro lado, pero normalmente localizacións hai por todos os lados. Entón, unha presa, a non ser que sea unha presa específica. Quero decir que está moi ben a moción, pero eu creo que lle falta ese tema, porque hai ciudades que non é que non deixe gravar, que tes que pagar por gravar. Eso é un punto en contra, a non ser que seas un genio do cine, pero o cine que se roda por aquí, pois é ese. É verdade que dixo Jácome que había os mismos bares, sí, pero despois de Sempre Xonxa, en Petín hai un produtor cinematográfico, jovencito, Alfonso Blanco. En Petín hai un director de cine, Ignacio Vilar. En Petín hai un produtor, Domingo Díaz. En Petín hai unha rapaza que está traballando en Antena 3 en Madrid, de axudante de dirección. Quero dicir que algunha semente creou en Petín, non sei por qué, por eso lle puxemos despois Petín un pouco de cine. Referente ao catálogo. O catálogo é fácil de facer, é coller todas as guías que hai dabondo guías. Mira, nos geodestinos, nos GDR, na Diputación, no INORDE, nos Concellos. O sea, xa o temos. É xuntar todo e poñelo nun catálogo. Entonces, desde o Grupo Socialista, pois eso, vámonos a abster. Gracias. A ver, unha segunda quenda de intervencións, Grupo Popular. Como é a miña costume, pois eu sempre estou tremendamente atento a todo o que propoñen os grupos da oposición. Sempre demando a crítica constructiva porque as propostas nacen de aquí. E nacen, evidentemente, nacen do Grupo Popular e onde o presidente ten moito que decir. Pero, desde logo, o que buscamos con isto é mellorar a nosa provincia. Mellorar a nosa provincia desde todos os aspectos posibles. Iso é o que busca a moción. Que Galicia ten no audiovisual, ten cousas, me alegro moito, pero a mí o que me interesa é que se fagan cousas en Ourense. O noso grupo que interesa é que iso que temos, tanto interiores como exteriores, pois os poñamos en valor e consigamos que xente veña aquí a gravar ou a visitarnos. E a veces o que non nadie negará que o que aparece na televisión pois leva a que logo despois vayamos a ver sexa un reportaje, ver sexa un documental ou o que sexa. E tamén quero citar que do que eu falo aquí, do que fala a moción, é dun estudo que fixeron para min dous vos profesores da universidade que coñecen o tema, donde eles está, digamos, rescatado ou sacado de aí a súa opinión. Por lo tanto, eu agradecer sempre a crítica constructiva e, desde logo, o resto sinto moito. Falar de outras cousas que nada teñen que ver, pois o lamento. Vou a seguir por o mesmo camiño, sendo respetuoso con todos os que interveñen, como non pode ser de outro xeito, lamentando que se mezclen outras cousas que nada teñen que ver ca moción e, desde logo, pois, bueno, respetando o voto. E agradecería ao Partido Socialista que pasase da abstención ao voto favorable, porque entendemos que quedan cousas por facer. E aquí non hai nada imprescindible, pero todos somos necesarios. E ese é o espírito da moción. O espírito da moción é constructiva. E, desde logo, estou seguro que non contradice absolutamente nada do que vostedes, do que dixo o señor deputado do Bloque, e tampouco o que dixo o señor deputado de Democracia Ourensana, don Gonzalo Jácome. Quero pensar que, igual que a min, pensa que Ourense a construímos entre todos. E, desde logo, eu non serei nunca quen fale mal da miña provincia, nin que fale mal de ninguna iniciativa, porque non se sabe nunca donde pode... E, desde logo, aínda que me equivoque, aínda que nos equivoquemos, se temos o norte claro, vamos a seguir. Nada máis, e moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego, non fai uso do seu turno. Democracia Ourensana. No, Doval, me convenciste, vamos a cambiar el sentido del voto. Realmente me convenciste. Es una broma, me hace gracia porque resulta que
una persona que estaba haciendo, cuando presentamos todas las mociones, ¿no? Pues en Democracia Sana, el personal de Democracia Sana estaba apuntando a ideas que le parecían sobre las mociones que nos daban, ¿no? De qué le parecían las mociones, ¿no? Y entonces tenían sus argumentarios. Y cuando llegó a esta, ¿no? El argumentario que nos llegó fue el de ja, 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 ¿y aquí qué quieres que diga? Ya se decía, ¿qué quieres que diga? Decía, o sea, ¿tú crees que van a estar os directores de cine de España esperando que vengan a la Diputación y decir, mira, el IBI que es un sitio magnífico para grabar? Es una tomadura de pelo, ¿no? Ya sin mirar aquí me hace gracia porque me mandan aquí, ahora aquí, una escena, lo pueden mirar en internet y te pone localizaciones para grabar, y pone, no, the suppose and field locations of fictional places, ¿no? Y ni siquiera viene en España, en esos lugares más destacados, ¿no? Imagínate, si no, que sería a Ourense, ¿no? O sea, si es difícil a veces situar a Ourense, si es difícil ya situar a España, cuanto menos a Galicia y cuanto menos a Ourense, ¿no? Si ponemos, por ejemplo, ahora mismo aquí en internet, cualquiera que busque el vídeo que demuestra que Galicia podría ser escenario de Juego de Tronos, lo hace un tío cualquiera, sin originar gastos a la Diputación, es trending topic, lo vio todo el mundo, ya lo sabe todo el mundo cómo es Galicia y no hace falta gastar un duro. ¿Va a venir Juego de Tronos a Galicia? Posiblemente no, a pesar de que este vídeo va a tener más difusión que todas las trapalladas que vais a hacer vosotros con dinero público que va a costar un pastón. Y decir que esto es una tomadura de pelo, pero que es más de lo mismo. Va a producir un gran gasto porque se va a hacer un catálogo, se va a hacer viajes, se va a invitar a gente y todo esto va a producir un despilfarro de la Diputación a cambio de nada. Ourense seguirá estando a la cola de España. Recordemos que Ourense es la primera provincia española donde hay más pensionistas que cotizantes. Esto es realmente el bagaje de José Manuel Baltar. Todo lo demás de aquí es cortina de humos. Esto es una cortina de humos, pero la realidad es la que marcan los datos del Instituto de Estadística, ¿no? Y decir, por ejemplo, que recuerdo una de las mayores aberraciones que hizo, no en cantidad económica, pero sí en lo que es proporcional, fueron mayores aberraciones, es cuando José Manuel Baltar gastó, y lo diré hasta la saciedad, 18.000 euros pagándole a un asesor para que le diga si nos debemos meter en la Asociación de Termalismo Europeo. Y esa asociación costaba 2.000 euros al año. Se gastó 18.000 para que le dijeran si nos debemos meter en una asociación que cuesta 2.000. Esto es lo que hace. Bueno, y rescatando antes, como él decía, una cita aquí Rosendo, y dijo una cita mal dicha, pero que era de Séneca, pues voy a terminar también con una frase de Séneca, decir que esta no es la primera ni la última aberración de José Manuel Baltar, porque como decía Séneca, iba a decir José Manuel Séneca, como él se llama José Manuel Baltar, iba a decir José Manuel Séneca. En fin, como decía Séneca, quien tiene un vicio, tiene todos. Grupo Socialista. Señor Doval, gustaríame votar a favor. Digo yo de corazón porque estou bastante relacionado con ese mundo de verdad. E además eu creo que de verdad si vale para promocionar. Mire, eu xa peino canas. Nos meses de julio, cando Indurain ganaba o Tour, eu estaba vendo esa volta e dicía, quero ir a ese sitio. Nunca fui, pero quero ir a ese sitio. O sea, as imágenes eran espectaculares. Seguro que promocionan turismo, pero hai que poñer cuartos, hai que poñer diñeiro. Eso non é gratis. Podemos ter a voluntad do mundo, podemos ter o que queiramos, pero hai que poñer diñeiro. Nada máis, gracias. Breve turno de peche para o Grupo Popular. Eu solamente espero que non o entendan como ninguna cousa de falta de respeto. Eu lamento a visión raquítica e cortoplacista, lamento, sinceramente. Eu entendo que a inversión que se fai en promoción turística non vai a recuperarse inmediato, pero estou seguro que sí. O que vostede di, desde logo eu estou tranquilo que a volta ciclista a Ourense, as 4 etapas ya que vai haber este ano, desde logo é unha boa inversión. O lamento que ustedes non o interpreten así, evidentemente están na oposición e teñen todo o dereito do mundo. Entendemos que o espírito da moción e os acordos, eu desde logo non me importa invertir diñeiro si teño o camiño claro. Neste caso entendemos que estamos no camiño e confiamos en que os datos e o futuro, e basándonos tamén no estudo da universidade, pois lle quiten a razón, pero sabe non porque eu lle queira quitar, senón porque a provincia de Ourense millore neses datos estadísticos, que desde logo non van ser o culpable, nin moito menos o que se fai desde a Deputación. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, antes de pasar a votación me pide un turno por alusións o señor Fernández. Ten 20 segundos, por favor. Moitas grazas, presidente, que a veces o querer ser listo leva estas cousas. O únicos persoeiros históricos que nomeei aquí non foi para nada Séneca, foi Horacio Confucio. En cuanto á frase que dice o señor Jácome,
cando o rumbo está claro, todos os ventos son vos, que dicen que dixera Teresa Tobas. Lle paso a folla para que vexa que o 21 de 12 de 2006 Teresa Tobas dixo esa frase. Aclarado, pois, sométese a votación esta moción do Grupo Popular. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10, que é unha moción de Democracia Ourensana relativa á adquisición do complexo deportivo Bamio por parte da Deputación de Ourense. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Bueno, pues retomando lo que decía Rosendo, o sea, pues oye, me da igual, es decir, has tomado la frase de una persona que plagió y plagió mal una frase de Séneca, porque la frase es al revés. Entonces, oye, deberías tener un poquito de cultura para saber que la frase original no era esa. Qué mala, no es culpa tuya, pero en cualquier caso esta frase es, obviamente, una, ¿cómo se diría? Una, parafraseando, estaría diciendo al revés a Séneca. Pero bueno, en cualquier caso, la frase clásica es la que dije yo, y cualquiera puede verlo en Internet. Oye, con Internet hoy lo medible no es discutible, ¿vale? Lo medible no es discutible. Ningún viento es favorable para el que no sabe a dónde se dirige, esa es la frase original. Vale, Teresa Taboas, carallo, lo he dicho 20 siglos después de Séneca, coña. Hostia. Bueno, decir simplemente que antes se me olvidó que, mire, yo, lo medible no es opinable. Yo organicé la primera carrera de escaleras que se hizo en Europa. No solo participé, fui el primer español en cruzar el charco para competir en el Empire State en aquellas carreras de escaleras, sino que organicé la primera carrera que hubo en Europa en el año 2003 en el Hotel Valley. Y salió en televisión española. Aquella carrera organizamos salió en televisión española. Y al año siguiente decidieron no hacerla. Y dijeron, es que no vemos que haya tenido mayor incremento el hotel. ¿Te das cuenta? O sea, no es tan fácil. La playa de las catedrales. Luego lo hicieron durante 10 años más, pero el año siguiente decidieron no hacerlo en Hotel Valley. En la playa de las catedrales, decía el alcalde, decía, estamos sobresaturados de personas que vienen 30.000 al día, no sabemos cómo economizar esto. La gente viene y se va. Entonces, si realmente crees que esto va a lanzar a Ourense, primero, es dificilísimo conseguir un éxito como la playa de las catedrales. Y una vez que lo consigas, es muy difícil monetarizarlo. Bueno, yo mismo recuerdo que en el año 2002, una de las personas que más difundió Ourense fui yo, cuando fui al Empire State Building, que salí en el Marca, en el Ola, en el Mundo, en todos lados. Cuando fui a correr allí, salí en todos lados. ¿Hizo eso que Ourense, esa popularidad, tuviera una repercusión en visitas? No, por supuesto que no. Bueno, vamos ya con este tema. Lo que tratamos ahora de aquí es hacer todo lo contrario a lo que hace José Manuel Baltar. La moción que ahora trae aquí, Democracia Ourensana, es todo lo contrario a lo que hace José Manuel Baltar. ¿Qué es? Comprar barato. Todo lo contrario a lo que hace él. En vez de gastar una animalada y el dinero que se esfume y como se quede malo, se trata de una auténtica ganda. Es más, lo que traemos aquí es tan barato que es prácticamente gratis. Esto es como, por ejemplo, hay una subasta. En las subastas, cuando hay, por ejemplo, concurso de acreedores y se subasta mercancía, pues en esas subastas da igual que mucha mercancía esté estropeada, porque se compra casi al peso. Es decir, es tan barato que casi da igual. Bueno, pues esta aquí es la misma historia. O sea, casi da igual como esté, no es que da igual, porque luego hablaré cómo esté el tema, pero es tan barato que no comprarlo es una aberración. Se trata del complejo deportivo Bamio, que su coste está en torno a 6 millones de euros. Hacer un complejo de ese estilo cuesta en torno a 6 millones de euros. Ya han visto lo que hemos dicho, tiene en torno a 8 o 10 pistas de tenis. Ha habido campeonatos de la ATP, tanto en versión masculina como femenina. Han venido a entrenar ahí personas de élite mundial en el tema del boxeo. Tiene hotel, tiene restaurante para 400 personas, tiene incluso había una zona de karting que ahora está prohibida, pero en esa zona de karting se podía hacer incluso skate, tiene piscina tanto cubierta como al aire libre, tiene temas de squash, pero sobre todo es un sitio ideal para hacer una escuela provincial de tenis, porque no hay esa instalación y podría ser interesante. Una escuela provincial. El Concello de Ourense, llevamos esta moción allí y la puso en el limbo. Ahí demostró el alcalde de Ourense que realmente es corto, tremendamente corto, porque yo no puedo dejar nunca escapar una ganga. Yo no puedo dejar escapar una ganga. Y entonces, claro, un complejo del Bamio que cuesta 700.000 euros. Ojo, el Partido Popular llegó a gastar 300.000 euros en una marquesina de autobús. En las paradas, por ejemplo, en la Alameda. Si ustedes van a la Alameda, esa marquesina creo que costó 200 y pico mil euros. La marquesina que hay de la Alameda, que la gente es una aberración porque los asientos están al revés. Miras a la pared, no ves la calle, no ves cuando llega el autobús. Te tienes que poner casi con un espejo, ¿no? Pues eso costó en torno a 200.000 euros. Una marquesina. Esto es una auténtica ganga. No sé, yo, por lo que hemos visto en la previa que tuvimos aquí, pues el Partido Popular está en contra de esta moción. El Concello de Ourense la pusieron en el limbo, dijeron que decidan los técnicos, cuando esto es un tema estrictamente político, la decisión de su oportunidad o no, es un tema técnico. Y realmente, primero, sería para la provincia, porque sería una escuela provincial. Obviamente, Ourense es la ciudad. Y usted dice que el sentido de la Diputación es la provincia, pero es que la ciudad también forma parte de la provincia y aquí hay cantidad de servicios. Y luego tiene un problema de licencias. El tema de las licencias no es
un escollo insalvable porque depende del Concello de Ourense en habilitar ciertas partes para que realmente eso siga operativo. Incluso como zona cubierta, ya le digo, para simplemente tener las pistas de tenis casi sin vestuarios. Solo para tener las pistas de tenis sin vestuarios. Hombre, hace poco aquí hicimos una modificación de crédito, Plácido, no sé si fue en tu zona. Nos pedisteis una modificación de crédito para hacer un polideportivo. No, polideportivo no, para hacer una pista al aire libre de tenis, que nosotros dijimos, hombre, haz también fútbol sala, porque al tenis solo juegan 2 y el fútbol sala es más democrático. Y costó, creo que eran 600.000 euros. Oye, que esto cuesta lo mismo, porque yo estoy diciendo que nunca se paga más de 700.000 euros, pero se puede quitar por menos. Entonces, hicisteis una vez aquí una modificación de crédito para hacer en una villa, en un pueblo, una pista de tenis y campo de fútbol al aire libre por 500.000, 600.000, y seguramente dejéis escapar hoy esto por 600.000, que es 30 veces más. Democracia Insana propone que se compre esto. Sería una aberración si no lo hicierais, pero, por favor, quiero escuchar vuestras argumentaciones. Intervención dos grupos, BNG, cando queira. Gracias, señor presidente. En primeiro lugar, algunhas consideracións previas que nos gustaría resaltar, aunque algunhas, buenas plantexar, aunque xa están en certo sentido contestadas na intervención do portavoz de Democracia Insana. Descoñecemos que uso se lle pretende dar en diversos debates a respecto por exemplo, do Paco Paz. Democracia Insana tense posicionado pondo de manifesto que o Pazo dos Deportes fai a competencia desleal aos gimnasios privados de Ourense, que ademais a xente que utiliza as súas instalacións é prácticamente toda a cidade. Con esta escola de tenis, que acontecería? Pese ao que dixo o portavoz de Democracia Insana, nos dudamos moito que, por exemplo, veciños da zona de Tribes, Castro Calderas, Viana, Baixa Limia, pois tuveran opcións de utilizala. Sería exclusivamente para os veciños e veciñas de Ourense. A que público vai dirixido este proxecto? En ningún caso se menciona tampouco a necesidade de facer un informe técnico sobre as instalacións e unha tasación que determine o valor real. Tampouco se fala, apenas de soslayo, de que o complexo ten problemas urbanísticos, así que tamén faría falta un informe de urbanismo. Só faltaba que compráramos unhas instalacións ilegais. Sabemos que volumen de poboación hai nesa zona e se faría un reparto equitativo de zonas públicas deportivas dentro da cidade. Non ten sentido tampouco que unha administración compre un hotel con restaurante que non pode explotar directamente e despois sacalo como concesión sin facer un estudo de mercado. Pode que ao mellor non lle interesa a ninguén asumilo. Como ben se indica na exposición de motivos, esta iniciativa xa foi debatida no seu día no pleno do Concello de Ourense. A proposta do grupo propoñente contou cunha emenda do Partido Popular, cuyo resultado foi o que finalmente se aprobou, instar a Xunta de Goberno a que solicite os informes técnicos correspondentes que analicen a necesidade e viabilidade técnica e económica sobre a adquisición por este Concello da propiedade do complexo deportivo Bamio por un prezo non superior aos 700.000 euros. Xa que logo, en contra do que manifesta a Democracia Insana, si houbo resolución no pleno do Concello. Outra cousa é que non fora do seu agrado e que o único que perseguise fora o habitual, o que pasa tamén aquí, unha maniobra dilatoria para non entrar no fondo da cuestión. Non cabe dúda de que estamos diante dunha operación complexa. Esta iniciativa empresarial iniciou a súa actividade sen contar cas preceptivas licencias no verán do 89. A súa historia estivo marcada por un continuo cambio no conxunto de accionistas con loitas internas, cuya prioridade foi o lucro personal de algúns e co resultado dunha nefasta xestión empresarial en prexuicio dos traballadores e traballadoras. Quedaron 10 na rúa aos que se lle debedan máis de 6 meses do salario ata chegar á situación actual de concurso. Esta instalación, que se oferta nun único lote cunha superficie de 18.000 e pico metros cadrados e un espacio construído de un pouco máis de 7.000, atópase no listado de bens embargados polo Estado. Saiu a venda por un importe de tasación inicial de 1,1 millón de euros, quedando deserta a subasta, e segundo figura na información pública da Seguridade Social, o centro ten a súa vez unhas cargas de pouco máis de aproximadamente 7.000 euros. Para nós, esta operación, en vista de todo o que intentei argumentar, xenera demasiadas dudas. A primeira ten relación ca súa situación urbanística, xa dixen, que pasa ca situación irregular dos terrenos, como quedaría este terreno que hoxe é rústico, dei os problemas cas licencias no futuro plan urbanístico do Concello, cal é o custe das obras das que se fala, cales son os arranxos que hai que acometer, que se vai a facer despois con todo aquelo. Nos, en función de todo o exposto, a nosa posición a respecto desta moción vai a ser a de absternos. Nada máis, moitas grazas. Grupo Socialista. Bos días a todos e a todos. A nosa postura vai ser votar en contra desta moción, pero independientemente dos argumentos que se podían ter, porque, se saliu
por 1,1 millón de euros non houbo ningunha empresa ni nadie que o quixera. A verdade é que ou temos uns empresarios aquí en Galicia en Ourense moi burros e non saben coller as gangas, ou senón non sei como sería eso. Pero nós, basicamente, é porque en varias intervencións neste plenario pois sempre estivemos en contra de que a Diputación gestionara tanto o Teatro Principal como Paco Paz. Por lo tanto, non nos gustaría, ou estamos en contra, de que a Diputación colla outro morto máis en beneficio da cidade de Ourense, que a cidade de Ourense ten un presupuesto superior á Diputación, por lo tanto, si é tan interesante que a propia cidade o compre. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos os presentes e a aquelas persoas que nos siguen polos medios audiovisuais. Antes de nada, dúas cuestións. Presidente, gustaríame que, dado que queda todavía un ano e pico para as eleccións, para facilitar algún discurso ou speech que soltaron durante a mañá de hoxe, se poña un atril co fin de que o fagan de unha maneira máis cómoda. E a segunda cuestión é felicitar ao señor Jácome por agradecerlle a nivel provincial, particularmente a Veiga, pola súa participación no OLA, que seguro que tuvo moitísimo beneficio para toda a provincia. De verdad que moitas gracias por eso. Ben, sobre a moción que nos trae hoxe, mire, vostede hai unha cousa que sempre utiliza que é a falacia de falsa analoxía, creo, correcto? Sí? Ben, entonces vostede sempre utiliza os argumentos que considera para ponderar ou non unha decisión. Mire, eu voulle chamar a esta moción Inmobiliaria Jácome. E voulle explicar por qué. Porque me dá a sensación de que vostede ten máis interés en vender que a Diputación en comprar, e que o Concello en comprar. Imagino que, incluso vim por aí algún acta, que o propio administrador concursal lle facilitou datos, lle animou, tamén lle digo, case todos os administradores concursales queren vender. Eu imagino que vostede o sabe. Pero bueno, e voulle explicar os argumentos da falacia e da Inmobiliaria Jácome. As dúas cuestións. Mire, primeira cuestión, a autonomía municipal. Evidentemente, nós temos que votar que non, porque non vamos a inmiscuirnos no que o Concello de Ourense decidiu que non. Que eu creo que foi con certo raciocinio, creo que está ben. O Concello decidiu, fixo unha moción e dixo, mire, de momento consideramos que hai que pedir informes preceptivos, técnicos, para tomar unha decisión. Mire, hombre, acabo de dicir correctamente que se fai 6 anos que isto está así, que vostede insiste en compralo, non apareceu ningún empresario, hombre, tanto como Ganga, eu xa lle digo, eu animo a vostede particularmente a compralo. Eu animo a vostede a compralo porque, oye, creo que, aparte vostede había prometido que se non era alcalde se marcharía, eu creo que esta pode ser unha boa ocupación súa para o futuro, xestionar esta instalación deportiva con ese beneficio que vostede dice de Ganga. Por lo tanto, nos entendemos que a postura do Concello de Ourense é absolutamente razonable. Tal como dicía vostede, non ten permisos, non ten licencias. Pero vostede, cando fala do prezo, fai conta medias verdades. Ou unha mentira completa, como queira vostede. Dice, quanto é o precio desto? 600 ou 700.000 euros. Claro, vostede sabe, porque o sabe, por iso digo que ten ánimo en vender, que as reformas necesarias e preceptivas para obter esa licencia, para ejercer esa actividad, que costa sobre 300.000. No, sabe vostede desde o ano 2010 que hai un informe no Concello. Eu, hombre, entendo que vostede polo Concello sí que vai. Imagino. Sí. Gústame, podo continuar, sí. Usted non se preocupa, me esté tranquilo, agora xa me contesta. E dice, hai, desde o ano 2010, ten ali un informe de 300.000 euros que lle dicen o que... Bueno, pero... Por favor, non interrumpan e deixen, está no uso da palabra, sí, señor Anta. Gracias. Mire, que a legislación do 2010 había un informe que decía que costaba sobre 300.000 euros as reformas. A día de hoxe non sabemos a cuantía que hai. Pero vostede cree que despois de esperar 5 ou 6 anos tampouco creo que sea demasiado pedirlle que espere a que uns informes técnicos do propio Concello lle digan o que, primeiro, as cuestións urbanísticas que son necesarias e preceptivas para pôr a disposición de maneira idónea esa instalación deportiva. Non creo que sea unha aberración. Estou seguro que vostede, con liberal convencido, faría unha súa vida particular. Sí. E a segunda cuestión,
a segunda cuestión, amén de todo iso, oiga, por que vale o problema de que estudien a viabilidade? Vostede dice que son todo cuestións políticas. Hombre, imagino que se vostede vai comprar unha casa, non sabe se pode construir ou non pode construir nese terreo, imagino que pedirá informes técnicos. Extrapole os datos aquí. Imagino que vostede, antes de invertir 700.000 euros, sabrá... Sigo, sí. Gracias. Despois de seguir, vostede, antes de invertir 700.000 euros, que pedirá algún tipo de informe para decirlle se é idónea ou non idónea esa inversión. Pero bueno, sigo. Despois expón aquí vostede nesta magnífica moción dúas motivos de moito peso para ese valor añadido que vostede dice que ten a instalación deportiva. Un é que pasou por ali Nadal, Murray, Almagro e Granollers, o cal, evidentemente, o Couto, dado que veo a Madrid a xogar a unha eliminatoria de fútbol, mañá debemos compralo habrá un valor añadido indubitado, que seguramente despois dese día habrá 1 millón de euros máis de valor, con ese argumento, pero despois dice todavía algo máis, que hai unha marquesina de 150.000 euros ali ao lado. En Orense. É dicir, que utilizamos... Claro, usted utiliza un argumento e dice... Como se comprou unha marquesina de 150.000 euros, a partir de ahora compramos cualquier cosa. No, entonces para que utilizo o argumento? Porque non entendí. Claro, pero entonces, se hai algo mal ejecutado, tomamos eso de ejemplo para comprar todo aquilo que sea como eso. No, bueno, mire, entonces por todo ello. Despois, en cuanto ao fin, non me queda claro se quere facer unha zona de skate, unha patinaje, unha escola de ciclismo de BTT. Bueno, o que sí me queda claro é que o convenceu o administrador concursal para intentar que ou ben o Concello ou ben nós como segundo plato podamos comprar esta instalación. Eu de verdad que o anima a vostede a intentar compralo. Sei que é un bo empresario da música e agora no deporte seguro que tería éxito. Eu comprométome a que se o compra vostede a ir á inauguración, se me invita, claro. Moitas gracias. Abres unha segunda quenda de intervencións. Democracia Orensana. Sí, pues... Bueno, casi voy por orden. O no, empiezo. Mejor, los últimos eran los primeros. Primero, no me considero un buen empresario. Soy una persona que tengo la cabeza en otras cosas y no me considero un buen empresario para nada. Soy un emprendedor, porque he hecho muchísimas cosas de emprender en la vida, pero empresario no. Dices que de esto, claro, hay una gran diferencia. En los huevos vamos a gastar 600.000 euros, 500.000, 600.000. ¿Qué va a quedar después de los huevos? Nada. ¿Qué quedó después de los 15 millones de euros que gastamos en el Club Orense Baloncesto en su historia? Nada. ¿Qué queda después del Orense Film Festival, que hemos gastado millones de euros en él? No queda nada. De estos 700.000, ¿qué queda? Por lo menos o terreno, que xa vale os 700.000. Pero que máis o terreno non está solo. O terreno, que como dices tú que é rústico, vale para dotaciones deportivas. Entonces, realmente el terreno nunca se perdía el dinero. Lo que pongo de las marquesinas, yo no dije, eso es una deducción errónea que sacas tú, que como despilfarramos en esto, despilfarramos en todo, ¿no? Eso es un razonamiento erróneo que haces tú. Yo estoy poniendo de referencia que si la Diputación, que gasta una marquesina 200.000 euros, pues hombre, que llore esto de aquí parece absurdo, porque esto de aquí es una ganga y lo otro es carísimo. Fíjate que la Diputación, que es una de las cosas más absurdas que hizo el padre de José Manuel Baltar, llegó a gastar, creo que fueron 50.000 euros en regalarle la reparación o una campana entera a la catedral, a la catedral, ¿cómo se llama la de Madrid? Almudena, ¿no? De Madrid. Dice, en agradecimiento ao povo de Madrid por a inmigración. O sea, el pobre regalándola al rico. Hay que ser imbéciles. Nos gastamos 40 o 50.000 euros en las campanas de la Almudena. Bueno, pues todo ese dinero sí que es dineramente tirado. Esto de aquí es para los orensanos. Entonces, primero, has dicho que yo soy un liberal convencido. Quédate con este término. Nosotros somos microliberales. Creemos en el liberalismo a pequeña escala y no vemos mal cierto capitalismo de Estado a gran escala. Despeto, has dicho que yo las promesas incumplidas. Veo que ya has aprendido aquí lo que son las falacias gracias a mí, pero te falta un poquito más de conceptos. Hay que diferenciar entre una promesa electoral. Si yo digo que voy a hacer un parque acuático, tengo por hecho que aunque tenga que inundar algo, hago un parque acuático. Si Gonzalo Jácome es alcalde de Orense, habrá parque acuático aunque salga unha mangueira de noite e inundar o Parque San Lázaro. ¿Vale? Porque eso es una promesa electoral y lo que digo se hace. Y otra cosa es un propósito. Un propósito como los de Año Nuevo, que en inglés, aquí José Manuel Baltar quizá no lo sepa, se dicen resolutions, porque es una resolución. Bueno, pues un propósito, yo con mi vida lo que quiero, ¿vale? Para el año que viene me voy a casar. A mí yo después no me caso. La gente dirá, ahí apostarían todos que no, ¿no? Apostarían dinero que no.
Bueno, pues eso es un propósito. Bueno, pues yo digo que si no soy alcalde dimito, pero como es un propósito puedo cambiar de opinión lo que me dé la gana porque es algo que concierne a mi vida, Lo de Lola, que dices tú que salí en el Lola y no salió en la Veiga, por lo menos lo de Lola, cuando yo salí en Lola no costó un dineral, ¿vale? Mientras que el Ourense Film Festival y el Ourense Baloncesto cuestan millones y millones. No costó un dineral, aunque sí reconozco que salí con una pancarta de la región porque me pagaron el viaje allí. Que yo no se lo pedí, me llamó él casi convenciendo, el jefe de la región. Oye, vas a ir allí y vas a rechazar mi oferta. Acabas de decir algo interesante, el diputado del Partido Popular. Acaba de decir que el Concello de Ourense dijo que no. Coño, pero si en Ourense están diciendo que nunca dijeron que no. Él antes dijo, Ourense se ha ido a negativa. El Concello de Ourense siempre dijo que no. Nunca dijo que no. Vale. Después dijiste que había un informe de que valía 300.000 euros, que sabía la referencia del año 2010, que luego ahora podría ser más. Hombre, pero ese informe ya es una referencia. El Concello de Ourense dijo que había que pedir informes porque no tenía ni idea. Resulta que tú en la Diputación sabes más que el Concello de Ourense. Luego el Concello de Ourense ocultó la información cuando hubo esta moción. Respecto a cómo está el tema, son 700.000 euros. Cuando un coche, a mí me da mañana un Rolls Royce, ¿vale? Por 10.000 euros... Yo no llamo a un mecánico para que me diga si está bien o es buena compra. A mí si me hallan un Rolls Royce escarallado, me lo venden por 10.000 euros, yo lo compro. No tengo nada que mirar. Semejante ganga no tengo nada que mirar. Pues esto igual. Que por supuesto, ya dije yo, si no vale para estar al funcionamiento el 100%, obviamente aunque solo sea como pistas de tenis, es una ganga. Solo como eso. Por eso creo que la labor de un político es, obviamente, gestionar bien. Respecto al del PSOE... respecto al del PSOE, sí. Vamos a ver, el uso prioritario, obviamente sí sería Ourense, porque está en la ciudad de Ourense, bueno, pero también está el Paco Paz y está también, es normal que en Ourense, al ser en la área metropolitana de la mitad de la provincia, que son 150.000 habitantes, es normal que aquí haya instalaciones. Las cuadratos de oficios, etcétera. Si tendría legalidad, ya dijo, hombre, legalidad, obviamente decimos que el Concello de Ourense hemos preguntado en urbanismo y no traeríamos aquí algo que obviamente no tendría ninguna legalidad. Solo como terreno valdría ese dinero, pero obviamente sí podrían hacer cantidad de cosas, pero lo que no se puede hacer allí es un edificio para viviendas. Habla también de critica lo del bar. Oye, el Paco Paz tiene un bar. El Concello de Ourense, la Diputación bien puede sacar el hotel a concesión, si es que le darían la licencia, a lo mejor no le dan licencia, pero lo puede sacar en concesión. El bloque me hace... Bueno, el del bloque tanto tal me hace falacias de multipreguntas, que esto también lo hace en Ourense en Común. Me hace gracia antes porque el del bloque votó en contra de una moción del Val de Rabela, que era del bipartito del bloque, votaron en contra de su propia moción. Una vez aquí el bloque había sido fascinante porque habían hecho una enmienda que aceptamos y luego el bloque no votó a favor. Fue después de echarse, ¿no? Pues Ourense Común hace cosas también parecidas. Si no haces las mociones perfectas, nunca te votan. Entonces ellos votaron incluso en contra del tema de antes de... ¿Cómo es? Hicieron la abstención en qué tema, el tema del Val de Rabela, que era una moción idea de ellos, pero es que también se abstuvieron en el tema de la igualdad, porque siempre van el rollo de la perfección. Estos son muy parecidos a Ourense Común, con Ourense Común son peores, son el bagazo del bloque. Bueno, pues me hace gracia porque hizo el del bloque la falacia de multipreguntas. Te empieza a hacer cantidad de preguntas que no eres capaz de responder, pero es que si eso lo hago yo con todas las mociones del bloque, no sale ninguna adelante. Yo te empiezo a preguntar, cuando Anxo Quintana prometió del Val de Rabela, yo le empezaría a decir, y esto, y lo otro, y ta. Hombre, no lo has respondido todo porque es una idea. Y entonces también, pues así anulas cualquier plan. Desde luego te voy a decir una cosa, cuando Amancio Ortega montó su primer Zara, te aseguro que no hizo un estudio de mercado. Eso hay que tener talento, visión. No hizo un estudio de mercado Amancio Ortega en su primera tienda, eso estoy convencido. Luego hizo aquí, fue el del PSOE, que hizo igual que hizo Plácido. Utiliza lo que yo llamo falacia de doble contabilidad. Plácido hace a menudo las falacias de doble contabilidad porque dice... Tenemos este remanente y vamos a tener deuda cero. Vamos a ver. Si la Diputación no gasta, es normal que tengas dinero acumulado. Segundo, si tú no gastas, es normal que amortices deuda. Es decir, es una estupidez. Y acaba de decir del PSOE, el Concello de Ourense tiene más dinero que la Diputación. Mentira. Porque el Concello de Ourense tiene que dar servicios a los ciudadanos. Y de los 100 millones de euros que tiene, 90 están comprometidos. Luego le quedan 10 para inversiones. Pero la Diputación, de los 90 millones que tiene, casi 30 y pico son de libre disposición. Luego la Diputación tiene más recursos para hacer inversiones que el Concello de Ourense. O sea que ahí realmente has dicho falacia de doble contabilidad. Y nada más, espero ir a la segunda intervención para hacer mi turno final. Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, muy brevemente. Eu creo que se inventa falacias xa, porque hai falacias absolutamente para todos. Xa
eu fixenlle, cando fago preguntas, moitas veces non é para que máis conteste vostede, se ten a resposta e as pode contestar por millor, pero eu fago preguntas para poñelas sobre a mesa para o debate, para que todos seamos conscientes, porque son dudas, son preguntas, ou pode se querer velas como dudas que a nos plantexa en este caso esta iniciativa. Pero aparte desas preguntas, din moitos argumentos que a nos non nos levan a votar en contra, pero sí nos levan a absterno porque nos genera cantidad de dúbidas. E ao final sinteticeinas nesas preguntas. Nada máis, nos vamos a manter o noso voto na abstención. Moitas gracias. Grupo Socialista. Bueno, non entramos tampouco a valorar tanto, non sei porque estamos en contra de que a Diputación se faga cargo de un morto máis. Pero, respondendo a algunha das cousas, a Diputación é un organismo que está para servicio dos concellos de menos de 20.000 habitantes, polo tanto, a cidade de Ourense non estaría neso. E o problema eu creo que ao mellor, antes decía o portavoz do PP, paciencia, usted tiene un poquinho de paciencia, que dentro dun ano e pico son as eleccións, según usted dice vai ser o alcalde, xa non ten ese problema, xa o pode facer, e despois darase de conta que moitas veces non é só facer as instalacións, senón é o seu mantemento. Cando este gobernando, algunha vez tamén se dará de conta que o problema non é a compra e a construcción das instalacións, senón é o mantemento. Pero xa non entro a valorar esas cousas todas, nós estamos en contra de que a Diputación compre máis cousas desas, porque entraríamos tamén na mesma de que no Concello de Castelloval temos un centro multiusos, o Concello salelle moi caro, e paso a Diputación que mo gestione. Entonces, o outro Concello fará o mismo, co outra escola de música, co outro centro cultural, e ao final faremos da Diputación unha gestora de distintos organismos que o único que fan é unha pérdida de dinheiro, porque se criticamos o que se perde no teatro principal, no Paco Paz e demais, que queremos tamén agora seguir perdendo outro millón de euros no centro deportivo. A verdade é que xa é porque estamos en contra de que a Diputación se faga cargo deso, pero habría moitas máis razóns e podíase discutir moito sobre este tema. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias. Podría suscribir prácticamente a totalidade das palabras, absolutamente todas, o que lle acaban de decir o señor Jácome polo señor Gómez, todas. Ben, eu vou a sumar algunha. Mire, dicía vostede, dola non lle digo, hola, felicito, porque unha persona, que sen gastos teña esa repercusión mediática. Eu, de verdad, a min gustaríame ser como usted. En ese caso, como vostede, ter esa repercusión mediática é moi importante. Non necesitaríamos volta a España, non necesitaríamos nada. Sería, se hubiera 10 Jácomes e 10 localias, sería a ganga isto. Eso sí que sería unha ganga. Sería unha ganga. Mire, sobre o tema do pleno, vostede imagínome que estará nos plenos en Ourense, non? Imagínome. Eso xa nos entendemos. Mire, decía antes, vostede sabe máis co Concello de Ourense. Pero eu xe teño acta aquí que dice que vale 286.000 euros. Estaba ali cando dixeron, non, sí, imagínome que non. Bueno, a mellor non, pero sí que o dixeron, cando debatiron isto, eu onte a noite molesteime a lela así por encima, que me trouxo Jorge Pumar a acta, e dixo, me botei un ollo aí. E aquí poño 286.000 euros, por iso imagínome que vostede estaría por ali, é dicir, que sí que estaría. Mira, cando nos dicimos isto é que no 2010 o necesario preceptivo para ter as licencias solo para abrir é este prezo. A día de hoxe, 7 anos despois, con cambios legislativos posteriores, que a legislación urbanística, tal como vostede sabe, é moito máis restrictiva, o coste é moi superior a isto. E o que lle dicen en Ourense, desde o meu punto de vista sensato, vostede chamalle inactividade, creo, do alcalde, eu chamolle coherencia, sensatez, dicindolle, mire, espere, ou tal como lle dicía o señor Gómez, o mellor vostede ten a sorte esa de ser alcalde, e xa compra vostede, e xestiona vostede, mire que sorte. Vai facer desto a capital do tenis mundial. Este é París. Entonces, o que eu lle quero dicir con todo isto é que evidentemente nós opómonos evidentemente a compra desto porque sería unha inxerencia na autonomía municipal do Concello de Ourense. Por que quero facer unha pregunta antes de acabar? Por que non poña aquí o precio total? É dicir, vostede se nos dice a Deputación que gastemos 700.000 euros, imagino que nos deberá decir
que eso ten trampa, dicir, quanto vale isto realmente? O ben non o fixo porque non quiso axudar ao administrador concursal a vender, e, por tanto, por dixacer, é dicir, que non quiso, non falou con ninguén para que tasara todo isto, ou ben non quere que realmente compremos, porque cualquier persona sensata, antes de comprar nada, debe saber o precio total. En definitiva, nos un no enorme, evidentemente non vamos a comprar aquilo que non sabemos o prezo, e vostede seguro que, díxome antes, doble falacia de doble contabilidade, o xa me teño que volver, eso non o busquei en internet, outros sí, pero bueno, en cualquier caso, un no moi grande. Moitas gracias. Turno de peche, Democracia Orensana. Algunas falacias las acuño yo, otras no. Esa creo que la doble contabilidad que la pueden ver en internet. Pero algunas las acuño yo porque estoy haciendo precisamente un libro de esos, pues soy el mayor experto mundial que hay en falacias. Si no me promociono yo, ¿quién va a promocionar por mí, hombre? Mira, dice aquí, acabando muy rápido, que estoy en el turno final, me mandan aquí efectivamente que la Diputación ha cerrado por 360.000 euros patrocinar el campeonato de rallies a la persona esa durante 4 años. 360.000 euros, de lo que no quedará nada al cabo de 4 años. La mitad del BAMIO se va a ir en un piloto de segunda fila que no va a traer nada para Orense, 360.000 euros. Cuando me decían antes que ningún empresario compró esto, es que vamos a ver, un empresario si lo compra es para ganar dinero, la Diputación es para dar servicios, el empresario tiene que, obviamente, o especular o pegar un pelotazo, lo que sea, pero la Diputación, es que a lo mejor ningún empresario compra el Paco Paz al precio realmente que tiene que es, lo compraría por una ganga, pero a lo mejor ningún empresario compra el Marcos Valcárcel, a lo mejor ningún empresario compra un salón de Atos, y no por ello no vamos a dejar de comprar un salón de Atos si es una ganga, esto es un servicio, ¿vale? Usted dijo si yo tengo la suerte de ser alcalde, creo que la van a tener los ciudadanos. Es un matiz importante, los ciudadanos van a tener esa suerte. Y lo dicho, esto puede costar obviamente la compra 500.000, si va a costar su puesta en funcionamiento otros 500.000, 1.000.000 de euros sigue realmente siendo una ganga. Entonces nosotros creemos que aquí se está perdiendo una ocasión de oro y el tiempo lo dirá, todas las aberraciones y el dinero que ustedes gastan ahora mismo los ojos, 500.000 euros, y le llevan a comprar algo, un activo que queda. Me parece realmente una aberración y realmente esto para la Diputación tiene sentido y para el Concello porque es un servicio, mientras que para otras personas es especulación, es otra historia. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Punto 11, moción do Grupo Popular de apoio ao manifesto en defensa do Centro Galego de Bosaires. Ten a palabra o Grupo Popular. Moi bons días de novo. Señor Presidente, unha vez máis a todos os deputados e deputadas, esta moción ten bastante de realidade, bastante de nostalgia para os que nacemos nesta terra. Agradecer unha vez máis a presenza de aqueles que foron valientes e que foron coherentes con defender a ultranza o que é o Centro Galego e o que representa para os galegos e para as galegas e para os galegos, tanto os que estamos aquí como os que están polo mundo adiante. Porque o Centro Galego de Bosaires representa a toda a diáspora, representa a todos os intelectuales da nosa terra e representa a todos os galegos como traballadores, emprendedores e todo iso que se acaba de nombrar neste pleno. O meu agradecemento sincero a eses que tanto loitaron por defender a nosa terra e por defender o que representa o Centro Galego. O Grupo Popular solicita aos demais grupos o apoio de todo un símbolo identitario de Galicia universal, da nosa historia e da nosa cultura. É de xustiza pedir o apoio desta corporación ao Centro Galego de Bosaires na defensa do porvir do seu patrimonio inmobiliario, artístico e cultural, creado co esforzo de milleiros de galegos que emigraron cara a Argentina. Solicitamos o apoio dos grupos políticos representados nesta corporación ao manifesto asignado por unha treintena de destacadas personalidades dos ámbitos social, cultural e académico, que a finais do pasado mes de xaneiro redactaron en Rianxo un manifesto en defensa do legado que con moito sacrificio deixáronnos varias xeracións de emigrantes. Sinceramente, atendendo que non pode ser doutro xeito porque a emigración forma parte do noso sentir, da historia de case todas as familias desta provincia. A Deputación de Ourense xa recoñeceu a importancia histórica, económica e social que tiveron e teñen no mundo dos nosos emigrantes, coa creación dunha área de emigración e co proxecto do futuro Museo da Emigración, que recollerá a historia dos emigrantes e que, ademais, porá en valor
o seu espírito emprendedor e pioneiro, o seu traballo e a súa pegada no exterior. Este recoñecemento non tería coherencia se agora miramos cara outro lado, obviando a grave situación pola que se atravesa o Centro Galego de Bosaires. Cunha gran débeda económica e cunha xestión intervida polo goberno arxentino desde o ano 2012, o Centro Galego corre hoxe o risco de desaparición ante a posible venda da actual sede, proposta aprobada en Asamblea o pasado mes de decembro. Unha sede comprada por suscripción popular en 1917 e que en 1941 alcanzou os 34.000 metros cuadrados de superficie, onde se prestaba atención social, laboral e, sobre todo, sanitaria, con máis de 500 camas e outro medio millar de médicos e persoal sanitario. Os galegos eran envexa dos arxentinos, pois posuían a mellor asistencia sanitaria de todo o país. Foi na década dos anos 40 cando o Centro Galego de Bosaires comenzou a apostar con forza pola difusión da cultura e da historia de Galicia, mesmo convertíndose no refuxo de exiliados da ditadura. Así comenzou a medrar o patrimonio cultural e histórico deste centro, que posúe unha enorme biblioteca con máis de 20.000 libros, o maior arquivo fotográfico da diáspora galega, grabacións sonoras e destacados intelectuais e escritores galegos, preto de 200 pezas de arte, entre pinturas e esculturas, e ata un magnífico teatro de case 500 planas. Ata 120.000 socios chegou a sumar o Centro Galego de Bosaires, a mediados do pasado século, representando a unha colectividade a galega que se calcula estaba integrada por máis de 500.000 galegos asentados na Argentina. A casa de todos os galegos, non obstante, comenzou a sufrir declive en torno aos anos 70. A Argentina aprobaba asistencia sanitaria para todos os traballadores. A chegada de emigrantes redúcese notablemente, tamén o número de socios, e os máis maiores requiren máis atención sanitaria que eleva os custos. Chegarían despois outros conflitos referidos á xestión e que en 2012 obrigan ao goberno arxentino a intervir o Centro Galego. Poderíamos falar, sen fin, do que supuxo na nosa historia, na historia da emigración, o Centro Galego de Bosaires, onde cada día de Galicia dábanse cita destacados intelectuais chegados expresamente á Argentina para falar de Galicia. A dura realidade é que hoxe, 111 anos despois, de mercar o inmoble que alberga o centro, está en perigo unha moi importante parte da nosa historia, dun sentir que forma parte xa do noso carácter galego. As institucións públicas temos a obriga de preservar ese legado material e inmaterial, este dentro ou fora das nosas fronteiras, pero máis aínda cando estamos a falar da que foi a quinta provincia galega. Por iso, solicitamos a esta corporación que exprese o seu apoio ao manifesto pola defensa e por vir do Centro Galego de Bosaires e trasladar este acordo á Xunta de Galicia, ao Parlamento Galego e ao Ministerio de Asuntos Exteriores. De momento nada máis, moitas gracias. Intervencións dos grupos, BNG. Moitas gracias, señor presidente. Ben, o texto que se nos propón é o do manifesto impulsado polo Partido Galeguista, que tamén está recollendo apoios a través da plataforma digital Change.org e dirixíndose tamén individual e telemáticamente a outras institucións, organizacións e entidades varias. A respecto do futuro incerto do Centro Galego de Bosaires, desde o BNG temos impulsado iniciativas no Parlamento, a comenzar por preguntar ao Consello de Cultura en pleno cando se soubo que o vendían. Amosamos a nosa preocupación pola posibilidade de que se vendese e dispersase todo o fondo documental, fotográfico, sonoro, pictórico e bibliográfico que garda, que é moito, e sinalamos a responsabilidade da Xunta para salvagardalo e protexelo. A responsabilidade pública sobre a salvagarda do patrimonio cultural na diáspora ben determinado pola Lei de Galeguidade, artigo 27, e pola Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, artigo 4. Así o lembrou tamén o Consello da Cultura Galega nun informe publicado sobre este asunto no que a institución se ofrecía a protexer este patrimonio. O informe sobre os fondos patrimoniais e culturais do Centro Gallego de Bosaires, como digo, do Consello da Cultura Galega. A nos parecenos ben
que se impulsen iniciativas de apoio ao mantemento do Centro Galego de Bosaires, a salvagarda do seu patrimonio e tamén dos servicios asistenciais sanitarios que axudaron moitísimo a comunidade galega na diáspora, emigración e exilio. Pero creemos que quen debe cumprir cas súas responsabilidades e non está a facer é a Xunta. A Xunta escúdase en que se trata dunha entidade privada e que o patrimonio se rexe pola legislación argentina, que é moi garantista e protectora fronte ao espolio, polo que o goberno galego non pode intervir, mas ese deixar facer pode acabar co edificio vendido a calquera e o patrimonio que se atopa en mans do centro esparexido vai te saber por onde e de que maneira. Nos pensamos que se debe procurar unha solución que manteña unido todo ese patrimonio, garantida a súa protección e tamén a súa posta en valor e difusión. Neste senso, valoramos que a mellor opción e a máis viable podería ser musealizar na Argentina, no Museo da Emigración Galega, eses fondos para o que sería preciso investir diñeiro e ampliálo e, de non ser posible, a protección e salvagarda tamén deste patrimonio na Argentina que sexa traído para o noso país, cuestión que, por certo, tamén formulou o Consello da Cultura Galega. Remato, está ben apoiar manifestos para quedar ben, pero se as demandas caen en saco roto e a Xunta, que como digo é a que ten a responsabilidade, vai seguir mirando para outro lado, non serven de nada. Nós, en todo caso, vamos a apoiar esta proposta e vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Hola, tema este de Buenos Aires. Yo soy una persona que viaja bastante al extranjero y cuando estoy en Chávez, eso es una vez que hice una introducción así en abreviativo, fue con una anécdota, es una broma. Voy a contar una anécdota. Yo estuve en Buenos Aires precisamente el año anterior a que hablan del año 2012, de que empezó la quiebra de este local, del Centro Gallego de Buenos Aires, fue en el año 2012, y lo estaba diciendo antes la broma esa, que yo realmente soy una persona. Fui mucho a Estados Unidos, y creo que recuerdo alguna vez una cosa que dijo José Manuel Baltar, algo ridículo en la televisión, que dice, fun a Nova York 22 veces, máis que a Vilar de Barrio, había dito, non? Bueno, pues eu fun máis veces que il. E a verdad que non é es para contar un pouco por entrar en poner en entorno lo de esto que dicen de Buenos Aires, ¿no? Siempre que he ido a Nueva York, pues a pesar de conocerlo bien, pues estoy en un país extranjero. Cada vez que entro, nada más llegar, pues no es tu país, es un país totalmente extranjero. Lo mismo ocurre si vas a Londres o incluso, por muy cercano que te sienta Portugal, desde luego Francia también, pues estás en un país que, hombre, súper cercano a Portugal, pero quieras o no, pues es un país que no es el tuyo. Yo recuerdo cuando fui a Buenos Aires, nunca había ido en mi vida, ya digo, fue en el año 2012, a grabar un documental que precisamente de aquellas financió la Diputación, y en el año 2011, para la televisión local. Y una de las cosas que me llamó la atención cuando llegué a Buenos Aires es que el momento que llegas allí parece que has hecho 14 horas de vuelo y llegas y parece que estás en Madrid. O sea, no parece que cambiaste de país. Y es una sensación algo impresionante, ¿no? Dices, joder, 12 horas cruzas el Atlántico y parece que estás en casa, porque es todo igual, ¿no? Incluso, o sea, no sé, la gente dice todo, el español, o sea, ¿no? Es una sensación muy rara, porque siempre que había cruzado el Atlántico era para ir a Estados Unidos. Total, que conocí el centro de Buenos Aires y realmente recuerdo que el centro de Buenos Aires tenía también, o sea, realmente era un sitio en el que hoy en día, en el que de aquellas pues intentaba generar su propio dinero y tenía un activo que era muy importante, es decir, tenían un parking que era de pago y realmente era un sitio que tenía incluso un rollo ciertamente algo elitista, ¿no? Lo que desde luego Democracia Orensana no estamos de acuerdo es si nosotros tenemos que hacer un desembolso para poner algo que no es propio de Orense. Si ustedes antes, a mí me llama la atención este detalle, y con todos los respetos a las personas de Buenos Aires, o a inmigrantes que estén en Buenos Aires, ustedes recriminaban que no debíamos comprar el Bamio porque no es un tema de la provincia y se benefician más los ciudadanos de Orense. Y ahora trae una moción que, oye, que esto realmente más lejos no puede estar. Porque realmente, primero, este es el centro galego de Buenos Aires, o sea, ni siquiera es el centro orensano, es el centro galego. Entonces no tengo nada que reprochar, pero ustedes me recriminaban antes que lo del Bamio, que es solo de la ciudad, y ahora me traen un tema que es el tema galego que está en Buenos Aires. Joder, un poquito de coherencia. Nosotros, el manifiesto realmente no dice nada, es quedar bien. Entonces esto me recuerda a los médicos que dicen, una sopa caliente cura la gripe, y dicen algunos médicos, mira, no la cura, pero daño non che vai facer. Pues esto igual. Nosotros en este tipo de mociones solemos abstenernos porque no son de Orense. Oye, que daño non vai facer, hai que votar a favor, vamos a votar a favor, pero, sinceramente, o manifesto que fan aquí de apoio, de dar unha palmeita na espalda, isto é nada, é o mismo. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores e señoras deputadas e o resto das persoas que nos acompañan. Sin afondar moito no manifesto,
cabe dicir que o Partido Socialista apoia o manifesto en defensa de que o Centro Galego de Bos Aires siga ligado á colectividade galega na Arxentina, nos termos de salvagardar o patrimonio material e inmaterial da entidade e garantir a asistencia sanitaria dos asociados e mutualistas. Queremos manifestar tamén o noso compromiso para que se leve a cabo todas as actuacións necesarias da Xunta de Galicia e do Goberno de España para solucionar os graves problemas polos que pasa a institución e evitar que se culmine coa demolición do edificio grazas a máis que probable especulación urbanística dos terreos e donde se ubica. Queremos que o Centro Galego siga sendo parte da nosa diáspora na Arxentina e siga sendo referente de Galicia en Bos Aires. Señor Doval, detrás deste problema da perda do Centro Galego da Arxentina por a posta en venta hai moito dolor e sufrimento. Dolor e sufrimento parece ser que a oferta das empresas compradoras é a Fundación Favaloiro e o grupo pois non sei, perdón, Rivera Salud, perdón. Entonces, respecto ao sufrimento que hai no tema Rivera Salud non teño nada que dicir porque é unha empresa de Valladolid, unha empresa sanitaria privada donde oferta servizos administrativos á sanidade pública. Por lo tanto, atreveríame a decir que é unha empresa sanitaria privada que vive a costa dos recursos públicos. Por lo tanto, para min en particular, isto é personal, non é de fiar. E respecto a Fundación Favaloiro, si teño que dicir que hai dolor e sufrimento detrás, porque a Fundación Favaloro é unha ONG argentina donde as actividades que desarrolla a través de instituciones, unha universidade Favaloiro e un instituto de cardioloxía e cirurxía cardiovascular. Pois ben, a Fundación Favaloiro é unha ONG argentina fundada por René Jerónimo Favaloro, un eminente cirurxán cardiovascular que fundou esta universidade e este instituto de cardioloxía e cirurxía cardiovascular cos seus propios recursos e que prestou asistencia en Argentina, sobre todo na obra social en donde se endebedou, e que realmente non os PAMES argentinos non susanaron esa débeda que tiña a Fundación Favaloro e o señor René, eminente cardiólogo e cirurxán de cardioloxía, traio aquí a colección porque a raíz desas débedas que non foron condonadas quitouse a vida. Quitouse a vida por sendo un prestixioso cirurxán un humanista grandioso, en donde realmente foi o primeiro médico cirurxán que fixo o primeiro bypass coronario. Por lo tanto, en memoria de un persoeiro, un médico e un cirurxán gran humanista que se quitou a vida por ser fiel ás súas creencias morales, éticas e deontolóxicas, co cual sufrimento detrás desta Fundación Favaloro. Os que quedaron despois me imagino que non tendrán as mesmas creencias que René Jerónimo Favaloro. Mención para este señor que na súa carta de despedida dixo
que marchaba contento de asistir tanto os pobres como os ricos sin facer ningunha diferencia, o que o levou a contraer grandes débedas para a obra social dos PAMI, e que o Estado argentino non condonou o que lle de as súas débedas, que lle debía a Fundación Favaloro. Sufrimento, digo tamén, detrás da emigración galega. Eu atreveríame a dicir que realmente os galegos da Argentina casi son familiares, porque sobre todo aquí na provincia, a nosa provincia de Ourense, o que máis e o que menos tivo ou ten algún familiar en Argentina. Sufrimento da emigración que todos podemos recordar que marchou fai alá moitos anos con unha maleta de cartón nas súas mans e con unha débeda do viaxe ás súas espaldas, que posteriormente tuveron que pagar aos seus familiares. Polo tanto, se estamos falando de uns emigrantes galegos, nosos veciños, nosos conveciños, nosos familiares, que marcharon para Argentina sin nada, que a raíz do seu esforzo e do seu traballo conseguiron mercar e facer un centro galego con un edificio de 6 plantas, un patrimonio histórico importante. Creo que isto merece ben o noso respeto e o noso compromiso para que isto non quede, non se perda. Polo tanto, o que queremos decir é que realmente o patrimonio, tanto material como inmaterial, do Centro Galego da Argentina debe ser preservado. E creemos que a Xunta de Galicia debería apostar por mediar conxuntamente co goberno argentino, posto que no hospital do Centro Galego foron atendidos os mutualistas galegos, pero tamén os argentinos. Polo tanto, foi unha gran laboura e unha prestación sanitaria de gran calidade que se prestou tanto aos mutualistas galegos como tamén aos mutualistas argentinos. Polo tanto, debera o goberno da Xunta e o goberno do Estado en intervir conxuntamente co goberno argentino para solucionar este tema. E nós, como galegos, debemos apostar e intentar comprometernos con esta laboura de facilitar que non se perda nin o edificio, nin o patrimonio cultural que existe no Centro Galego de Bos Aires. Polo tanto, pensamos que debemos estar de acordo e debemos apostar por o que defendeu a Asamblea de Representantes, en donde dice claramente que as entidades compradoras deben contratar a todo o personal respetando as condicións laborales e a antigüedade e o cargo e asumir a perpetuidade e asistencia sanitaria de calidad dos socios actuales. E respecto ao patrimonio histórico-cultural, a Asamblea exige que a empresa compradora otorgue gratuitamente a perpetuidade á Asociación Mutual do Centro Gallego as dependencias do Teatro Castelao, da Sala de Sesións e Presidencia Ramón Otero Pedrallo e todas aquelas destinadas a preservar o patrimonio histórico e cultural como a pinacoteca, biblioteca e demais obras de arte, permitindo o funcionamento da Asociación de Mutualistas nas súas instalacións e sendo esta sempre patrimonio da Asociación de Mutualistas do tema de propiedade. Eles decidirán cual é en caso definitivo, pero que donde se
donde estará esa propiedad, pero non fora de Argentina, que é o que dicen eles. Moitas gracias. Segunda quenda, Grupo Popular. Moitas gracias por eses datos, por todo o que as aportacións dos distintos grupos. Entendemos que é de xustiza defender o Centro Galego e o que representa, e por formar parte do patrimonio material, cultural e inmaterial de Galicia. Ademais de haber prestado un gran servizo á comunidade galega no ámbito asistencial social, cultural e laboral. Estamos a referirnos de todo a un símbolo da nosa emigración. É de xustiza o apoio ao manifesto en defensa do Centro Galego de Bos Aires. Non podemos esquecer que se trata, como dixen antes, da quinta provincia da Terra Nai. Estou certo que a inmensa maioría dos ourensáns teñen ou tiveron alguén da súa sangue na Arxentina. O Centro Galego de Bos Aires é froito, como xa dixen antes e como se repetiu aquí, é froito do esforzo de centos de miles de emigrantes e que, de algún xeito, representa tamén a toda a comunidade da diáspora. As propostas de acordo que se fan aquí son claras e quedan, xa teñen todos vostedes. Propoñemos, primeiro, a Deputación Provincial de Ourense expresa o seu apoio ao manifesto pola defensa e porvir do Centro Galego de Bos Aires. Segundo, dar conta do acordo adoptado pola Corporación Provincial, a Xunta de Galicia, ao Parlamento Galego e ao Ministerio de Asuntos Exteriores español. Nada máis e moitas gracias. BNG. Sí, moi brevemente, moitas gracias, señor presidente. Reiterar o que xa dixen, o noso apoio e, en todo caso, por poñer algunha pega na forma máis que no fondo, pois lamentar que o mellor isto non se houbera plantexado como unha declaración institucional, mediante algún acordo con todos os grupos, como se ten feito en outras ocasións, en temas similares, e que veña, pois neste caso, a iniciativa de partido. Dito isto, simplemente reiterar que o noso voto, pois lóxicamente vai a ser favorable. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Nada, lo dicho, que daño no hace este apoyo, pero me parece que flaco favor hacemos, que simplemente quedar bien. Esta moción es quedar bien, nada más. Grupo Socialista. Sí, moitas gracias. Seguir insistindo, estamos de acordo con o manifesto e aparte deso queremos manifestar o compromiso para as actuacións da Xunta e do Goberno para que isto se leve a cabo e teña unha solución. Pero, por favor, porque tal como vexo as propostas, é dicir, asumimos o manifesto e transmitimos á Xunta de Galicia. Señor Doval, eu creo que debíamos facer algo máis, é dicir, de alguna maneira, non só sumarse ao manifesto e transmitirlo á Xunta de Galicia, non, debemos intentar comprometernos para que a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado de alguna maneira tomen cartas neste asunto e intenten solucionar o tema do Centro Galego de Bos Aires, de tal maneira que non se perda nin o edificio, porque o Grupo Rivera Salud é unha empresa que vai a por beneficios. Por lo tanto, se quere comprar o edificio, ademais, Rivera Salud dice que promete velar por interés patrimonial e cultural que existe ali, pero realmente que os 42 millóns que está disposto a dar, que teñen que ser libres de cargas para a prestación sanitaria, co cual se lleve moito plumero a esta empresa e o que realmente quere é regalen ustedes o patrimonio, que eu xa despois dispoñerei de como fago co tema do patrimonio cultural.
E o tema asistencial, libre de cargas, para que? Para obter beneficios. Por lo tanto, se os gobernos de a Xunta e do Estado, conxuntamente co goberno argentino, non toman cartas neste asunto, eu creo que o esforzo que fixeron os nosos antepasados galegos e galegas que tiveron que emigrar e sufrir todo o que conleva a emigración e o esforzo que lle supuxo conseguir este centro galego vaise quedar no olvido e na nada, e realmente nós que estamos aquí debemos pelexar para que esta nosa emigración galega saque que o seu esforzo non quede perdido. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche, Grupo Popular. Se trouxemos isto aquí, teñan a seguridade de que vamos a defender como non pode ser de outro xeito. O manifesto di o que di, e nós trouxemos aquí porque vamos a defender porque entendemos que así o manifestamos, así foi a miña intervención, e cando digo a miña intervención é a intervención do Goberno, e ademais, pois, entendo tamén que, ao fin e ao cabo, casi se converte nunha declaración institucional por o apoio dos distintos grupos, porque creo que é de xustiza o que estamos a acordar hoxe aquí. Nada máis e moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 12. O punto 12 dice mocións de urxencia. Hai unha moción de urxencia, unha proposta da Presidencia para a inclusión nesta sesión plenaria de data 23 de marzo de 2018, que sería a aprobación do proxecto singular renovación de instalacións de iluminación exterior en distintos concellos de Ourense, Bande, Entrimo, Lobeira, Lobios, Muiños, Abola, Celanova, Merca, Padrenda, Pontedeva, Quintela de Leirado, Ramirás e Verea, con importe total de 845.000 euros, IVA incluído. A xustificación da urxencia da proposta ben motivada porque se concede un prazo de corrección de 15 días naturais e en caso de non emendarse a solicitude suporía a súa desistencia. Votamos en primeiro lugar a urxencia na tramitación desta proposta. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Moitas grazas. Dá lectura á proposta o señor Vicesecretario Xeral, por favor. Sí, gracias, presidente. A proposta que se sometería entonces a votación neste pleno unha vez acordada a súa inclusión na orde do día polo trámite de urxencia sería, en primeiro lugar, solicitar a participación da Deputación Provincial de Ourense co proxecto denominado Renovación de Instalacións de Iluminación Exterior en distintos concellos de Ourense, Bande, Entrimo, Lobeira, Lobios, Muiños, Abola, Celanova, Merca, Padrenda, Pontedeva, Quintela de Leirado, Ramirás e Verea, no procedemento regulado no Real Decreto 616/2017, polo que se regula a concesión directa de subvencións a proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do Programa Operativo FEDER de Crecemento Sustentable 2014-2020, aceptando expresamente o procedemento e condicións alí previstas. En segundo lugar, aprobar expresamente o proxecto anteriormente referenciado, incluídas todas e cada unha das actuacións que compoñen dito proxecto singular subvencionable, así como a dotación orzamentaria para levar a cabo cun importe de 845.000 euros IVA incluído. En terceiro lugar, aprobar a memoria descritiva das actuacións a acometer que figura anexada ao acordo, neste caso a proposta. Gracias, señor Vicesecretario Xeral. Intervención dos grupos. BNG. Sí, moi brevemente. Nos vamos a votar a favor, pero en todo caso o que sí que pediríamos sería que unha iniciativa como esta ou similar se estendera ou progresivamente se fora estendendo ao resto dos concellos da provincia. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Unha reflexión similar, o que nos mirei a memoria descritiva por todos os lados e tratei de encontrar cual era o criterio que se había seguido para seleccionar estes concellos e non outros, por si é que había algún criterio. O criterio que atopo á vista é que son os concellos da Baixa Limia unidos ao que adoita chamarse Terras de Celanova, non? Entonces, bueno, aproveitaría para preguntarlle ao grupo de goberno que aproveitasen a súa intervención para decirme cual, se é que houbo algún criterio para escoller estes concellos. Temos entendido que se lle ofreceu algún máis que non aceptou, pero bueno, cual foi o criterio seguido para ofertar isto, e se lle ofertou os que se lle ofertou, por que se lles ofertou,
Parece ser que se lle ofertou algúns poucos máis dos que finalmente aceptaron, pero por que non se lle ofertou a todos? Se é que se espera para outra tanda de subvencións ou cual foi o criterio? Porque se foi un criterio arbitrario ou en base a algunha forma discriminatoria, pois bueno, inda que o apoiaremos, porque lóxicamente esta clase de servicios pensamos que son necesarios para os concellos, se hai algún tipo de discriminación implícita ou encuberta, pois xa non sería algo que non nos gustaría demasiado. Entonces, damos a oportunidade ao grupo de goberno que nos explique cual foi o criterio escollido para coller estes concellos destas dúas comarcas. Gracias. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Os argumentos máis ou menos son os mesmos. Teño que empezar por dicir que falas de proxecto singular, nos a singularidade non ya vemos, é acudir a unha convocatoria de subvencións do IAE como concurriron moitos concellos desta provincia. Sobre este proxecto en concreto, nós estamos de acordo en que a Diputación colabore cos concellos da provincia para aforrar en gastos enerxéticos e de mellora medioambiental como este. Fíxese, estamos de acordo que hasta veríamos con vos ollos un plan como este para todos os concellos da provincia que o demandasen. Terían, sin dúbida, o noso apoio máis entusiasta. Pero, claro, o que nos traen aquí non é iso. E nós, antes, queríamos que nos solvese unha dúbida que xa pediron tamén os outros compañeiros dos outros partidos que me antecederon no uso da palabra. Ofreceronlle este proxecto a todos os concellos da provincia. Porque, se non é así, como lle explican vostedes aos alcaldes que concurriron a esta convocatoria que van ter que poñer o 20%? Algúns están sentados aquí, non sei se nesa bancada, supoño que tamén. Ao final, é o que vimos denunciando moitas veces, xa sei que non lle gusta que lle lo digan, pero é que así non avanzamos. Por máis traxes de modernidade que nos queiramos poñer encima, estamos caendo no de sempre. É dicir, no reparto discriminatorio e clientelar de axudas aos concellos. Entonces, como ben poden entender, non van ter o noso voto en contra. A favor, quero decir. E o que vamos facer é absternos, simplemente por unha razón moi sinxela, para non darlles o gusto a vostedes que nestes concellos acusen ou llevan co conto aos concelleiros do noso partido de que non apoiamos esta medida. Ímonos abster, por esta razón. De votar a favor, se lle ofrecen a todos os concellos, pasamos a isto. Moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Creo que hai un enfoque totalmente erróneo da cuestión e, bueno, alá por o mes de xullo do ano pasado, dúas persoas que non están lexos, ocorriusenos intentar un proxecto deste tipo e para dúas comarcas, sin distinción de colores políticos na gobernanza dos mesmos concellos. Esas comarcas a Baixa Limia, onde precisamente hai un alcalde do Partido Socialista, e os concellos da comarca de Terras de Zalanova, onde voluntariamente dos concellos, Cartella e Gomesende, dixeron que preferían ir por libre e que non se sumaban ao noso proxecto. Feito isto, dirixímonos ao presidente da Diputación, non a Diputación a nós, fomos nós a Diputación os que nos diriximos para decirlle que pretendíamos que se nos axudara neste proxecto se é que salía, e que éramos, en principio, éramos 15, logo acabamos 13 concellos, como aquí ben se lixo. Eso foi o procedimento desde o mes de xullo do ano 17 ata que o 13 deste mes nos chega un escrito á Diputación donde nos dice que en 15 días adoptemos un acordo de pleno donde, sería cuestionable incluso se a necesidade é de pleno ou non, pero non vamos a ter problemas por aí. E quero dicir, porque tamén non se dixo aquí, pero que quede claro, que a Diputación o que ten que aportar para estos 13 concellos son 126.000 euros, é dicir, menos de 10.000 euros para cada concello. O resto aportará aos concellos un 5%. E iso é así. Aquí nin se lle ofreceu a nadie desde esta Diputación nin nada parecido. Fomos os concellos os que viñemos á Diputación pedir axuda para cofinanciar este proxecto. Non me consta, e conversas co presidente tuven ao respecto e co diputado compañeiro de cooperación, non me consta que ningún outro concello desta provincia solicitara tal axuda. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benega, non fai uso do seu turno, Democracia Ourensana. Sencillamente, agradecer as palabras do señor Plácido
e ver que efectivamente o sesgo que eu había atopado entre os concellos, sencillamente que pertenecían a esas dúas comarcas da Baixa Limia e das Terras de Celanova, pois, bueno, que non estaba errado na miña percepción, e agora un pouco o señor Plácido deu-nos a explicación. Nada máis, gracias. Grupo Socialista. Nada, escoitado os criterios, teño que dicirlle, señor Álvaro Baño, que os veciños de Castrelo do Val que están aquí atrás e os de Petín van ter que poñer o 20% nun proxecto similar. Xa, pero volvemos ao de sempre, teñen que solicitar. Eu creo que a Diputación, cando ve algo interesante que para todos os concellos, ten que ter a xenerosidade, ou polo menos de ofertarlle a todo o mundo. E se non é nunha edición, porque non caiben todos, acollerse a posteriores edicións. Sería un trato non discriminatorio para os concellos. E entón non podería acusalos a vostedes dun reparto clientelar. Moitas gracias. Grupo Popular. Ben, eu non vexo, señor Fraga Cibeira, a discriminación por ningún lado. Este aquelo de que si Mahoma non va a la montaña, que venga a la montaña a Mahoma. Pois non, eu non o entendo así. E vostede que foi alcalde uns cuantos anos sabe que estas cousas son rogadas, por decirlo de alguna maneira. Alguén nos chama os alcaldes pedigüeños e ás veces teñen razón. Ás veces teñen razón, porque esa é a dinámica política que temos aquí. Incluso ahora mesmo que estamos todos embarcados nun montón de proxectos europeos, quen ten que levar o traballo de presentalos e de... Pois nós, e pareceme extraño que vostede non recoñeza que é así. Entón, a Diputación non ten que inventarse aquí determinadas axudas para cofinanciar proxectos do IDAE ou de non sei onde. Hai que vir aquí, como nos fondos europeos, hai proxectos onde a Diputación participa e noutros xa non participa. Primeiro, porque non o considera oportuno ou porque non é viable económicamente participar. Algúna das dúas razóns ou as dúas ao mesmo tempo. Entón, non sei, eu creo que isto é sacalo de quicio e xa ve usted, dúas comarcas fomos capaces de xuntarnos todos, 13 concellos, para presentar un proxecto. Creo que vostedes debían o valorar, pero bueno. Moi ben, rematado o debate, sométese a votación esta proposta. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao apartado de control e fiscalización do Goberno Provincial. Punto 13, a dación de conta das seguintes relacións de decretos da Presidencia do mes de febreiro de 2018 e dos seguintes adicionais 2 de decembro de 2017 e 1 de xaneiro de 2018. Do deputado delegado de Facenda, correspondente ao mes de febreiro de 2018 e dos seguintes adicionais 2 de decembro de 2017 e 1 de xaneiro de 2018. Do deputado delegado de Administración Provincial, correspondente ao mes de febreiro de 2018 e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019, correspondentes ao mes de febreiro de 2018 e 1 adicional de xaneiro de 2018. Grazas, pasamos ao punto 14 de rogos e preguntas, e hai formulada por escrito para facer por oral e ser respostada oralmente unha pregunta polo Grupo Socialista. Ten a palabra o señor Fraga Cibeira. Moitas gracias, señor presidente. A pregunta di o seguinte: tendo coñecemento da posta en marcha da ferramenta web Xeo Vivenda Ourense, froito da colaboración entre esta Diputación e a Asociación de Construtores de Ourense, na que se ofrece información sobre o estado do parque de vivenda e da demografía da nosa provincia, o que queremos é coñecer os términos económicos nos que se desenvolve esta colaboración ou se vai desenvolver, é dicir, os custos asumidos pola institución a hora de lanzar esta plataforma e os compromisos adquiridos. Moitas gracias. Moitas grazas. A resposta a esta pregunta é dicir que a Xunta de Goberno, con data 8 de setembro de 2017, e por unanimidade, acordou aprobar unha subvención á Asociación Provincial de Empresarios da Construción e Obras Públicas nos seguintes termos: importe 60.000 euros, obxecto o desenvolvemento dunha base de datos xeorreferenciada do parque de vivendas da provincia de Ourense, tamén cunha perspectiva demográfica, e a súa xustificación, dicir que a subvención xustificarase mediante a presentación da conta xustificativa, todo isto de conformidade co que dispoñen os artigos 30 e 31 da Lei Xeral de Subvencións e o artigo 72 do regulamento da antedita lei, a que se unirán os orixinais dos correspondentes documentos de valor probatorio equivalente. O expediente, como non pode ser de outro xeito, está a súa disposición para que en hora de oficina calquera deputada do grupo do PSDG-PSOE ou dos outros grupos poida realizar a consulta no negociado de transparencia. Algún rogo, algunha pregunta máis? Sí, Benegá. Gracias, señor presidente. Teño dúas cuestións. A primeira é que na relación de decretos asinado polo responsable de Facenda do mes de febreiro, nomeadamente no 394 do 16 de febreiro, atopamos o seguinte: apróbase
e ordease o pago da cantidade de 69.700 e pico euros por reclamación de débeda por parte da Tesouraría da Seguridade Social por responsabilidade empresarial por falta de seguridade no traballo dun traballador desta Diputación, ben, o número de expediente. Pensamos que é un feito grave, polo que demandamos todas as explicacións precisas a respecto, e tamén nos gustaría saber se hai algún caso máis como este no que a Tesourería da Seguridade Social reclame algunha débeda á Diputación por falta de seguridade no traballo de algún outro traballador desta casa. Ben, pois recabarei o informe correspondente e darei paso ao mesmo. E a segunda cuestión é en relación ca adxudicación dos traballos de regularización catastral. Na páxina de transparencia da Deputación aparece unha información de 11 de decembro de 2017 que di que o estado actual do contrato é en execución, a pesar de que os contratos menores non se poden prorrogar. Non sabemos, por tanto, se se contratou outra empresa ou se agora o traballo se fai directamente por traballadores desta casa. O convenio de colaboración do ano 99 para tramitar expedientes 901 e 902 e máis abaixo di que pola regularización catastral non se considera convinte realizar traballos de actualización catastral masiva e que para a tramitación de solicitudes que se formulen considerase suficiente un contrato de 18.000 euros, é dicir, que os anteriores contratos de 100 e pico mil euros que fixo a Deputación ou ben eran malgastar cartos, solo era para facer traballos do convenio do 99 ou ben o que de verdade se facía era realizar traballos para os que a Deputación non estaba autorizada por ese convenio, porque o que de verdade se estaba a facer era unha regularización de situacións ilegais no catastro de inmobles que a empresa elixía ou localizaba. En todo caso, se para cumprir o convenio era suficiente contratar a unha empresa por 18.000 euros, os contratos de 150.000 euros fixéronse para beneficiar a estas empresas. Pero, ademais, cando se contratou a Servicat por esos 150.000 euros, contrato do ano 2012 prorrogado polo menos ata 2015, xa se estaba facendo a regularización catastral de Facenda 2013-2016. En casos como de Xinzo fixéronse ambas á vez e a mesma empresa cobrou dúas veces de dúas administracións polo mesmo traballo. Duplicidade de cobro que agora se lles parece inconveniente. Gustaríanos que nos explicara pois isto. Nada máis, moitas gracias. Pois ben, pois recabarei o informe correspondente e seralle trasladado. Sí, Democracia Orensana. Gracias, presidente. Queríamos que nos respondese cual é a naturaleza e a finalidade das obras que se están levando a cabo na carretera provincial OU 0522, concretamente a altura do kilómetro 2 hectómetro 1, a finalidade e a natureza desas obras. E, pois, terá no seu poder un informe sobre a finalidade e a natureza dese hectómetro concreto. Alguna cuestión máis? Sí. Un rogo. Tivemos coñecemento de que esta semana a Xunta lle ven de solicitar unha xornada técnica especificamente deseñada para explicar baixo que circunstancias se poden usar os herbicidas, que eviten o uso dos mesmos para limpiar a maleza das cunetas. Ante os argumentos esgrimidos por esta Diputación de carácter económico, o inspector de Sanidade Vegetal da Xunta veu a corroborar o que levamos moito tempo defendendo. É un argumento, pero non está recollido na lei. En caso de que se poidera utilizar antes de calquer criterio económico, debería que empregar medios non agresivos para o medio ambiente, é dicir, bota por terra o criterio de aforro que vostedes esgrimen á hora de seguir empregando estes produtos tan nocivos para o medio e tamén para a saúde e o benestar das persoas e dos animales. Polo que, tendo en conta isto, expoño o seguinte rogo. Moitas gracias, compañeiro. Que despois de seren advertidos e de que se lles solicitase, mesmo por parte da Administración Autonómica en reiteradas ocasións dos perigros que ocasionen, que sigan empeñados en empregar estes produtos. Rogamos que teñan en conta estas recomendacións, así como todas as advertencias e iniciativas convintemente respaldadas e comecen a empregar preferentemente outros métodos como a roza mecánica para a limpieza das estradas da rede viaria da Diputación. Moitas gracias. Gracias, tomamos nota dese rogo. Sí, señor Voceiro.
Moitas gracias, señor presidente. Un rogo que ven dicindo o seguinte, que sendo coñecedores de que se realizaron certas contratacións de persoal laboral relacionadas coa exposición in tempore suovorum, como por exemplo unha auxiliar administrativa para o Centro Cultural, recibimos queixas no referente á atención ao público e na xestión das redes sociales asociadas á exposición. Segundo en concreto, a que se recibiu e pude acreditar este grupo, pasou unha semana desde que se efectuaron certas queixas a través tanto da pestaña de contacto da web da exposición como das mensaxes directas a través do perfil de Facebook da exposición, non sendo recibida contestación algunha por parte da xestión de ambas plataformas digitais. A queixa foi ignorada desde o pasado venres 16 de marzo, polo que se expón o seguinte rogo: que nos informe de quen son os responsables da xestión das plataformas digitais asociadas á exposición de Bandita e que se nos aclare se a atención destas páxinas se fai por parte dos propios traballadores contratados ad hoc ou se pola contra se externalizou este servicio e que en calquera caso se proceda a atender as queixas dos e das visitantes desta exposición coa máxima premura en aras de ofrecer un servicio de calidade axeitado. Moitas gracias. Moitas grazas, tomamos nota do seu rogo e facemos o informe correspondente. Se non hai ningún rogo e ningunha pregunta, levantas a sesión. Moitísimas gracias pola súa participación.